Moi bo e fermoso día. Moitas gracias ao Concello, primeiro de todo, por ternos recibido neste espazo, por colaborar coa Universidade de Santiago 6 edicións de feiras, que non son poucas, e, bueno, por permitirnos traballar desta forma colaborativa, coherente co feminismo, poder hoxe estar aquí moi felices falando de economía feminista e economía dos coidados. Vimos de visitar as casetas e que me permitan as autoridades decirlles que elas son as protagonistas realmente, porque algo se está facendo en Galicia ben, en Compostela, cando nos estamos preocupando e poñendo as persoas no centro, que iso xera valor económico, valor social, bueno, e boa vida para a xente, que non é pouco nestes tempos. Eu vou estar aquí simplemente de mestra de ceremonias, pero despois, como digo, as protagonistas serán as mesas redondas, a formación, os obradoiros que transcurrirán ao longo desta feira, que, aparte de estar aquí físicamente, tamén se está retransmitindo para a canle de YouTube de Woman Emprende. Vimos de facer 3 días de formación con 3 profesoras da Universidade de Santiago, coa profesora Eva Guallo, coa profesora María Loureiro e coa profesora Viviana Rodríguez, falando moito de contidos de economía feminista, de sostenibilidade, de persoas, de interseccionalidade, de temas moi interesantes, feitos de forma moi amena e penso que con moi buen resultado. Pero tamén hai que verse presencialmente. A parte da formación online, tamén hai que abrazarse e darlle as gracias, o primeiro de todo, a todo este equipo de mulleres que traballamos xuntas, Carmen Casado, Sabela, Mar, as creativas, Isa, que anda correndo por aí, a Morote, bueno, todas as rapazas que estades e as compañeras e amigas a estas alturas que traballades para que esta rede nos sosteña e podamos falar de feminismo. Antes de darlle paso ás autoridades, traía aquí un primeiro dibuixo. Mirade, cando empezou da feira fai xa moito tempo, é o famoso iceberg, que xa falamos moito estes días, e falaba da economía, da parte de arriba do iceberg, a parte productiva, a parte que se contabiliza na contabilidade nacional, no Produto Interior Bruto, a que sale nas follas salmón dos periódicos, esa parte productiva onde entran materias primas, as persoas somos recursos humanos, as que estudiamos económicas creo que era unha W, non unha W. E, bueno, salen produtos e servicios así de forma lineal. O que pasa cos recursos xa son limitados, as persoas tamén estamos xa que non podemos moito máis. E tamén nesta parte de arriba, a veces incluso falamos de economía circular, de forma incluso un pouco hipócrita, porque sigue cargando, e sigue facendo co de abaixo, a parte de abaixo do iceberg, pois sujeta toda a parte de arriba, aínda que non se contabiliza, se lle chama reproductiva, a parte dos coidados, como se non tuvera valor económico, se o valor só fora económico, o valor social, pero hai que coidarse, hai que coidarnos na administración, na empresa, en todos os lugares, entre as persoas, e esa parte é moi importante. E, bueno, desde a economía feminista falábamos de darlle a volta ao iceberg e poñer os coidados por riba. Nos xa falamos de abrir o tapón da auga e subir os coidados á parte tamén productiva, darlle ese valor económico tamén que o ten. E, bueno, que isto xa non vai de homes e mulleres, aínda que nós estamos na parte de arriba, por suposto, e algúns deles baixaron, pero en moita menor medida. E desto e doutras moitas cousas, pois vamos falar hoxe nesta sexta feira que inauguran por parte do Concello a nosa Concelleira de Dereitos e Servicios Sociais, Promoción Económica e Xuventude, e tamén primeira tenenta de alcaldesa do Concello de Santiago de Compostela. E nos acompaña por parte da Universidade de Santiago de Compostela a delegada do reitor para a Igualdade da Universidade de Santiago, a profesora Sora Esperanza Rodríguez Buente. Delegada, ten a palabra. Ben, moitas grazas, Eva, pola presentación, pola amable presentación. Eu estou encantada de estar hoxe aquí. Non vou ocupar moito tempo, porque hoxe as protagonistas sodes vós, as que estades aí, mulleres bravas, mulleres gigantes que van e que nos levan as outras
nos seus sombreiros. Eu creo que o protagonismo ten que ser voso, desexo que ao longo do día se demostre que así o é. Ben, esta é a sexta feira de emprendedoras de Compostela, o que quere decir que xa levamos unha bagaxe moi longa no tempo, o que precisou tamén moito cuidado, moitos cuidados. O concepto de cuidado é fundamental. A min gustaríame relacionalo co concepto de feminismo. Citando unha autora, Carol Gilligan, que é unha filósofa, psicóloga, e que foi a primeira muller feminista en levar a cátedra, en impartir clases de xénero na Universidade de Harvard. Ela acuñou o concepto ética do coidado. E na ética do coidado, dicía ela, cabemos todas e todos. Ela analizou, estudou, desde o punto de vista biolóxico, desde o punto de vista psicolóxico, filosófico, se había algunha predisposición de nós, mulleres, hacia o cuidado e se non había no caso dos homes. Chegou á conclusión de que non era así, senón que por natureza, pola nosa natureza biolóxica, psicolóxica e incluso filosófica, todos e todas estamos predispostos ao cuidado. Que pasa? Que en determinado momento da historia da humanidade fíxose un reparto de roles que conviña moito ao sistema económico, o sistema capitalista forte e, digamos, agresivo, e nese reparto de roles foi moi cómodo asignarnos a todas nós o rol de cuidado. E, ademais, un cuidado que era casi escravitude, porque nin estaba, como decía Eva, no PIB, nin era unha actividade considerada como productiva. Ben, no camiño no que debemos andar, penso eu, é o camiño de derribar esa estrutura capitalista radical, capitalista liberal forte, e nesa estrutura na que todos e todas debemos caber, nesa nova estrutura na que debemos caber, todos e todas estamos chamados e chamadas ao cuidado. E, ademais, temos que consideralo, como decía Eva, unha actividade productiva. É unha estrutura, xa digo, que está nese sistema económico, pero que tamén vai da man do sistema patriarcal. De novo, o camiño está en derribar ambas as dúas estruturas. Se estamos nese camiño, eu penso que, antes ou despois, hemos de subir nesa pirámide que mencionaba Eva, subir na pirámide os coidados a unha actividade de todos e de todas e tamén productiva. Ben, o protagonismo, sabe, digo, é voso, eu non me quero estender máis. Quedo moi agradecida ao Concello de Santiago por seguir da man da Universidade de Santiago nesta labor colaborativa. Tamén a labor colaborativa precisa de coidados, e aí estamos, penso. Nada máis, parabéns a todas as que tedes estas iniciativas. Estou encantada de poder coñecervos e poder poñervos cara. E nada máis, moitas gracias. Que sea un día productivo, moi productivo. Moitas gracias, delegada. Pois inaugura esta feira a concelleira María Rozas. Moi bo día a todos e a todas. Primeiro quero darvos os parabéns a todas as que tendes aí ese stand e o traballo que tendes detrás para hoxe poder facer esta mostra. Para min é un placer estar hoxe aquí con todas vos, dándovos a benvida a esta sexta feira de outono das emprendedoras. É un placer por moitos motivos, pero sobre todo porque dende a Concellería de Promoción Económica sentímonos moi orgullosas deste proxecto, por diferentes razóns. A primeira xa apuntaba a delegada de Igualdade da USC. A primeira delas é esa colaboración que hai entre diferentes administracións públicas, que sempre demandamos tanto, pero que en moitas ocasións non se dá, pero hoxe esta feira é un exemplo deso, esa cooperación entre o Concello de Santiago e a Universidade de Santiago de Compostela, e ademais nun ámbito tan importante como é a promoción económica, como é o emprendemento e como é ese aproveitamento do talento e do saber, non? E ademais tamén, como xa sabedes,
desde unha óptica feminista, en clave feminista, porque detrás desta iniciativa está o Concello de Santiago, pero está Woman Emprende. Este ano, ademais, podemos presumir de que esa mirada violeta pois vese reforzada coa temática que escollimos, que eu xa o teño dito, o dixen na rolda de prensa, moi fan da temática escollida. Era moi necesario non falar da economía feminista e falar da economía dos coidados. E facelo, ademais, nestes termos, nos económicos. Porque moitas veces, cando falamos dos coidados, ou a maior parte das veces, cando falamos dos coidados e falamos da conciliación, falámoslo dende a óptica de procurar solucións individuais, a óptica do ámbito privado, non? Eu creo que é necesario dar este debate público, introducilo na senda política e falar dos coidados, da economía dos coidados, en termos económicos. É necesario, apuntaba o Eva antes, parece que non se valora o que non ten un costo económico, é certo, é unha frase moi manida, pero é certo e acontece, un bo exemplo deso é o que acontece cos coidados, non? Calquera de nós pois podemos atoparnos nunha situación de dependencia, nunha situación de vulnerabilidade, podemos ser susceptibles de coidados nalgún momento da nosa vida e non é unha cuestión só de mulleres, aínda que históricamente levemos esa mochila nos nosos ombros. Non é unha cuestión de mulleres, é unha cuestión de Estado. É unha cuestión de estado de benestar e de facer políticas públicas para atender os coidados. Nese sentido, pois creo que é importante cuantificar, que é importante saber que coste económico ten os coidados, que coste económico deixan de percibir esas mulleres e deberían percibilo por ese traballo, e que coste económico tamén, e vou non xeralizar, aínda que sei que agora mesmo non é exactamente así, pero sí na maioría dos casos, que coste económico perciben os homes que non deberían percibir porque teñen a outra persoa que se ocupa deses coidados. Penso que esa reflexión é importantísima, así que traslado os parabéns a quen estivo detrás deste proxecto, a Woman Emprende e a todas as persoas que formastedes parte para facer esta reflexión no debate público tan necesaria. E, ademais, tamén no campo de emprendemento, porque todas sabemos pois as posibilidades de emprender que teñen as mulleres e as posibilidades de emprender que teñen os homes e como afecta a conciliación. Eu digo moitas veces, penso que unha economía máis xusta pasa por atendela desde unha perspectiva feminista e aí estaremos sempre na Consellería de Promoción Económica. Así que nada máis pola miña parte, parabéns e agradecementos a todas as persoas que estades detrás desta sexta Feira de Outono de Emprendedoras e longa vida, que veñan moitas máis. Moitas gracias. Moitas gracias por a inauguración, gracias á delegada, gracias á concelleira por ternos hoxe acompañado. Bueno, como decían, estamos aquí o equipo de Woman Emprende ao vosso servicio, a miña compañeira Sabela López e máis eu estaremos aquí todo o día para coidarnos entre nós. E, bueno, seguimos. Tamén agradecer á deseñadora que fixo o cartel, que está Raquel, que está ali. Este cartel, pois, fala destes temas dos que estamos agora comentando, esas mulleres que se xuntan ca natureza, que danzan e que acollen a outras. Bueno, pois para falar destes e de outros temas, damoslle paso xa a batuta a Carmen Casado, que é a que nos lía sempre, que nos coida nestas feiras. Carmen, quedas tú de... Quedo de mestra de ceremonias. Moitas gracias a todas por acudir hoxe ao noso chamado e vamos a empezar esta xornada, eu penso que con dúas persoas particulares e con un modelo de actividade económica, de traballo que fai 15 anos pois non sabíamos nin que existía, non? Vamos a ter unha mesa con dúas influencers, podo chamarvos así, creadoras de contido, mulleres maravillosas en calquera caso, que nos seus perfiles aportannos unha visión moi feminista, sin ser en sí perfiles adicados ao feminismo, non? Algo que nos chamou poderosamente a atención e queremos que elas nos compartan esta andanza, esta experiencia nunha actividade económica casi recén creada, que non sabemos
cara a onde vai a evoluir, e tamén os condicionantes de ser muller nunha profesión, que elas decían, bueno, unha profesión moi feminizada e tamén o noso público son maioritariamente mulleres, como condiciona iso o seu traballo? Entonces, Leti, Sara, acompañádeme, por favor. Benvidas. Grazas. Hola, bo día, bueno, bo día a todas. Vamos a comenzar por ti. Penso que este modelo no que agora te adicas, non? Esta parte do teu traballo estaba como máis relacionada co que xa ti eras, non? Profesionalmente. Contanos un pouco. Bueno, sí e non, porque, bueno, bo día de novo. Estaba escoitando a presentación desta conversa. Eu profesionalmente son coidadora de profesión, é dicir, eu son sociosanitaria, de feito traballei aquí en residencias de terceira idade en Compostela, aínda que a miña familia tradicionalmente adícase á hostelería, de aí tamén o meu nome agora artístico, pero o meu nome coloquial da taberna. Emprendín, antes de emprender nesto das redes sociais ou o que me adico ahora, que realmente é a cultura, emprendín anteriormente como hosteleira. Que pasa? Que, bueno, pues a pandemia pisoume forte, igual que outras moitas persoas, e tiven que sacrificar o meu negocio e unha cousa levoume a outra. Entón, non sei hasta que punto está relacionado ou hasta que punto me vai isto de emprender cousas. E contanos un pouquiño, como foi ese salto a crear contido de maneira habitual, como se vive eso e como se compatibiliza con outras actividades económicas? Vale, foi un pouco orgánico, como vos comentaba, dame a sensación, mellor tamén lle pasa a Sara, pero dame a sensación de que algo que repito moito, pero que realmente foi así, foi moi casual, supoño que vivimos durante unha tempada todas unha situación que era moi extraña, na que tivemos que parar a nosa vida. É certo que os coidados sí que foi algo do que non se parou, pero tiñamos que ter como unha vía de escape, era un momento no que había moitísima información, como foi a época do encerro, cando estivemos todas encerradas nas nosas casas. Eu collino como un pouco terapia, as redes sociais, a hora de eu necesitaba expresarme, son unha persoa que teño necesidade de falar moito, de expresar todo o que sinto, e vin en TikTok, que naquele momento pensaba que era unha ferramenta que non estaba pensada para iso, asociaba máis a unha aplicación con outro tipo de temáticas, para comezar de outra franxa de idade que non é a miña, e despois de outras temáticas como pode ser bailes. Igualmente dixen, bueno, quero darlle uso expresando o que quero expresar. Penso que moitas persoas se sentiron identificadas con cousas das que decía, e a partir de aí empezou a medrar a canle, empezou a medrar tamén o proxecto, que agora sí que creo que se pode chamar proxecto, aínda que o de monetizalo ou capitalizalo, que sea unha actividade económica, eu non podo decir que sea a miña actividade económica, porque sí que hai vídeos que evidentemente son pagados ou son colaborativos ou son de exixencia profesional, pero a maior parte, o 90% das horas que dedicamos aos nosos proxectos en redes son totalmente altruistas, é dicir, non se monetizan, non se cobran. Eu creo que nos 4 anos que levo en redes sociais debín ingresar directamente de plataformas 50 euros, entón que todo o resto son moitas horas. Si é certo que despois ao mellor facemos algunha colaboración que está ben pagada acorde ao que ti estás representando, o traballo que ti estás desempeñando, pero si é certo que se dividimos o que costa ese vídeo en todas as horas que levamos dedicadas ás redes sociais, non estaría pagado. Entón, realmente a miña profesión acabou saindo de aí, son moi feliz, agora di como o mundo da cultura, son humorista, son monologuista, é o que sempre desei facer, pensei que nunca iba a lograr, e foi moito, gracias ás redes sociais e o apoio que me deu a xente que se sinteu identificada co que eu decía. Ai, gracias. A vos. E Sara, contame ti, o teu contido abarca temáticas moi diferentes, ti eres politóloga de formación, e na tua canle podemos atopar vídeos de estilo de vida, de política, de análisis histórico. Como se configurou o teu proxecto? Igual que o de Leti tamén foi moi naturalmente, pero eu tiña un obxectivo que era que houbera contido de consumo e completamente superficial en galego, que non existía. Existía moita xente galega que facía este contido de estilo de vida, de beleza, pero non facían en galego. Entón, comecei exactamente por iso. E a verdade é que non existía, entón foi un boom. E dai, o medrei rápido e todo iso. Foi un pouco máis tarde que Leti, xa pasada a pandemia, pero ese era o meu obxectivo principal.
Vemos tamén que faz colaboracións con institucións, a prol da lingua, a prol da cultura galega. Temos visto comentar incluso alfombras vermellas en premios relacionados da cultura galega. Como foi esa inmersión en todo ese mundo? Como te sintes de cómoda? Síntome, a verdade, cómoda, porque é algo que me gusta. Foi moi natural, igualmente que o crecemento e a exposición. Intento facelo sempre desde o respeto, desde o non incitar ao consumismo, aínda que é complicado, porque ao colaborar con marcas de beleza grandes, pero bueno, intento facelo desde unha perspectiva responsável. E esa é outra cousa, non? Os valores que un pouco atravesan os vosos perfiles. Hai unha componente que casi vos traio xa aquí, que son esas píldoras feministas que vades deixando en moitos dos vosos vídeos, en moitos dos vosos contidos. Ata que punto isto foi algo intencionado, algo que vos sae? Eu creo que no meu caso é natural, quero decir, verbalizo o que penso, o que sinto, sen máis. Creo que se vivo de xeito feminista, o meu contido vai reflectir eso. Eu quero unha camiseta coa tua frase dúchate ti primeiro. É a mellor maneira para evitar conflitos ca parella ou cos conviventes antes de salir da casa. Quen espera, desespera, pois mira, tiña que facer unha camisa no día slogan dúchate ti primeiro. Dúchate ti primeiro. Iso é autocuidado, por favor. Ducharemos primeiras. O autocuidado de quen coida habitualmente. E no teu caso? No meu caso tamén bastante natural, intento transmitir uns valores que tamén creo que é polo que moita xente me sigue. É un pouco máis complicado que no caso de Leti, porque claro, pois se colaboras con Lancôme, pero dá igual, se queren colaborar comigo, saben ao que se expoñen e ao que vou dicir. Entón, se Lancôme e Armani Beauty me quere, ten que aceptarme como son. Entón, como estes son os meus valores, de momento nunca tiven ningún problema. E tamén outra cousa que se vos agradece, verdade, que ti tes colaboracións con grandes marcas, pero hai moito do teu contido, e tamén do teu, que promovedes negocios pequenos, negocios de proximidade, firmas de emprendedoras. Como chegan esas emprendedoras a vos? Como establecedes a colaboración? Eu este ano estou sendo imaxe do comercio local de Melide ou da ASETEN, da Asociación de Empresarios Terras de Melide. De feito, os que me siguen unha vez ao mes verán unha publicidade do comercio local de Melide. É unha publicidade, lóxicamente, eles paganme por ser a súa imaxe. Si é certo que eu xa consumía no comercio local, non vou vir aquí de anticapitalista, pero sí que é certo que eu sou unha persoa que intento consumir únicamente o que preciso. Son un pouco azote das grandes marcas. Entendo que sempre acabo picando, sería cínica se non o fago, pero sí é certo que se consumo no comercio local. Traballaba no comercio de Melide, consumía no comercio de Melide, porque aparte Melide é un pobo que ten unha idiosincrasia moi curiosa, que é que traballan moitísimo, moitísimo. Eu dou fe porque traballaba ali, pero fan unha economía moi circular, porque é algo que consumen moito entre eles. Entón, ali abreu un bazar e cerrou. O sea, con eso digo volo todo. Quero decir, consumen moito entre sí. Entón, eu traballando ali, caín nesa rede de... É o único sitio no que vin que cerrara un bazar asiático. Entonces, hai un cadenacián, o sea, quero decir... Entonces digo, pois isto hai que vendelo de algún xeito. Si é certo que se xa consumía, deron unha oportunidade de, unha vez que deixei de traballar nun dos negocios, eu traballaba nunha viñoteca dese concello, entón como que agardaron un pouco a que deixara de traballar nun dos comercios asociados, porque non sería xusto para o resto dos comerciantes. E cando rematei o meu contrato, pois chamarme para unha reunión e dixeronme se quería ser a súa imaxe. Bueno, colleron unha imaxe pequena, pero espero que este a altura das circunstancias. Estou moi contenta, verdade. E no teu caso, Sara? Sí, intento. Evidentemente eu non teño unhas mesmas tarifas que vai ser para unha grande marca, que para unha asociación, que para un comercio pequeno. Eso vamos, dende logo. A parte creo que non está reñido unha cousa coa outra, porque eu podo facer a publicidade de Lancôme, pero ti esa crema de Lancôme podela comprar na droguería ou na perfumería pequena, non tes por que ir a unha cadea. De feito, as colaboracións así con cadeas non fago. Non me importa tanto a marca, pero igual a cadea non, porque ti a marca podela atopar igual nas perfumerías pequenas. E iso, intento ter preferencia, incluso moitas veces que sexa só colaboración, que non haxa diñeiro de por medio. Se é unha marca pequena ou se é un negocio pequeno, pois non me importa unha asociación, incluso cos coles. Para min creo que é moi importante cando vamos aos coles, entón pois o que poidan pagar, aí sí que me adapto.
Falábamos antes tamén do importante da dieta de imaxes, non? Que consumimos, algo que recalca moito Yolanda Domínguez sempre nas súas ponencias, que temos que facer unha dieta sana, non? De consumo en redes sociais e tal. Eu penso que as do Asodes un plato saludable, hombre, especialmente para as mulleres, pero tamén para a nosa mocidade, pero ao final vivides nun mundo que pode ser tóxico, e especialmente tóxico para as mulleres cando expomos a nosa imaxe. Como levades eso, como persoas? Eu intento que non me afecte porque tive un TCA cando fui un adolescente e entón estou como moi curtida deso, o sea, realmente eu creo que estando eu a gusto comigo mesma. Así que é certo que se te fías dos comentarios é probable que o 90% sean vos e que haxa un 10% ou atrévome a decir un 1% e non sei por que parece que nos queremos quedar con eso a veces, porque ao mellor ti non tes un bo día e percibes unha crítica ou eu que sei. Comigo normalmente non se meten tanto polo físico, senón como que din que berro moito. O mellor é que o mellor é verdade, sabes? O mellor caladiña, o mellor é verdade, porque caladiña pensan que estamos máis guapa. Entonces eu como me gusta facer ruido, por molesto por ambas partes. E sí que é certo que co discurso máis co volumen, pero é certo que a veces quedámonos con eso. Eu entendo que é injusto. Non teño moita crítica polo físico, igualmente tampouco creo que petan en ferro frío, entonces non lle dou moita importancia. Fantástico. Sara, contanos ti. Claro, no meu caso sí que é un pouco maior que o de Leti. Tamén creo que é un 1% dos comentarios ou do feedback que recibes, pero claro, como é outro tipo de contido, un contido a mellor máis próximo, a xente é un pouco máis intrusiva, entón, pois, recordo máis recentemente, tiña unha boda, o meu diseñador Anxo, que o amo, fíxome un vestido espectacular, pois como me atrevía eu a poñer ese vestido, non houbo moita polémica. A verdade é que estaba estupenda, todo tiña que dicir. Espectacular. Era feito a medida, non me podía quedar mal. Pero bueno, pois houve un pouco de polémica con iso, ou intentan meterse na miña vida persoal, inventan cousas, sabes? O sea, crean uns storytellings que oxalá fosen escritoras e escritores das cousas que se inventan e tal. Entón, o meu contido sí que pode dar pé a ser máis intrusivo. Que pasa? Isto tamén me colleu pois xa bastante maior. Non tiña 22 anos cando comecei a subir contido. Xa tiña 28, xa era máis maior, xa... Entón, como me colleu máis maior, eu creo que non me afecta tanto, pero sí que moitas veces contesto ese tipo de cousas que a xente me di, non contestes, pasa. Non, teño que contestar, porque a min hai moitas nenas que me escriben diariamente de onde podo mercar isto, tal, que mal me sinto poñendo esta cousa, e contesto a verdade, contesto por elas. Porque a mí xa me dá igual, pero creo que a esa xente tamén lle hai que contestar, e hai nos que avergoñar, e teñen que saber que o que están facendo está mal. É que, sí. Totalmente de acordo. Moitas veces, cando nos eventos de emprendemento non son os feministas, moitas veces quizás máis nos que non son feministas, hai como mantra da imaxe persoal, non? De que tes que ter unha marca persoal, non? De que o produto se vai como a ti, como eres ti como persona. E claro, é algo como que deshumaniza moitísimo. E nas redes sociais está ao alcance de todo o mundo, todos podemos deshumanizarnos o que iramos. E tamén quizáis a propia mirada do outro lado do pantalla tamén te deshumaniza. Ata que punto é algo que exista nas redes sociais ou que nós levamos ás redes sociais do mundo? Porque, quero dicir, as redes sociais, ao fin e ao cabo, son un reflexo da sociedade. Sí que é certo que a veces é máis fácil cuestionar algo que ti ves a través dunha pantalla cómodamente desde a túa casa, ti non estás dando a cara, non te estás expoñendo, entonces é moito máis fácil xulgar o que estás vendo. A min dificilmente me poden deshumanizar porque eu salgo ca bata de franela almorzando sin lavar a cara. Quero dicir, máis natural que eso, non sei. Quero dicir, eu creo que naturalizar esas cousas ao mellor tamén fai que nos vexamos máis como iguais, e creo que tamén é unha forma de facer activismo, o de, ao mellor non, ainda que a veces de gana de sair a queimar todo, eu creo que a veces discretamente enseñando unha bata de franela e dicindo, mira, esta tamén podo ser eu estupendamente, e máis, e que esta son eu o 90% do tempo, eu creo que tamén é unha maneira moi activa de
postadas. Perdona, representante do USC, porque non me dan a matrícula. Pero que hai imaxes moi postadas e, lóxicamente, podes fomentalo ou non, pero o mismo que na rúa. Quero decir, ti podes seguir a tendencia ou a liña que sigue todo o mundo, ou podes remar contra a marcha. Vai ser máis complexo, sí, pero bueno, creo que hai moitas maneiras de facelo. Non sei se respondín á pregunta. Sí, porque... sí, perfectamente. Vale. Respondiches máis alá da pregunta, co cual, Vale, pois. fantástico. E a tua experiencia nese Si, sentido? recórdame a pregunta, porque despois de escoitar a Leti non me Ata que punto esa exposición te pode deshumanizar ou pode facer que a xente incluso despois te trate dunha maneira pois igual pouco apropiada. Sí, hai veces que, claro, pensan que nos coñecen tanto, e sobre todo co tipo de contido que fago eu, que poden pensar que é toda a miña vida, pero non, ti estás vendo que eu, porque eu normalmente fago contido de blog, entón desde que me levanto até que vou pa a cama. Eu escollo que quero mostrar. Evidentemente, pois me poño a discutir con Leti antes de entrar aquí, non o imos gravar, non? Bueno, pois pensan que te coñecen tanto que a xente é un pouco iso, un pouco intrusiva, pois que che saquen fotos sen permiso, che manden vídeos, iso, en vez de seguir e saudarte, hola, que tal, coñézote, pois chegas á casa e tes unha mensaxe cunha foto túa facendo a compra, e diste, por qué? Por qué? Ou recordo unha vez que eu estaba facendo a compra, veu un pai e díxome, mira, a miña filla quere saudarte, pode saudar, si, estuven con eles, e despois vexo que me están grabando o que mercaba na cinta, na caixa, que me gravaron a miña compra. E os pais non lle dixeron nada. Sara, compras comida no supermercado, parece alucinante. Entón, quero dicir, sí que pode ser un pouco intrusivo. Sí. Tes que ter cuidado, claro, eu ao principio, como facía por facer, sen ter conta da repercusión, expoñía máis. Ao tempo fun expoñendo menos, porque é que a xente lévate a expoñer menos, as cousas son así. Claro, é que eu non estaba respondendo ao que estabas preguntando. Dime conta ahora que a resposta de Sara. Bueno, non pasa nada, podémoslo mañá. A mí tamén me pasa da cercanía da xente. Teño que decir que o 90% da xente é moi cariñosa. E agora, como teño un traballo público, quero decir, vou actuar a un sitio e cando acaban, as miñas seguidoras, estábamos comentando antes de comezar a conversa, fun a un monólogo e unha muller trouxe unha tarta de queixo. Quero decir, a xente sínteme da súa casa, sínteme da súa familia, e a min pareceme maravilloso, porque teñen cariño sen coñecerte, pero desde a miña perspectiva tedes que entender que eu non vos vin diante nunca, no sentido de é un pouco raro, porque teño a sensación como que nunca agradezo o suficiente, é como non son consciente do que o que nos digamos ou que nos mostremos, a repercusión que pode ter o que decía Sara na súa vida. Eu ao mellor digo algo que penso, pero non estou pensando como mensaxes que nos poden mandar como grazas por mostrarme isto ou alegra, a mí o máis bonito que me din é que me alegras a vida. E que sigan eso moi bonito, pero ti pensas, eu por qué? Se é algo que digo sin maior pretensión. Eso é o raro, que te saludan como que te queren, e eu agradezco que me queirades, pero é que vos acabamos de conocer. Claro, entón é como gracias, pero non sei como devolver ese cariño. É un pouco raro, teño que decir. É mellor que nos saudedes que nos miredes como se acabas de ver un fantasma. Porque cando te cruzas con alguén na calle, é como... E xa cando vas 2 ou 3. Bueno, cando imos xuntas, xa en plan, madre mía, todos. Levo a roupa sucia, en plan, hai algo en min que non está ben. O primeiro que pensas é, que pasa? Ahora vas acostumbrando a que, no, claro, mellor sonalles a miña cara. Ou yo a ti de que te conozco. Entón xa dis de internet, sí, claro. Eso sí. E antes falabas de que, en realidade, todo eso que vemos, toda esa exposición, todas esas horas, monetízase pouco, non? Pero, ao final, a ti axudouche a construir ou poder facer outras cousas. Sí. Dende aí. Para mí foi terapéutico. Eu, se na pandemia non houbera feito eso, eu non sabería que facer, porque non iba a facer pan nin yoga, quero dicir. Tomei o vermú, li uns cuantos libros e pois dixen, e agora que pasa hai que facer aquí? Pois falar. Eu quería facer isto, quero dicir, falar ca xente, falar en público e conseguino. Non
non podemos medir as horas que dedicamos a gravar cousas ou a ensinar da nosa vida, porque que entonces non nos poderían pagar os vídeos. Non se cobra por vídeo. Tamén creo que está ben non facelo por todo. O sea, está ben que os traballos teñen que ser pagados. Hai como un mantra que se repite moito cando vamos aos centros de ensino, non sei se a Sara lle pasa, a mí pásame moito que a veces o que máis lle interesa de nós é cuánto cobras. ¿Cuál es lo máximo ¿Cuál que es te lo máximo que te pagaron? pagan? Ou con que marcas trabajas? É como, están acostumbrados que os youtubers se van para Andorra porque supoño que aí collerán mellor cobertura de internet, que é como, se non estás en Andorra non eres suficientemente o máis grande interesa é canto cobras, non en que che sirve a ti ou con que fin fas isto ou pois fago por como algo terapéutico porque considero que me din conta que para moita xente tamén é entretenido e porque considero que o humor, aínda que dentro da temática de contidos a veces non está tan valorado, tamén o digo porque o noso nicho é como no cine. Ti vas ver unha película e pasas un rato agradable, sales, pero é moi difícil que dunha película de comedia sacas dicindo esta película cambiou unha vida, non, pero pasache un bon rato. E parece que todo o contido que consumimos obligatoriamente, encantoume que dixo Sara de un contido que non me aporta, o sea, que non me aporta nada. Vacío, non é a palabra, perdona. Superficial. Botarse unha risa e invitar á reflexión. Aparte, dixo outro día unha muller que os meus vídeos son como os capítulos dos Simpson, que os podes entender das dúas maneiras. Como estou te invitando á reflexión, intento que te rías, pero tampouco fai falta que todo sea educativo. Quero dicir, hai momentos que tampouco nos apetece estar aprendendo cousas, ou vivimos nun continuo National Geographic, sabes? Hai momentos que te apetece deitarte no sofá da túa casa, bueno, pois biche que estás hasta as narices de que falen de que leva unha semana chovendo, sí, joder, leva unha semana chovendo, que pasa? E apetéceche que alguén che diga, é verdad, estou hasta as narices de que leva unha semana chovendo. Pois xa está, sin máis. Tampouco creo que faga falta estar cambiando o mundo continuamente, non? Eu que conste que onte sufrín un pouco cando vin, porque nos facemos a feira de outono e vin o teu vídeo de darlle a benvida a outono e dixen, espero que non o Hello, tome mal. autumn, pero non por vos, pero en xeral, a ver, entendo que ao final todo hai que leválo á época do ano na que se está. Pero sí que é certo que parece que a nosa temática vale menos porque aporta menos, non aporta menos, aporta cousas diferentes. E ao final faise con ese fin, con decir as cousas agradables. As non cousas por de ganar cartos. mulleres valen menos? Na nosa sociedade, moitas veces. Páganas menos. O sea, Páganas menos. falaba con Sara tamén antes de comezar, cando estabas falando de economía dos cuidados. Eu cando traballaba aquí na residencia de... Hola, Pris. Cando traballaba aquí na residencia de ancianos de Compostela, tiñamos un compañeiro. E era o compañeiro. Éramos 90 cuidadoras e tiñamos un compañeiro. E era como Armageddon. Mira, Armageddon levantaba a xente igual que a nós. Quero dicir, e a nós a mellor costábanos máis físicamente, porque o meu corpiño, de feito tuve que deixar ese traballo porque a miña espalda non me toleraba, pero a él aplaudíase, é como, chega Eduardo, vémonos a axudar, en plan, gracias Eduardo, non sei que facemos o resto do ano sin ti, non? Donde están os Eduardos das casas? Na miña casa cuidamos a meus 4 avós e fixo miña nai. Meu pai estaba facendo un traballo moi útil, non? Tamén, vale, era traballar para traer alimento, é como la recolección e la caza. Pero, hasta que punto evolucionamos deso? Quero dicir, hasta que punto o noso traballo, se nos tuveran que pagar polo que facemos nós, tendríamos que darlle a volta ao mundo. E outra cousa que quero decir respecto aos traballos das creativas, das que estades aquí, moitas de vos probablemente fagades a vosa artesanía, os vosos traballos desde a vosa casa. Iso é un engaño, é como o teletraballo, nunha parte. Instauraron o teletraballo que é como moi cómodo, porque ti estás na casa teletraballando, entón non tens que desplazarte nin nada, pero estades facendo as lentejas ao mesmo tempo que estades traballando para unha empresa a través do ordenador. Quero dicir, e ao fin e ao cabo xa, unha vez que estás aquí, como non o vou facer? Non o fagades, non vos están pagando por facer as lentejas, estamos pagando por facer o vosso traballo. Se queredes facer lentejas, facedias. Pero lembrade que non as podedes facer solo vos. Non sei se me explique. Repartidas tarefas, sí señora. E duchádemos de primeiras. Voltando ao principio que estabades comentando, eu tamén lle quero facer un recoñecemento a Leti, porque hai veces que non se valora o suficiente o difícil que é facer reflexionar a xente a través da risa. Entón eu creo que Leti aí fai un labor espectacular, porque non é só contido humorístico. Non te emociones, tía. É que é verdad. Entón ese recoñecemento a Leti. Despois, doutra perspectiva que quero introducir é que nós temos que falar tamén desde o máximo privilexio, porque é un traballo neste sector que se paga moi ben e dos poucos onde as mulleres cobran máis que os homes. É así, pero por qué? Porque o noso público é amplamente feminino. É un público moi fiel, é un público de mulleres, o
80% das nosas seguidoras son mulleres, entón eu creo que tamén neste mundo estamos mellor pagadas grazas ás outras mulleres, entón ao final é unha rede de mulleres. Que é o que pretendemos sempre tecer con este tipo de eventos, non? As Sí. redes de mulleres que nos sostén e que, como ti decías antes, o sea, hai unha grandísima parte da nosa economía que está invisibilizada, sigue invisibilizada, eu xa sei que é impopular decilo, pero seguimos sendo nosas que sostemos o mundo dos cuidados. Sí, eu creo que temos tan interiorizado tamén eso. Eu fai pouco petei por isto de que fun fiando moitas cousas na miña vida. Non está, o sea, está ben, é moi simpático de decir fago vídeos como terapia, pero non é unha maneira de facer terapia. Tampouco quero chegar aquí dicindo id todas a terapia, non, costa moitos cartos ir a terapia. Na sanidade pública non se está fomentando que a xente vai ao psicólogo. Por cada 4 consultas que hai de psiquiatría, hai unha de psicoloxía. Hai xente que espera meses e se ao final non tes cartos non podes ir ao psicólogo, non? Con isto non quero decir que ao mellor dixo non sona frívolos, é a miña maneira de expresalo cómicamente, pero non. Unha cousa é o psicólogo, outra cousa é pois evadirte en redes sociais, non quero que se me entenda mal, pero sí que é certo que a veces fun un pouco en automático e ao mellor pasei últimamente épocas da miña vida, bueno, Sara sabe, que ao mellor non foron tan agradables, é unha forma de evadirse, pode facer como que miras hacia outro lado esquivando os problemas, non? Entón chegou un momento que me din de frente, de bruces ca miña vida e foi como, bueno, ao mellor non todo está ben, ao mellor está ben parar, está ben poñer o freno, e dime conta tamén hasta que punto tiña moita carga mental, porque como parei a miña vida rutinaria ou a miña vida laboral, de eu traballaba nun comercio de partido, en Melide, marchaba pola mañá, volvía pola noite para Compostela, eu non tiña vida familiar, iba como un pouco todo en automático. E agora no momento que me vin na casa, eu dicir que me dedico ás redes sociais, non, porque non me dan de comer, pero sí ao monólogo, estou moitas horas na miña casa, entón é como que o meu cerebro foi consciente de que teño moitas horas para estar na casa e tamén fui consciente de todas as cousas que asumín como tareas miñas, porque tamén penso que as fago mellor que nadie. Eso é unha merda. Cantas máis cousas faz mellor, máis cousas tens que facer. Hai moito inútil intencional, Aínda que coste, agora que estou na casa moitas veces e por sorte teño uns bons códigos de convivencia, uns bons códigos de conducta e as tarefas na miña casa están repartidas porque somos 2 persoas e comemos e manchamos e facemos todas as cousas os dous. Pero sí que é certo que aínda que a veces me fastidie porque paso tantas horas que ao mellor paso moitas horas mirando pa pileta, entonces como que no fondo fastidiame que estén os platos sin fregar porque pero non son só os meus platos. Entonces hai veces que tamén é importante que todas esas cousas que non digo que miremos a outro lado, pero que a veces que dediquemos tempo a mirar a nós, a escoitar as nosas necesidades, e pararnos a escoitarnos, porque a veces ao mellor imos moito en automático, ou facemos moitas cousas, como entreteñome moito facendo cousas da casa e si non penso en outro tipo de problemas ou en outro tipo de carencias emocionais e non está ben. Moi ben, hai que apostar polo autocuidado tamén, e o autocuidado tamén é ver... Non sei cal era a pregunta inicial, pero chegamos igual. hasta aquí. Pero ahora voulle trasladar a ela para que nos conte Estou tamén... poñendo a Sara unhas pruebas complicadas. Total, a pobre está do outro lado da... Total. Pobre. Pero bueno, ti que faz moitos vídeos de estilo de vida e tamén é unha cousa que moitas veces se nos está vendendo como autocuidado, especificamente as mulleres, véndesenos como autocuidado consumir e ademais consumir determinados produtos que están moi relacionados con un canon de beleza, con un canon corporal. Como se xestiona esa? É complicado, a verdade é que iso é moi complicado xestionalo, claro, porque se te vas a... Bueno, pois hoxe merezome irme facer unha masaxe, ao final é consumo, ou merezo facerme unha limpeza e estar tranquila e desconectar, é consumo, entón é complicadísimo, aparte digo eu porque fago ese tipo de colaboracións, pois intentas enfocalas como pois un agasallo que te faz, un autocoidado, pero sí, evidentemente leva o consumismo, porque vivimos nesa roda. Sí, eso é así, ademais é un negocio. Moitas veces non é fácil e moitas emprendedoras que temos hoxe aquí emprenderon en certo modo para poder conciliar, para poder facer compatibles as vidas profesionais coas vidas persoais e un pouco baixarse dunha roda exageradamente acelerada nos mercados de traballo, non? O que pasa que sí que ti facías a reflexión de fuxir dos problemas facendo cousas, non? Sí, eu facía moito eso, Eu penso que o facemos en xeral todas as mulleres. Como que vamos en automático e non nos escoitamos. Porque traballar moito fai nos sentir ben. Sabes? Hai como mandato de que estamos cumplindo. Sí, e parece que estamos liberando o mundo. É dicir,
está ben, pero tamén ao mellor está ben, tamén podemos cambiar o mundo dicindo que as cousas que xa facíamos, que non temos que facer máis para que parezca que somos máis válidas. Xa éramos válidas que facíamos, o que hai é que ternos en conta esas. Quería dicir tamén unha cousa respecto a Sara, que non é para devolverlle o halago que me fixo antes, pero sí que é certo que a min os vídeos de Sara, Sara tamén fai un traballo moi bon de autocoidado noutro aspecto. Eu, gracias a Sara, penso, pois teño que facer deporte, porque aquí deitada ca bata de franela de mercería de Remedios non vou chegar a vella. Sabes? Ou cuidar un poquinho máis a alimentación, ou eu vexo a constancia que ten Sara, que é algo, unha facultada que eu carezco moito, que me teño que obligar moito, e sobre todo ahora que ven o autumn, que parece que no inverno todas nos acomodamos máis e que nos costa máis facer certas cousas ou ter iniciativa para certas cousas, eu ver a Sara faime intentar ser mellor, mellor para comigo, coidarme máis, dedicarme máis tempo a min, digo, Sara vai a clase, Sara vai ao gimnasio, Sara come de maravilla, Sara, o sea, faltame comprar un, o sea, comprar non, adoptar un can, sabes? O sea, como, non compréis animales, pero tamén fomenta o autocoidado moito, Sí, tamén é importante nese autocoidado moitas veces dar cos socios que te leven, non? Hoxe temos aquí, estamos mirando xa, un proxecto, un centro de entrenamento personal que se chama Reset, que, por exemplo, é un espacio seguro para irse a coidar. É un espacio no que vas pola tua saúde, no que non te van a estar xuzgando nin pola estética que tes. Foi o primeiro sitio no que cheguei e non me dixeron vamos a adelgazar a esta persoa. Sabes que non sei porque sempre que intentaba facer deporte alguén me puña un obxectivo en perder peso e eu decía, pero eu que mal che fixe? Porque atribúese se che que... pago a cuota. Entón, claro, tamén rodearse de proxectos que teñan outra mirada, que nos falen realmente de saúde, que nos falen de conciliación, que se adapten a nós, pois eu creo que tamén é importante nese coidado. Moito. Fomentas que nos dediquemos tempo, está ben. Sí. Alegro. Sí, o de querer vivir moitos anos está moi ben, porque para cambiar o mundo, como partimos dunha situación moi boa... Hai que ter mar. Hai que ter tempo. Hai que ter tempo. Bueno, pois, mil grazas por compartir este ratiño con nós. Invitamos vos tamén a que coñezades as emprendedoras que hoxe se chegaron ata aquí. Hai proxectos que falan de moitas cousas, a necesidade de analizar os datos e ter a información para saber de onde partimos e cara a onde vamos. Hai proxectos que están aquí para apoiar outros proxectos emprendedores con unha mirada feminista, proxectos que queren alimentar un modelo de convivencia e de vellez autónomo, sostible, razonable. Este centro deportivo que tanto me gusta, que son usuaria. Quere que lle descontes a cuota ou algo, No, eu, no que non me queira adelgazar, eu pago encantada. É o único que lle pido. E tamén moita da creatividade que temos en Compostela, que temos en Galicia. Temos hoxe connosco a creadora do cartaz desta feira, que nos entusiasmou, por esa parte que se implica sosternos entre nós, que implica favorecer, pero tamén mirando a cámara, captando o protagonismo como vos facedes. Moitas gracias. Moitas grazas a todas. Grazas a vos polo convite tamén. Gracias. Graciñas. Ai, de verdade, un placer. Leti. Bueno. Presente. No, eu teño a miña, eu teño a de...
Bueno, gracias á mesa anterior. Eu son desas que cando viu entrar a Leticia dixen, Leticia, como si fóramos amigas de toda a vida, precisamente. Tamén bueno, pois damos continuidade a seguinte mesa redonda. Anterior deixounos un sorriso e deixounos tamén boas e importantes reflexións, falando dos coidados, do feminismo e das mulleres, e tamén da sociedade que queremos ter. Bueno, e ora queda a batuta en mans da amiga colaboradora Ana Olveira, que aparte de estar con a Beluria, pois tamén está aquí como investigadora en cooperativismo e economía social. Quedas nas mans desta mesa redonda igualdade, sexualidade e vínculos afectivos desde unha perspectiva feminista e psicosexolóxica. Con Priscila e con Lucía xa están nas túas mans e seguimos desfrutando deste día. Moitas gracias. Pois nada, moitísimas gracias, Eva, moitísimas gracias a Concello de Santiago, Carme Casado, como non, a Universidade, por volver a poñer en marcha esta feira de outono, non, de emprendemento, que, se non recordo mal, estaba facendo memoria agora, eu creo que estuven en casi todas as ocasións, ou en todas, incluso en pandemia, sí, polo cal xa é un espacio amigo, un espacio que a verdade é que se espera, non? Despois da volta de setembro, o primeiro que preguntas é cando é a feira de emprendedoras de Compostela. E este ano, poñendo esa mirada nos coidados, nesa economía feminista, e se me permitides, desta perspectiva un pouco máis de investigadora na economía social, desta socialización dos coidados, porque realmente, cando falamos de coidados e a perspectiva que temos dos coidados, nesta parte de Europa, eu diría, non só en Galicia, sino nesta parte de Europa, a falamos desde unha perspectiva individual, é dicir, os coidados recaen sempre nas persoas que teñen esas responsabilidades de coidados, cando realmente os coidados deben ter unha connotación social, porque a sociedade debe ser responsable, ou debemos ser responsables, dos coidados a nivel colectivo, non? Sin esa perspectiva ou sin esa mirada colectiva, sin esa mirada social, é moi difícil ter ou facerse cargo deses coidados, porque realmente cada vez son máis ou deben ser máis os coidados, porque tamén os autocoidados son moi importantes, e as persoas cada vez somos menos, ou as familias son cada vez máis reducidas. Bueno, hoxe, para asumir tamén esa parte de autocoidado e non só, non, de como se traslada á sociedade e de como se configura a sociedade tamén, tanto desde a perspectiva persoal e desde a perspectiva laboral, vamos a abordar esta mesa, unha mesa que creo que está moi ben traída polas organizadoras, polas planificadoras desta xornada, e na que me acompañan Priscila e Lucía para poder falar un ratiño sobre coidados, autocoidados, sexualidade e como isto influe nas nosas vidas e nas vidas das persoas que están a noso arredor. Entón, casi vou a deixar que elas se presenten, porque realmente creo que é a mellor forma, non, de coñecelas, elas tamén teñen esa perspectiva emprendedora, entonces creo que tamén como diría Loreto Fernández, compañera tamén da universidade, o emprendemento non é só poñer en marcha modelos de negocio, sino é unha actitude cara á vida, e moitas das persoas que hoxe nos acompañan, aínda que non teñan esa perspectiva, non, de ese modelo de negocio, esa empresa nas súas mans, teñen esa perspectiva emprendedora cara á vida, e iso tamén se nota. Co cual, si vos parece, Priscila ou Lucía, calquera de vos, presentádevos. Si queres empezar, sí. Non, igual, que emprendo eu, empezo xo. Bueno, pois eu son Priscila Retamozo, son a cofundadora xunto cunha compañeira de Prisma, que é unha consultora de igualdade de xénero, e traballamos este tema da sexualidade principalmente con adolescencia, tamén con infancia, pois moitas veces para previr o abuso sexual, con adolescencia, bueno, pois para que teñan unha sexualidade máis pracenteira, máis sana, máis bonita, máis libre, que se escape un pouco das ideas patriarcais. Eu
este acento galego é extraño porque eu son argentina, así que pido disculpas de antemán polos pronomes mal postos porque vivo en Vigo, non por ser argentina. Entón, claro, se me pode escapar algo. Estudiei aquí en Compostela Ciencias Políticas e de Administración, logo fixen o máster de Igualdade de Xénero na Universidade de Málaga, logo tiven outro máster, pero ese non o tiven que pagar afortunadamente, que foi unha estadía de un ano en ONU Mulleres Ecuador, que tamén me deu a perspectiva interseccional que sí que quero ter para as persoas que non esteades familiarizadas co termo, ten que ver con ver todas as claves, aparte de ser muller, non? Como, por exemplo, ser racializada, ser do rural, pertencer a determinada clase social, bueno, ter unha mirada o máis diversa posible para poder achegarnos a igualdade como debe ser, non? Unha cuestión da metade da humanidade, porque as mulleres somos a metade da humanidade, non somos ningún colectivo, ningunha minoría. Nada, pois hoxe veño así con ganas de conversar, super agradecidísima coa organización, non tanto por deixarme despois de Sara e Leti, porque de verdade son divertidísimas e lles dá tamén falar que agora un síndrome da impostora que flipas, pero bueno, aquí estou e está estupendo porque tamén así, pois mira, un exemplo de como emprender contra o síndrome da impostora, verdade? Cando eu quería estar nunha oficina facendo informes, datos, agora con ChatGPT eso non vale nada, e entón teño que sair e falar e tal, pero bueno, eu creo que tamén é bonito coñecer outros emprendementos, é bonito coñecer a outras compañeiras que estamos na mesma trincheira, é bonito escoitarte, Ana, pois presentar a sexualidade dende ese punto de vista do autocoidado, coidado, do prazer, cousa que non é para nada habitual nos foros nos que eu falo, sempre, bueno, fálanos dos perigos das redes sociais, fálame de todo malo, asusta a xente, por favor, da pornografía, e é como, bueno, sí, pero tamén falemos que sexualidade tamén é prazer, é disfrute, é liberdade, que o punto de vista máis chulo. Pois collamos ese punto de vista. Lucía, contasnos tamén quen eres, de onde ves? Pois eu son psicóloga e sexóloga, traballo aquí en Santiago facendo terapia sexual e de parellas e de vínculos, e tamén fago actividades de educación sexual con unha compañeira, Sabela Maceira, e tamén, bueno, pois vamos a centros educativos, non, para traballar con adolescencias e infancias, e despois, bueno, pois na parte máis psicolóxica, non, traballo con persoas adultas principalmente, dende unha perspectiva ampla, non, feminista, tamén dentro da consulta, que creo que é importante, dos coidados, non? Teño unha mirada aí pois diversa e tamén LGTB, non? Porque creo que é importante tamén estar especializadas, mirada non monógama, e bueno, pois intentando, non, tamén romper coa normatividade, non, e co que se nos impón tamén moitas veces, de como temos que vivir, de como ten que ser a nosa vida, e intentando focalizar nos cuidados moito, non? Porque moitas veces, sobre todo, bueno, pois as persoas socializadas como mulleres, enfocámonos moito nos cuidados a outras persoas, pero pouco nos nosos cuidados, non? E creo que isto é algo moi importante a entender e a cambiar as dinámicas, non? Eu sempre digo que se nos tratáramos a nos mesmas como tratamos as nosas mellores amigas, non? Como o mundo sería moi distinto, e as nosas vidas pois creo que estarían tamén como moito máis chulas, non? Entón, bueno, pois ese é un pouco o meu enfoque, e tamén encantada de estar aquí, de coñecer a un montón de mulleres emprendedoras de Compostela, bueno, pois de dar valor tamén ao emprendemento das mulleres, non? Tamén dende esa perspectiva de cuidados coa sexualidade, que creo que, non, como decía Priscila, pois moitas veces nos centramos nos medos, non no que vai mal, e bueno, está ben falar deso, pero tamén está ben falar de por que moitas cousas van mal ca sexualidade, non? Porque que aprendemos e dende onde aprendemos, non? E moitas veces, pois, dende coidar as outras persoas, tamén a sexualidade. Entón, bueno, pois creo que falar desto e romper co tabú da sexualidade, falando en público, dándolle voz, creo que é algo moi importante, así que grazas por estar aquí e encantada de compartir a mesa con vos. Pois moitísimas gracias e empecemos xa en materia. Falabades da importancia da sexualidade, non? Da educación sexual, de como se educan as crianzas, de como se educan a adolescencia nesa perspectiva. Que pensades que é o que se está facendo e que pensades que debería cambiar desa perspectiva? Bueno, por exemplo, cando eu estaba no instituto xa se empezaran a facer cousas relacionadas coa educación sexual, pero basicamente pois era unha persoa que viña cun fruto, pois yo que sei, pois a veces con un pene unha reproducción, pero outras veces con un plátano, con un pepino, e entón tían sacando un por un
ti adolescente, diante de todos os teus compañeiros e compañeiras, a poñer un preservativo masculino, e era máis ou menos iso, e despois te contaban outros métodos anticonceptivos e te dicían non te vayas quedar embarazada, tal. Sobre todo, ou nós, polo menos as mulleres, nos quedábamos con iso. Nos militamos outro tipo de educación sexoafectiva, que se centre, pois iso, pois en falar no prazer, no autocoñecemento, que vaya enfocado a ver, vou facer aquí un spoiler. Eu creo, e a verdade é que eu creo que bastante evidencia me apoia, que en realidade o problema que ten a mocidade, por exemplo, a hora de usar un preservativo, non é que non souberan poñelo. Non está sendo ese o problema. E ademais, se non souberan, eu creo que tampouco se ian a lembrar de min un día traumatizándose diante da súa clase. No, eso non creo que fora axudar. O buscarían en internet, como van con todo, mirarían algo en YouTube e chegarían á solución. O problema non é ese. O problema é todo o previo ao momento do preservativo e todo o posterior. O problema é que as nenas non queren levar o preservativo ou non queren obrigar as súas parellas a levar preservativo porque iso significa que tes moitos kilómetros. E resulta que agora os tíos queren tías de kilómetro cero. Se flipades con esta expresión, eu sí flipo. É unha expresión que utilizan nos institutos moitos rapaces que, pois, que fai alusión a que as mulleres, pois eso, teñamos o menor kilometraxe posible. É dicir, que non estemos con tíos, solamente con o escollido. Pero eles sí, con eles poden facer kilómetros tranquilamente. Non chegaron aínda a como van facer iso, ou seja, se nós non podemos ter relacións sexuais, pero eles sí é mellor que teñan moitas, como se soluciona iso? É unha paradoxa que aínda non chegaron. Pero en todo caso ese é o problema. O problema é que as nenas teñen medo de falar do preservativo. E ollo, sen que serva de precedente, vou defendelos a eles. Non, mentira, non son feminista, non odio os homes, caeme ben, teño moitos... Hai outros que non, pero non ten que ver con que sexan homes. Bueno, perdón, Ana, ti córtame, porque vos son terribles. Bueno, cuestión, eles tamén teñen medo. Por qué? Porque eles, primeiro, na pornografía aprenderon que o preservativo nin está nin existe. Logo, ou nas series de televisión, mismamente. E logo, está como o sexo é solamente meter un pene nun orificio, está o momento de dice, cando poño o preservativo perdo a erección, pánico. Entón, xa non hai relación sexual, porque como o sexo é solamente iso, entón hai fracaso da relación sexual. Iso aos nenos, aos rapaces, dalles moitísimo medo. E entón prefiren evitar o momento do preservativo. E o evitamos, ata que o problema non é solamente o embarazo, senón todas as enfermidades ou infeccións de transmisión sexual que non paran de medrar, especialmente pois, nestas novas xeracións. E dicimos, pero como pode ser se temos moitísima máis información? Bueno, pois porque resulta que eu son positiva, eu son optimista, eu creo que o feminismo fixo uns avances absolutamente tremendos nos últimos anos, senón non estaría eu aquí, eu son filla da coeducación, eu son filla do feminismo. Cando eu cheguei ás aulas de secundaria, eu dicía que ni machismo ni feminismo igualdad. Hoxe tengo un montón de camisetas que dicen ni machismo ni feminismo, pero todas esas cousas, se eu non tivera nunha aula de secundaria unha profesora que foi Chis Oliveira, que precisamente se achegaba a mocidade falando de educación sexual, eu non estaría hoxe aquí. Entón, eu creo que estamos nun momento de avance. Tamén é verdade que estamos vivindo nun momento de rearme patriarcal. E eu creo que ese rearme patriarcal se está facendo pois, no terreo da sexualidade. Por qué? Pois porque é o terreo do íntimo, é o terreo do persoal. Dicían antes, bueno, é que na conferencia anterior non todo ten que ser para loitar, non todo. Claro, hai unha parte de loita que é a individual, que esa é que fuximos todas. Todas queremos pois, ir un día a unha mani e quedar tranquilas. E resulta que isto non vai diso, vai de ir a mani para coller forzas para os restos, 364 días do ano, estar revisándonos a nós mesmas e a todo o noso círculo. E no terreno do íntimo, do emocional, do amor, da paixón, dos gustos, das relacións, dos vínculos, é onde temos aí un traballo importante que facer, que imos gañar, eso non teño ninguna dúbida. Pero hai que empezar. Lucía, ti tes a mesma perspectiva
desa mesma perspectiva da educación sexual, dos cambios que se están a facer. É certo que nos últimos anos se está facendo un cambio, polo menos parece, non, que hai un cambio desde esta perspectiva, esta educación do medo, ou, se me permitís, eu creo que tampouco non había educación sexual ata aí, bueno, non teño dudas que se leve a cabo agora en todos os centros por igual, ou que dependa máis de quen imparta, non, ou quen dea esa educación sexual, pero sí que é certo que está habendo un cambio, polo menos, a que non sexa o medo, ou que non sexa o medo a primeira opción, pero tamén é certo que parece que ese rearme patriarcal volve a poñer o medo en primeiro plano. Sí, estou totalmente de acordo. Creo que unha cousa moi importante é que moitas veces a educación sexual hoxe en día non está determinada unha por intervencións puntuais, non? Pois unha charla de 1 hora ou de 2 horas ao longo de todo un curso, non? Entón, ao final, cando hai espazos concretos para falar de sexualidade, son espazos moi pequenos, non? E que ao final, claro, pois eu a veces digo cando vamos aos coles, claro, que facemos en 2 horas, non? De que falamos, non? De todo isto que hai que falar, falamos de temas superficiais rápido, nos centramos en entón, canto queda por falar, non? Entón creo que esta é unha das cousas que é importante, non? Que meter a educación sexual dentro do currículum educativo, non? Asegurar que todas as persoas, que todas as crianzas teñan acceso a esta educación e que non dependa tanto do instituto, do colegio, da AMPA, non? Senón que aseguremos que todas as persoas a van a ter. Por outra parte, sí que creo que hai ese cambio, non, a falar máis dende o desexo, tamén de meter a implicación emocional, non? Porque creo que cando falamos de sexualidade é moi importante conectar cas nosas emocións, con como nos sentimos nos espazos sexuais, con que creemos que é o sexo, non? Porque isto todo, ao final, son constructos socioculturais, non? Por que poñemos o enfoque pois nunha práctica concreta, non? Na que xa estamos falando pois moitas veces de que hai pois unha persoa, en principio muller e home, que son os que teñen unha penetración, non? Cando poñemos aí o foco, non? Cando a sexualidade é verdade que é moito máis ampla. Entón, creo que isto é importante e despois tamén conectar con que educación sexual, nós sempre decimos que hai sempre, non? Se non falamos desto tamén estamos educando no tabú, estamos educando que isto sigue sendo algo privado, que falas a escondidas ca túa amiga cando podes, pero que non é algo do que tes que falar en público, que non é algo do que hai que falar con todas as persoas. E creo que isto é unha barreira que hai que romper, non? Para poder introducilo no noso día a día, e porque, sobre todo, creo que unha parte na que se sosteñen moitas das violencias é que é un ámbito privado, non? Que importante é compartir o privado e facelo público, porque se eu podo contar o que a mí me pasa no espazo sexual ou no espazo privado, pois unha amiga me pode dicir, ojo, cuidado con isto, non? Isto que falamos hoxe en día das red flags, pois ás veces, cando estamos dentro, pois non vemos estas alarmas vermellas. E as persoas dende fora é moito máis fácil que as vexan, non? Entón, aprender que o sexual, o íntimo, tamén é algo do que temos que falar e que nos den estas ferramentas, creo que é algo superimportante. E sí que falastedes as dúas, sacabastes a colación, non? O deconstruirnos, o como temos que deconstruirnos, porque é certo que estábamos falando de adolescencia, estamos falando de infancia, pero que pasa cando pasou a adolescencia, pasou a infancia, ou que pasa cas mulleres adultas que teñen unha construción, que temos unha construción, como chegamos a esa deconstrucción? Porque sí é certo que poñemos moitas veces o foco na educación na primeira infancia, non? Ou hasta a adolescencia, pero que pasa nas universidades, que pasa nos centros de traballo, que pasa na edad máis adulta, non? Se denomina agora a silver economy, non? As persoas maiores, porque tamén son distintos tabús que tamén nos estamos encontrando. Bueno, as miñas amigas, miñas amigas teñen todas de primeiro e segundo da ESO, porque estou no comando de igualdade, que son rapaces e rapazas de primeiro e segundo bachillerato, que se xuntan para facer activismo unha vez a semana, comen xuntas e miran pois a ver onde poden facer a revolución do cotidiano. E logo, as mulleres que levan moitísimos anos no activismo feminista, que me ensinaron case todo o que sei, que teñen todas 70 e pico de anos. E entón teñen un punto de vista da sexualidade tan chulo, tan diverso, e eu creo que nas mulleres maiores, e falo de mulleres porque realmente son coas que falo de sexualidade, ou polo menos querendo, con homes maiores, bueno, outro tema. O que máis me interesa, pois, é que nós temos un punto de vista moi, precisamente por ese punto de vista que dicíamos, a sexualidade como soamente sexo, como soamente penetración, iso fai que as mulleres maiores teñan
a data perfecta. Coñecen perfectamente que iso é un conto. Coñecen perfectamente que moitas veces o mellor momento da sexualidade é cando máis maiores son, que xa saben o que lles gusta, que xa saben, que xa se deixan de leiras, de lerias, xa lle din, mira, a min isto que me estás facendo non me gusta. As que coñecen perfectamente que o prazer non ten que ver solamente coa xenitalidade. Entón, eu creo que eu ás veces o que fago, e o comentaban na conferencia tamén anterior, ás veces non é ensinar a, sino valorar o que xa temos. E as mulleres maiores teñen un coñecemento absolutamente brutal, pero non teñen espazos onde poder transmitir ese coñecemento. Non hai espazo para as mulleres maiores. Non hai espazo para as mulleres maiores no sector productivo, pero tampouco hai espazo para as mulleres no terreo, por exemplo, da sexualidade. E eu creo que é algo do que nos estamos privando as mulleres máis novas, que poderíamos ter avanzado moitísimo a parte do camiño se tiveramos espazos onde poder escoitalos. Por iso eu creo que, fixadevos que política de educación sexual, loitar por espazos interxeracionais. Onde poder falarnos e que as rapazas escoiten como foi a primeira vez das súas aboas, das súas tal. Que consideran elas como primeira vez? Porque, por exemplo, para a adolescencia, a primeira vez é penetración, pero para a miña aboa, a primeira vez foi a primeira vez que bailou tango co meu avó. Que non le dejaba ser la sentadilla non le dejaba ser, porque eso es... O sea, todos eses constructos son chulísimos. Como pode ela contarlle, pois como pois iso, a miña avoa podeme contar como a erótica vai máis alá pois da xenitalidade, e como eu lle podo contar, abuela, es que considerar a las otras peores por dejar de hacer un paso de baile me parece un pouco... E neses espazos interxeracionais é onde se xera un coñecemento que eu creo que é interesante e que creo que é o que nos fai avanzar. E creo... Ui, auga. Non me lembro cal era a túa pregunta, Ana. Estaba plantexando que sí que estamos centrando moito a educación sexual, non? Nestes primeiras idades, nas idades da infancia e adolescencia, pero sí que é certo que comentabas ti, comentaba Lucía tamén, esa necesidade de construirnos, de analizarnos durante os 364 días do ano, non? Entonces, como chegamos ese concepto ou esa desestructuración a mulleres que non están solo nesa... Está claro que esas mulleres estánse construindo, pero como deconstruímos unha vez que pasamos, unha vez que chegamos á universidade, aos centros de traballo, á vida máis adulta e, sobre todo, tamén a cando somos máis maiores. Vale, por iso dos espacios interxeracionais. Sí. Xa veo como va mi cerebro. Vale. Sí, para min esa é unha das respostas posibles, espazos interxeracionais. E logo creo que tamén, Lucía, moi corto, Pites que cortarme, porque senón eu... Lucía, ti que opinas deses espacios interxeracionais ou de outras medidas ou outras fórmulas, non, que podemos chegar? Sí, creo que os espacios interxeracionais son moi guais, non, porque permiten como conectar con vivencias distintas, non, e como vemos as cousas tamén e como van cambiando, non, ao longo dos anos. Unha das cousas que eu sempre digo cando falamos de deconstrucción, non, é que é moi cansada, isto hai que recoñecelo, non? Eu sempre digo, non, as persoas que veñen a terapia conmigo e me din a veces, joder, que claro, ahora que estou máis conectada cas miñas emocións, que empezo a poñer o foco nos autocoidados, en ter tempo para min, joder, que cansado isto, non? Eu digo que sí, non? E creo que é unha pregunta moi importante que tamén quen son as persoas que están poñendo o foco en deconstruirse, en facer ese traballo. E moitas veces volvemos a ser pois as mulleres, as persoas socializadas como mulleres e tamén as persoas pois LGTB, non? Polo menos tamén traballo nun campo moi concreto, non, dentro da psicoloxía, que estou aí como un pouco hiperespecializada, pero claro, a maioría das persoas que eu acompaño son mulleres ou persoas LGTB. E isto creo que é importante porque no meu caso, polo menos, os homes heterosexuais que chegan, veñen a unha ou dúas sesións, ven que hai que facer un traballo e din, pois eu igual non volvo, non? Entón, claro, quen somos as persoas que estamos intentando poñer isto tamén, non? E isto é algo pois cansado, non valorado, e que creo que é importante falar tamén desto cando falamos de deconstrucción e de cambiar, non, as relacións persoais, porque ao final isto pois é un traballo de todas as persoas e queremos que sexa algo que se integre realmente, non? E se queremos ter pois coidados máis igualitarios dentro dos nosos vínculos, non? Claro, que non son as persoas que seguimos ca carga mental, coa corresponsabilidade,
cando hai convivencia, cando non hai, quenes facemos os cuidados emocionais e afectivos dentro dos vínculos. Non creo que todo isto é algo a falar cando falamos de construcción, non? E cando falamos de orientarnos cara unha sociedade máis cuidadosa e máis feminista. Entón creo que tamén é preguntar, vale, pero quenes estamos remando de novo con isto, non? E pensades que hai algunha posibilidade, ou pensas que hai algunha posibilidade de digamos, enfrontar o problema desde outra prisma, quero decir, si é certo que agora o que estamos plantexando é, o que comentabas, vamos cara a unha deconstrucción, pero para eso hai que querer levar a cabo esa deconstrucción. Entón, como podemos, ou se hai algunha outra estrategia, ou se vedes algunha outra estrategia que interpele a outra parte que non quere deconstruirse e que agora mesmo está como reforzándose en eu quero manter, porque ao final sí que cando intentamos chegar, non, a unha sociedade en equilibrio, hai alguén que perde privilexios. O sea, cando hai alguén privilexiado frente a alguén que non está, hai alguén que perde privilexios. Outro día, bueno, estaba comentando con uns compañeros e compañeiras unha presentación e comentaba, non, é que esa mesa son todo homes, pero hai que sacar alguén. Entonces, ¿quién se saca? O sea, e hubo que facer esa labor de sacar a alguén, non? Ou máis ben neste caso foron dous compañeros voluntarios que dixeron, bueno, pois hai que apartarse, pero si é certo que eso ou hai un conflicto ou se non hai que xestionar de alguna forma. Claro, non? O tema da renuncia aos privilexios. Creo que este é un gran tema, non? Creo que hai unha perspectiva, claro, que é importante poñer a perspectiva social, non? Pois creo que ten que haber un cambio social cara a incluir os cuidados, cara a incluir o feminismo, que non só dependa tamén destas dinámicas persoais, non? Porque está moi guai que as persoas asumamos cambios dentro dos nosos vínculos, da nosa persoa, pero creo que ten que haber pois unhas políticas sociais, non, que fagan que como sociedade nos traslademos cara aí, non? Tendo en conta pois hacia onde queremos ir. Creo que esta é a resposta, porque claro, tampouco podemos obligar a xente a querer deconstruirse, e dicir... Bueno, non. Eu, polo menos, no meu espacio terapéutico non podo, e dicir, eu... A ver, aquí eu teño dúas respostas, depende o día, pois digo che unha, digo che outra. Hai unha que, bueno, esa que non se pode obrigar, é relativo, quero dicirche, pois o voto non é que un día eles se levantaron e dixeron, jo, levamos moitísimo tempo negándolle o voto a metade da humanidade, había que darlles, e non lo deron. Non foi así, o sea, houve unha loita de séculos de historia que lles obrigaron pois a renunciar a eses privilexios. Eso é a primeira. Eso cando estou así moi combativa, entón estou en plan, bueno, mira, ou cambias ou te cambio, non sei, ti escolle, liberdade. Entón, exixirlle aos nosos vínculos ou ás nosas pareas a que se responsabilicen de certos coidados ou escoller como nos vinculamos e con que nos vinculamos, esa é unha cousa que sí que temos opción. E iso é moi importante tamén que o traslademos outra vez a xente máis moza, porque, como vos dicía, as mulleres maiores isto o teñen bastante claro, algunhas máis, outras menos. As que non o teñan claro, pois, que a falen coas amigas, que saben moito. Pero as máis novas, claro, están como, vou acabar el instituto e teño que ter a miña primeira relación sexual, porque se non, que me di todo audiovisual? Virgen a los 40, 27 vestidos, todas mulleres na treintena, que para eles es la muerte, máis ou menos, e que, claro, non tiveron a súa primeira relación sexual, xa perderon a súa vida. E entón están... Ao mellor están tranquilas ata primeiro bachillerato, cando ten máis ou menos esas idades, e empieza a tensión absoluta, porque tes que atopar a alguén xa para rematar iso. Eu, cando estaba no instituto, de verdade que tiña a crenza profunda que non te daban os créditos na universidade. Se ti chegabas aí sen ter a túa primeira relación sexual, non te daban os créditos. E entón, claro, é unha locura. En segundo bachillerato te empiezas a volver loca a buscar. Entón, isto é o primeiro que temos que dicir, que non pasa nada, que non hai tempos concretos, que non hai unha idade concreta, que é o momento en que ti te atopes e en que atopes a persoa coa que queira facelo. E te podes arrepentir en calquera momento, na mesma noite, sí, aínda que quedaras por Instagram e tal, sí, te podes arrepentir todo o rato, ata na mesma habitación podes te arrepentir, ata no medio do acto podes dicir, buf, me rayé, quita, e podes facelo. E isto é moi importante que o digamos.
isto é lexítimo e se pode facer e non ten nada de malo. É importante que nos lo digamos a nós para que saibamos que temos ese dereito e tamén é importante que lo digamos a eles para que estean preparadas se chega a esa situación e que o mellor non ten que ver con eles, ten que ver coa situación da persoa coa que se vinculan, porque resulta que se vincula o sexo pode ser ter cun mesmo ou cunha mesma, pero tamén con outra persoa, non orificios, ni corpos, ni es un ser humano con sentimientos, con emociones complejas. Isto igual pues parece básico, pero estaríamos fallando nesa parte. É unha parte do análise importante. E logo, o seguinte, unha vez que temos esa relación, saber dicir o que nos gusta, o que non nos gusta, escoitar a outra persoa. E aquí ven a outra parte do discurso, cando xa me tranquilizo un pouco e fago pedagogía, porque eu creo, sobre todo, en determinados espazos que hai que ser moita pedagogía cos rapaces. E eu poño moi en dúbida que sexan privilexios o que eles fan. Esas carreras atléticas que supoñen o sexo, que es encontrar un orificio, correrte e ya estaría, es unha visión de la sexualidad tan mermada, tan pequena, tan triste, que eu creo que se están perdendo un mundo increíble e eu non quero que se perdan iso, eu non quero que os rapaces teñan unha perspectiva de sexualidade tan fea, tan pequena, tan castrante. Iso sí que é castrante, creer que outro ser humano pues, es un orificio e xa está. Creo que os rapaces tamén se merecen unha sexualidade máis complexa, máis rica, onde descubran o que lles gusta, en negociación coa outra persoa. Creo que é o máis bonito da sexualidade é iso. E como interveñen os modelos de referencia? Vale? Porque si falamos dos modelos de referencia e falamos da educación, cando non é educación que falábamoslo antes, a educación son os medios de comunicación, son o que atopan por internet, YouTube, son o que lle contan ou o que escoitan, que moitas veces é máis un conto que unha realidade, etcétera, etcétera. A propia series de televisión, non digo máis porque creo que xa todas nos encontramos. Que peso teñen eses modelos de referencia? E insisto, creo que está moi ben centrarnos tamén na parte adolescencia e infancia, pero creo que tamén é ao final modelos de sociedade. Que peso teñen eses modelos de referencia? Bueno, eu creo que o modelo que é absoluto, que é o xeito no que aprendemos, pero tamén porque non temos outros espazos onde poder criticalos conxuntamente. As mulleres máis, teño que dicilo, nos falamos máis entre nós, temos máis esa reflexión, pero novamente, se logo nos imos vincular con persoas que non teñen, que non falan da sexualidade, que non falan do que lles gusta, que non falan como se relacionan coas súas parellas sexuais, máis que para decir si me tiré a este ou me tiré a la outra. Entón, aí non se pode xerar toda a riqueza que pode ter a sexualidade e que debería ter. Entón, eu creo que nese sentido é brindar os espazos onde poder falar diso. E eses espazos teñen que ser espazos seguros, espazos de confianza, onde non nos xulguemos a unhas a outras, onde haxa sororidade, onde nos podamos rir de nos mesmas e das demais. E eu creo que ese é o verdadeiro poder. Para enfrontarse a unha maquinaria absoluta que é esa, a música, as telenovelas, Wattpad, todas estas cousas, pero tamén creo que é o xeito en como consumamos eses medios de comunicación tamén muda. E fíxadevos, 50 sombras de Grey, producto máis patriarcal, non se me ocurre, é moi difícil que se me ocorra, e, sin embargo, eu estaba brotada de enfado con ese producto, porque era romantizar unha situación de acoso e de violencia. E non me refiro, evidentemente, á parte sexual, sino a todo o resto do libro, que, se alguén non veu 50 sombras de Grey, era unha relación sadomasoquista, pero con esa excusa, el controlaba o coche que tiña, como se vestía, onde dormía, ela traballaba nun sitio, el tío cogía e compraba la empresa, unha cosa, porque ademais, literariamente, un sinsentido. Eso é o que eu penso. Agora ben, cando eu fun a ver a peli para criticala coas miñas amigas en Málaga, no cine, eu estaba estudiando un máster en Málaga, e en Málaga o que eu me atopei no cine foi un montón de señoras adultas maiores, moi andaluzas elas, y que se pasaron toda la película partiéndose el culo y diciendo, a este lo ponía
tenía yo de no sé cuánto. En plan, bueno, igual que el mío. No sé, bueno, comentando, facendo risa, e eu me pasei estupendamente vendo 50 sombras de Grey con aquelas señoras nun cine como se fora aquí nos Numax, quero dicirte. Pois falando así en alto e comentando, e creo que iso cambiou de algún xeito. Non estou para nada defendendo a película, sigo sendo unha hater total da película, do libro e de todo, pero sí que me fixo ver que ás veces como o consumimos se lle pode dar unha volta. Ou me ten pasado con cancións de reggaetón, pois cambiarlle a letra e cantarlas na mani feminista. Pero é certo que non é o mismo ver ese tipo de contidos, non, cunha mirada xa construída ou xa cunha mirada determinada, que cando estás construindo a tua identidade, cando estás construindo o que ti vas ser ou que ti queres ser ou que che impoñen que sexas, non? Entendo. Eu creo que é importante como promover unha mirada crítica, non? E isto tamén o temos que facer pois as persoas adultas transmitindo isto ás novas xuventudes, non? Ou ás crianzas, non? Creo que moitas veces é pois integrar e ensinar, non? Pois a reflexionar sobre os contidos, non? Que vemos, que nos transmite, cales son as bases, cales son os valores que hai detrás, non? E igual tamén temos que empezar a transmitir a idea que non todos os valores que se transmiten pois nos medios de comunicación, nas redes están ben, non? E que hai algúns que son moi violentos, que van en contra de moitas persoas, e creo que intentar integrar isto, non? E pois ver contidos e reflexionar, creo que unha tamén das trabas da educación actual é que moitas veces pois temos moitos contidos e moi pouca reflexión, non? E sobre todo hoxe en día pois que internet nos dá un montón de respostas, non? E nos dá un montón de contido, pois igual tamén temos que cambiar como ensinamos e que ensinamos, non? Igual non é importante non é tanto memorizar e recordar, senón, vale, se ti me das este texto ou este vídeo, que penso eu? Que me transmite, non? E creo que isto é algo que dentro do sistema educativo temos que empezar a cambiar para que as novas xeracións tamén teñan este espazo a pensar, a diverxer e tamén a romper ca norma, non? Que entendemos polo normal e o normativo? Que contidos vemos? Como son os libros de texto? É dicir, claro, hai libros de texto que siguen falando pois solo dende unha perspectiva heteronormativa, solo falando de homes e mulleres, claro que todo isto normaliza unha realidade e non mostra a realidade diversa. Entón creo que este é un xeito tamén de trasladar outra información, non? E despois, pois, igual tamén ver que cousas poñemos en valor, non? Eu poño en valor os cuidados da miña avoa cara á miña familia ou me centro nunha influencer concreta en o que fai, os viaxes que fai, non? Que transmitimos valor, creo que tamén unha das cousas que axuda, non? Falando dos cuidados e das redes, pois, por exemplo, non? Como que no prisma de como organizamos as relacións, pois sempre tendemos a poñer a parella, non? Que parece que é única, concreta, normativa na nosa cabeza, non? No pico, pois eu sempre digo, pois igual empezar a poñer o valor nas redes de amizade, non? En como nos coidamos as redes de amigas, pois este creo que tamén é un xeito pois de empezar a cambiar todo isto, non? E ver onde poñemos o foco. É o que diría. Sí. E a partir de aquí, cales creedes que son os grandes retos, vale? Todo o que dixo. Pero como poderíamos afrontar, non, eses grandes retos? Ou é certo que temos moito cambiado, moito andado, non, nestes últimos anos. Eu creo que ademais nestes últimos anos é certo que o despertar, non, do feminismo, o redespertar, digamos, porque como as distintas olas que vamos tendo, pero tamén é certo que comentaba tamén vos ao principio, hai un rearme por parte da sociedade patriarcal, do status quo establecido, etcétera, etcétera. Entonces, como seguimos rompendo? Que temos que seguir facendo, intentando tamén non manter esa situación sempre de trincheira, ainda que trincheiras son necesarias. Non sei se me explico. Comentaba de las dúas, non? De é preciso seguir combatendo, pero estar combatendo é moi cansado todo o día. Entonces, como buscamos ese equilibrio? Bueno, eu creo que un xeito é espazos como este, non? Espazos onde falamos de todo isto, espazos onde o poñemos no centro. Creo que ese é un xeito, non? E tamén valorando, como que conversando e integrando no noso día a día, non? E tamén trasladando eso, pois eu creo que a parte educativa é algo moi importante, non? Pois cambiar tamén o xeito no que trasladamos toda esta información ás novas xeracións e facer o traballo social, non, e colectivo cara aquí. É un pouco o que diría. Bueno, eu comparto totalmente o que di Lucía e aparte eu creo que tamén unha das cousas esgotadoras que nos pasa ás mulleres é que nos pomos metas tan grandes que
estamos case encaminhadas á frustración, porque se eu pensara, por exemplo, que nesa hora, nesas 2 horas do obradoiro de educación sexual, vou a cambiar todas e cada unha das mentes desos 30 rapaces e rapazas que me están mirando, pois claro, eu todos os días volvería a casa a chorar, porque é imposible en 1 hora ou en 2 horas mudar iso. Isto é un traballo de ir sementando, ben o saben as que viñeron antes ca nós, que foron as que nos permitiron que estes espazos existan. Entón, eu creo que primeiro, non dar nada por sentado, iso para min é moi importante, non dar nada por sentado, agradecer os espazos e o que temos, a loita, reivindicar a loita das que viñeron antes ca nós, non dar nada por sentado porque fai falla unha crise, unha política para que retrocedamos, e o estamos vendo, hai determinados programas que da noite á mañá desapareceron, hai determinadas institucións que dun día para mañá desapareceron, bueno, cousas inexplicables que ao mellor tamén habería que pensar que está pasando. E se nos preocupan solamente nos discursos ou se nos preocupan tamén os recursos. E logo festexar os pequenos logros, porque é verdade, se eu me vou pensando, pois iso, que neses obradoiros teño que sacar un 100% de rapazada feminista, pois ao mellor me vou frustrada. Pero se me deteño a pensar en esa rapaza que me escribe e me di, ostras, cando con isto me din conta que os rapazcos que estou non estou ben porque me fixo isto, non sei cuánto, joder, a vida dunha nena vale moitísimo, entón o meu traballo empeza a valer a pena. As conversas que eu teño hoxe en día cos meus pais son moi distintas de antes de que chegara o feminismo, e que nos podemos vincular dende outros sitios. Eu sempre poño exemplo ao meu pai de persoa que está no camiño do feminismo. É un home de 75 anos que cumple hoxe, felicidades papá, cumple hoxe 75 anos, e el, efectivamente, a súa construcción foi absolutamente patriarcal. Entón, a tivemos que construir de cero. Eu co meu pai, eu remataba un exame aquí en Compostela, chamaba a casa, papá, está mamá? Me foi así el examen, non sei que, e mi padre por dime se direte, se enteraba das nosas vidas. E iso é algo que o meu pai se estaba perdendo, ata que dixemos, bueno, pois isto non pode seguir así, temos que construir os espazos onde poder pois crear igualdade. E, por exemplo, hoxe en día, cando chamo en casa, miro na xenda e no historial de chamadas, e se onte chamei a miña nai, hoxe o meu pai, así, me vou rotando, e é unha tontería, pero a meu pai lle fai unha ilusión tremenda. Iso tivemos que construir. Entón, ás veces, vos pone este exemplo para que vexades que se eu me deteño a pensar en quen está facendo hoxe en día o audiovisual ou quen está en determinadas institucións ou determinados asientos parlamentarios con discursos de fai un siglo, pois digo, non conseguimos nada, madre mía, vou a casa a chorar. Pero se penso no meu pai, na miña alumna do outro día, entón digo, estou aquí por isto, para algo. Estes espazos fan tamén que fagamos esa reflexión. É que non fai moito tempo este espazo era impensable. Non era que non nos deixaran facelo, é que non o pensábamos. E outro día, onte, fun a cargar gasolina e a tía da gasoliñeira me dixo, tiña unha sudadera que decía ni michismi ni feminismi, e me dixo, ai, que chula tu sudadera e me encantan tus pendientes. E eu dixen, tío, isto fai 10 anos non me tivera pasado. Isto fai 10 anos non existía. E isto conseguimos nós. Todos esos emprendementos que eu antes estaba botando unha allada, todos super creativos na súa área, pero todos cheos de reivindicación, de isto non existía antes e o creamos nós. Entón, creo que nós temos que atrincherar aí, atrincherar en todos os logros e en todo o acadado para seguir adiante, porque dende logo eu creo que sí que nos quedan manos de loita, pero creo que tamén con humor, con ánimo, escoitándonos con esa loita interxeracional, sí que hai un futuro posible super ilusionante. Bueno, pois moitísimas gracias, estamos en hora, moitísimas gracias por traer, non, esa perspectiva do autocoidado, esa perspectiva da sexualidade á Feira de Emprendedoras de Compostela, porque o emprendemento e a sexualidade tampouco non teñen por que estar reñidos, os emprendamentos e os autocoidados non teñen por que estar reñidos, e tamén é moi necesario traer
a parte máis económica, se me permiten tamén na universidade, a parte máis económica, máis monetaria, esta perspectiva tamén de cuidarnos, de satisfacernos a nos mesmas e en todos os nosos espacios, porque é preciso, non? Esa disfrute, ese benestar durante todo o día e non só en determinados momentos, e intentar tamén que ese, bueno, eu me gustaría decir, non, fuxir tamén desa idealizar moitas veces determinados espacios, porque o idealismo ao final tamén nos obriga, ou tamén nos é unha loita continua, non? De ter esas vidas ideais, porque realmente as vidas ideais, entre comillas, non existen, non existen. E son un rollo, ademais. Sí, o comentaban ademais antes na conversa anterior, non? Vamos a facernos fans das batas de franela. Claro, por favor, viva a bata. E das caras lavadas pola mañán e durante o resto do día, se así nos apetece estar no noso posto de traballo. Pois nada, moitísimas gracias e seguimos na feira de hoxe. Gracias. Gracias. Bueno, magníficas as mesas, non digades que non. Isto é un privilexio, isto é un luxo, é para estar escoitando. E agora facemos un descansiño. Me comenta Isa que mentras non se monta... 5 minutos de descanso. Nos falta algo máis de tempo para ver as mesas. Sí, para ver as compañeiras que están aí, non? Bueno, pois facemos un descansiño de 15 minutos. Alégrame ver que o traballo da profesora Chi Solveira pois vai dando bons froitos. Moitas gracias.
Bueno, sí, xa tiñamos que estar rematando esta mesa. Mira, Carlos. Bueno, retomamos tamén principalmente pola xente que se está retransmitindo por streaming, que teña que ter un horario máis ou menos organizado. Organicémonos. Imos coa terceira mesa dicirlle a Marcos e a Paz que o anterior estuvo moi ben. Pero non imos meter presión porque falamos dos cuidados. Ahora xa meteches, ahora xa está. Bueno, a verdade é que é un gusto que estén con nós tanto Marcos como Paz, e da man de Carmen Casado, xa lle paso tamén a batuta, bueno, a responsabilidade. E imos falar de como proxectos tecnolóxicos, como Design Thinking, Maker Faire, Vermis Lab, pois saben sacar rendemento a esta forma de traballar feminista dos coidados. Marcos, cando nos conocemos fai xa moitos anos. Cando era novo. Máis novo. Fai 10 anos, non? Mais ou menos. Fai 10 anos que veu á universidade con un proxecto maravilloso e que ainda non o víamos ali. A vida pon a cada un no seu sitio. Menos mal que está o Concello aí, espabilando. Menos mal que está Carmen. Menos mal que está Carmen. Bueno, pois adiante esta mesa. Bueno, pois efectivamente, como nos decía Eva, imos a falar de proxectos tecnolóxicos, de innovación, de ciencia, que son ámbitos que moitas veces sempre se nos presentan, e digo se nos presentan porque se rascamos un pouco máis hai moitísima muller na ciencia, pero se nos presentan como ámbitos moi masculinizados. E vamos a falar de dous proxectos. Marcos nos vai a falar da Maker Faire Galicia, un proxecto do que é promotor dende a primeira edición. Vamos pola 10ª e vamos a por outras 10. A ver. Ima e Paz nos vai a falar, Paz Picallo nos vai a falar de Vermis Lab, non? E da actividade emprendedora desta Academia Maker, pero tamén deste espacio de coidado e de xestión das vidas de tantas criaturas. E os dous proxectos, como cando naceron en inicio, non eran proxectos que tiveran unha especial perspectiva feminista. E, de feito, a Marcos isto yo temos afeado en máis de algunha ocasión. Entón, hoxe casi que traemos un converso. Hoxe son as disculpas, creo. Entón, tamén, moitas veces, cando falamos de sacar dese iceberg que víamos antes, todo o que está oculto, todo o que non está no medio, pois para poder sacar isto, para poder aflorar toda esta necesidade, para poder ter un cambio, non chega con que cambiemos unhas poucas, hai que levar ese cambio a todo o que se fai, non? E eu penso que isto o fixestes moi ben na Maker Faire Galicia, parabéns, e contanos un pouco como foi ese relato, quen vos empuxou ou como vos empuxastes a este cambio feminista. Podeiro contar ti tamén, que por manches parte do proceso. Pero bueno, gracias. A ver, na nosa empresa, lóxicamente, non había ese componente feminista, empezando porque somos dous socios e porque nos criamos nun mundo supermachista. Entón, nos cando montamos o estudio, ao principio está enfocado a un estudio de diseño de produto de base tecnolóxica, que era o que nos gustaba, e no proceso de crear ese estudio nos demos contas que había moitas necesidades que non estaban cubertas máis alá do que era o diseño de produto. Entón, bueno, a raíz de estar nun espacio maker en Londres, empezamos a ver cousas que nos parecían máis interesantes que esa parte de diseño de produto, e unha delas foi pois, o movimento maker, non? E todo o que significaba, que ao final o que significaba era compartir en aberto, non? Xerar coñecemento e compartir en aberto. Deseñamos un pouco plan de acción nese Makerspace de Londres, dai xurdiu o que é ora Vermis Lab, xurdiu unha consultora de innovación que é Design Thinking Gal, e xurdiu pois, facer a Maker Faire Galicia aquí. Cando nos puxemos a pensar como facelo e demais,
por casualidades, que ao final nunca son casualidades, non? Da vida, coñecín a Chus Prol, unha gran feminista e unha referente no mundo dos espacios compartidos das comunidades aquí en Santiago. Foi a que montou do outro xeito, se vos sona, pero foi como o primeiro espacio coworking que o petou aquí en Santiago. E coñecina no Curtulgal, porque ela iba a dar unha charla, e nós xusto estábamos buscando un espazo para traballar, porque non tíamos espazo. Nos queríamos montar a empresa, pero non tíamos. Estaba currando no piso de meus pais, nun piso que me deixaron meus pais, que estaba en Londres. Entón fun, e cando estaba na presentación, puxo a presentación con Comic Sans. Entón, na turno de preguntas, en plan hacker, dixenlle, bueno, todo moi guai, pero isto de ter a presentación con Comic Sans, non sei que, tal, bueno. Cando acabou a presentación, fomos a falar con ela, e dixe, mira, moloume moito, nos estamos montando isto, estamos buscando un espazo. E a raíz de aí, a raíz de coñecer a Chus, digamos que foi como empezou a medrar todo o noso ecosistema. Bueno, foi unha muller, non foi un home. Ela foi a que nos puxo en contacto coa comunidade local, puxonos en contacto con outra rapaza que coñecía que organizaba eventos, e a partir de aí tomou forma Maker Fair. E nese primeiro momento, o noso chip xa cambiou totalmente, porque a nosa visión da Maker era moito máis, bueno, que falamos ahora, non? Entre bambalinas. Nos vémoslo na academia, depois vos pode profundizar Paz, pero sí que é verdad que os rapaces en xeral tenden a levar ao límite a tecnoloxía, non? A meter máis motores, a que exploten as pilas, e as rapazas tenden máis a un traballo moito máis fino, con un sentido estético do traballo diferente. E nós, claro, a nosa tendencia natural era robots, impresoras 3D, non? E coñecemos a Chus, depois incorporouse Matilde, Matilde tamén nos acercou ese mundo do arte, Chus o todo o ámbito da comunidade local, do tema dos voluntarios e voluntarias. Entón, bueno, digamos que aí empezou un pouco a cambiar. E durante este proceso, pois, persoalmente, aprendín moito, digo persoalmente, porque moitas destas hostias me caeron a min como cabeza visible, aprendín que ao final montar un evento ou facer un proxecto non só é o que faz, senón o que transmites, non? E na Maker Fair, leccións que aprendemos polo camiño, pois que cando montes un evento e faz un formato de mesas, pois hai que intentar ter en conta o tema do xénero, non porque hai que facelo sí ou sí por ter mitad e mitad, senón polo que queres transmitir, non? Que ao final é algo que tamén pasa en Vermislá, vos comentaron ahora Paz, pero porque temos máis profesoras que profesores, non? Porque vemos que hai unha necesidade, que se está aprendendo moitísimo talento no ámbito STEM, nas rapazas, e necesitan xente que as inspire, non? Pois na Maker pasa o mismo. Entón, bueno, con esa reflexión, esos toques de atención que nos chegaron moito polas redes, pois vas como reeducándote, porque non é fácil, ao final, bueno, creo que calquera dos que estamos aquí mentiríamos se dicimos que somos feministas desde que nacemos, non? Pois estaríamos mentindo, porque nos criamos nunha cultura machista, pero sí que é verdade que te das conta a base dese aprendizaxes e depois ves o resultado e dis, ostra, como de importante é isto de ter referentes para que as rapazas poidan seguir esta liña, non? Que é algo que cando empezamos na empresa con Vermislá, por exemplo, bueno, está aquí Coí tamén, lo pode dicir, tiñamos de 20 alumnos unha rapaza, e hoxe en día de 250 alumnos o 40% son rapazas. Eso, quer dizer, non é algo que se cambie do día e da noite para mañán, é un traballo de fondo, e cando empezamos con Vermislab, xa con estes aprendizaxes da Maker, algo que tiñamos claro, e vendo o que pasaba na aula, é que as mensaxes tiñan que ser moito nesa liña de compensar. É dicir, pois se sacamos fotos, pois teñen que salir máis rapazas. Se contratamos xente para a empresa, teñen que ser máis mulleres. Porque, por un lado, necesitamos referentes, por outro lado, nos proxectos cos que traballamos nós, funcionan mellor as mulleres, desde o punto de vista empresario, datos, cifras, vos lo digo, porque teñen un componente emocional moi importante para os nosos proxectos, e o perfil feminino funciona mellor. E despois, porque senón nos estamos cargando un talento que, agora tamén reflexionaremos sobre eso, non? Que se perde, non? Se non apoiamos con ese referentes, con ese traballo de fondo, en 10 anos estamos empezando a ver os resultados. Vemos que un 40% do noso alumnado son mulleres, hai cousas que mellorar, lóxicamente, hai unha pérdida de talento a partir dunha idade que non, bueno, temos algúns indicios, pero non sabemos moi ben por que pasa, que empezan como as mini-makers super enganchadas con todo o que fan, mole todo o tema STEM e tal, e a partir dunha idade como que abandonan o barco, non? E iso nos dá moita pena, nos gustaría
mellorar nese sentido, pero sí que pasa, non? Eso foi un pouco, bueno, a trayectoria hasta hoxe. Moitos aprendizaxes, e despois tamén hai un traballo de fondo persoal, non? De que tens que evolucionar e entender que se non apostas por un concepto de empresa feminista, non, sobre todo cos proxectos que estamos nós, nos estaríamos equivocando, porque realmente se está perdendo valor, que ao final nos traballamos para facer impacto e para xerar valor, entón se estaría perdendo valor. O sea, máis alá de ideoloxías, de maneiras de pensar, é un tema objetivo, é dicir, se ti tes un valor especial nas rapazas que se desenvolven en proxectos STEM e o perdes, os proxectos STEM que se desenvolvan vai ter menos valor ou van a ter moito máis sesgos. Non? E os sesgos, nese sentido, non, desde o meu punto de vista, non son positivos. Pois falabas agora do talento que tuvestes que incorporar á empresa. Temos aquí unha boa mostra con Paz Picallo. Bueno, lo intento. E contanos un pouco, Paz, como foi esta experiencia. Eu sei de primeira man que moitos dos proxectos cos que traballades coa cativada hai un certo sempre componente de valorización do traballo das mulleres, das científicas, Sí. de maneira moi consciente e moi presente. Contanos como introducistes, como reaccionou a rapazada, as familias. Pues bueno, de entrada yo casi llevo ahora 10 años con este proyecto. Vengo de la industria farmacéutica que, bueno, empieza a mejorar un poco, pero sí que realmente el componente principal siempre han sido hombres, ¿no? Y cuando llego a este proyecto me doy cuenta de que sí que hay que hacer mucho todavía, ¿no? Sí que somos capaces, somos muy buenas, somos geniales, pero tenemos que empujar de alguna manera para que esto continúe, ¿no? Haciéndolo. Entonces, Vermislab es un proyecto que me enamoré de él cuando llegué y que he intentado, bueno, pues trabajar en la línea de que las niñas en STEM, bueno, STEAM, porque metemos arte también, no hay que olvidarse que el arte es tremendamente importante. Incluso podemos trabajar, que yo vengo del ámbito científico, pues podemos trabajar, yo qué sé, podemos hacer arte hasta con bacterias, ¿no? Es un poco la línea que va por ahí. Y lo que intento desde luego es emocionar, es lo que decía también Marcos, ¿no? La emoción me parece que es quizás de lo más importante a la hora de poder transmitir. A mí me encanta lo que hago, pero quiero que hayas también que le encante, que se emocionen. Todos los proyectos que hemos llevado este año a la Maker, que podéis ver en Instagram, es increíble lo bien que lo han hecho, cómo lo han vendido, cómo se han emocionado, ¿no? Pues ese realmente es mi objetivo final, ¿no? Estoy trabajando ahora, quizás, que es lo que estamos viendo, el por qué, siendo las niñas, y yo tengo hijo, pero bueno, tengo que decir lo que es verdad, ¿no? Los niños les encanta explotar, romper, no sé, y ellas tienen eso, un componente estético de aprender tranquilas, la programación se les da increíblemente bien, son ordenadas, no les importa preguntar. Entonces, ¿qué ocurre cuando llega a una edad determinada en el que piensan que no valen pues para ser ingenieras o para ser, no sé, arquitectas o bueno, estas profesiones que yo creo que todavía hay mucho que hacer? De hecho, Javi, que es mi hijo, está en ingeniería y hay 2 mujeres. O sea, no es mentira, estos datos son reales, ¿no? Entonces, ¿qué hay que hacer? Pues mira, yo creo que algo que trabajo mucho también es con los padres. Aunque os parezca mentira, hay muchos padres que a veces vienen con los niños a hacer, cuando tenemos puertas abiertas, vienen, entonces el niño tiene que hacer robótica. Bien, pues está el niño por ahí y de repente ves a su hermana pequeña que está flipando, que le gusta programar, que le gusta, entonces, no, que genial ir a ballet, bueno, que yo no digo eso, por supuesto que sí, pero que se pueden hacer también las 2 cosas, no, una cosa no quita la otra. Entonces la niña quiere hacer robótica y los padres, no, ella a esto no le gusta, entonces digo, mira, sí le gusta, mira lo que está haciendo, ¿no? Entonces a veces, hombre, educando entre comillas, entendedme, ¿no? Son padres. Y decir, mira, yo creo que sí, que le puede gustar, puede gustarle, puede probar. Bueno, pues que pruebe y tal. Entonces, no sé si creo que también a los padres a lo mejor tenemos algo de culpa en algunas veces, o incluso el tipo de imágenes o de sociedad que también tenemos, ¿no? Yo ahora empiezo este curso con influencers pues que son químicas, físicas, profesoras de universidad, para que vean que se puede ser youtuber, que no hace falta tener una youtuber, que solo aprendes maquillarte, a maquillarte y cosas así, ¿no? De arte, por ejemplo, el arte me parece imprescindible, creo que no tiene el sitio que debía de tener, ¿no? Y entonces eso es un poco en lo que estamos trabajando. Eu creo que é moi importante que vayan medrando con referentes e creo que a Maker Fair Galicia hai algo que fixo moi ben porque
asociados ás mulleres, destes a mesma categoría e resaltastes ali a innovación e o que podían aportar e a tecnoloxía que hai detrás de moitos oficios tradicionais que viñan sendo exercidos por mulleres e os ser exercidos por mulleres tiñan unha menor valoración. Contanos un pouco sobre isto, porque eses a moitas tuvestelas que ir a buscar a casa. Bueno, en xeral na Maker temos que ir a buscar a todo Dios a casa. Esa é unha realidad. Molaríanos que viñeran hordas de xente aí que mandaron call for makers, pero ao final como son perfiles que teñen o foco, o hiperfoco na parte creativa, o resto do mundo non existe, sabes? Entón, lanzas unha convocatoria, a peña non se entera, tens que chamarlle, mandarlle mails, casi ir a collelos a casa, cúbreche o formulario, non te preocupes, sabes? É un pouco así. Pero sí, casos, por exemplo, un caso que me ven á cabeza é o de Idoia Cuesta, que non sei se coñecedes, pero bueno, é unha referente absoluta, Premio Nacional de Artesanía, traballa para a Loewe desde fai anos, facendo novas coleccións de bolsos, bueno, amiga, xa unha crack, pois ela veo a Maker na primeira edición e na segunda, facendo un taller colaborativo donde se facía trenzado caótico, non? Que era un oficio que antes era como un oficio masculinizado, sobre todo de viña ela, do País Vasco, ela, digamos, desmasculinizouno. Aquí había en Galicia moitas cesteiras, e o que fixe ademais foi darlle a volta e cambiar e meter novos materiais, facer lá, con plástico, é dicir, como que para nós eso representa moito tamén o que é a Maker, en Idoia neste caso, non? De dicir, como podes cambiar totalmente unha profesión e como podes facela transdisciplinar e mezclar tanto o tema de artesanía, o tema de arte, novos materiais, economía circular, colaboración, bueno, un pouco todo eso. E o que buscamos aí tamén, cando montamos a Maker, fixéramos unha reunión de outro xeito, foi como o noso útero para nacer a Maker, porque aí xurdir un mogollón de cousas. Nesa primeira reunión estaba Idoia Cuesta, estaba Matilde, estaban referentes en diferentes ámbitos, artesanía, arte, impresión 3D, crochet, do it yourself, e dai xurdiron un pouco cales eran as referentes en cada ámbito, e sí que intentamos, porque o fácil logo ese sido, vale, porque son os referentes en xeral, non? Pois nun ámbito como a Maker, normalmente vanche salir tíos, non? É o máis normal por un tema cultural, non? O que falamos. Entón, sí que nos puxemos ese sesgo de decir, vale, primeiro vamos a buscar cales son as mulleres referentes en estes ámbitos. E forzar un pouco o tema de, joder, pois damoslle prioridade, porque é a maneira de facer referente, non? E pois xa foi como algo natural, sabes? Hoxe en día xa algo como natural, é dicir, non, cada vez que montamos un evento, se non vemos que está equilibrado a nivel de xénero, xa nos chirría. E ora, o mellor é que xa nos sale natural. Xa os últimos anos vale, vamos montar unha mesa, faz un reconto de todas as persoas que participan na Maker, e dis, ostra, pois mira, máis mulleres que homes. Creo que foi a primeira Maker Fair a nivel nacional onde pasou iso. E internacional. E internacional probablemente tamén. E bueno, estamos moi orgullosos por iso, polo tema de que, joder, estamos aportando máis valor que o resto de Maker Fairs, porque é un valor que en moitos casos se está perdendo. Pero non sei, ora sí que no seu momento foi un proceso, non vou dicir que fora algo que salira natural, foi un proceso, porque ao final cando te critican ou cando che dan un feedback que non che mola, sobre todo se tes un carácter perfeccionista ou competitivo, como é o meu caso, pois fastídeche, non? E doiche, pero despois, unha vez pasa o primeiro hostiazo, despois empezas a pensar, en plan, joder, pois igual teñen razón. Entón, igual teñen razón, igual teñen razón, basicamente. Sí que é verdad que, bueno, depende como cho digan, hai xente que non che sabe dar feedback, pero pasa en todos lados. Pero sí que é verdad que ahora, despois de darlle esa volta, esa reconstrucción mental por a nosa parte, o entendemos como algo natural. E de feito, bueno, lo pode decir Kiko tamén a nivel de empresa, cando sacamos unha oferta, a tendencia é contratar mulleres. Para non ser algo natural, por qué? Porque a nivel de resultados é mellor para a empresa. Xa partindo deso, sabes? É mellor. E despois, lóxicamente, porque está toda a parte de referentes, e porque sabemos que é o camiño que temos que seguir. É o que nos... Se o fixéramos de outro xeito, creo que seríamos irresponsables con a nosa misión como empresa, que é facer impacto e cambiar as cousas. No caso voso, cando traballades coa cativada, hai unha cousa que me parece moi importante e é
todo o traballo que facedes de empoderamento, de liderazgo, de que se fagan donos e donas dos seus proxectos, de que os contan en público, crean un relato, traballades tamén moito a linguaxe audiovisual que lles gusta tamén, non, xeracionalmente, e que se sintan protagonistas. Cando facedes ese traballo, vedes diferencia entre eles e elas? Pues, a ver, hay un poco de todo, como siempre, pero sí que es cierto que los niños tienen un componente un poco como más vergonzoso, les cuesta bastante más. Es cierto que los que veis, todos los perfiles que veis, los hemos trabajado también mucho tiempo, entonces, claro, de cómo empiezas a lo mejor a hacer un relato con ellos, porque les enseñamos a hablar en público, que les va a venir muy bien el día de mañana, pero incluso pues, a venderse bien, a que se sientan a gusto con las cosas que hacen, ¿no? Pero sí que las niñas, en general, esa parte del habla la tienen más desarrollada, son más conscientes, lo que decíamos antes, ¿no? A mí me preocupa muchísimo el tema estética, ¿no? Es como cuando digo, si vamos a hacer una foto que a lo mejor vamos a poner... Perdona, cookie. ¿Qué de cookie? Sí, bueno, puede ser cookie, pero claro, es que yo estoy mucho con el Feng Shui y ahí Marcos y yo con el Feng Shui nos andamos peleando, porque yo necesito Feng Shui en mi vida y él le da un poco igual, ¿ves? Es el ejemplo. Con esto creo que resumo perfectamente. Es muy ¿no? gráfico. Es muy gráfico, porque es así. Y además es como, no, Marcos, es que esto a mí es que no tiene Feng Shui, entonces nos andamos peleando bastante por esas cosas, ¿no? Incluso la presentación, lo que es cuando hacen un proyecto que lo presenten, pues que esté bien, pero lo hacen todos ellos, ¿no? Entonces, a veces digo, no, esto no me vale, esto es un churranco, o sea, esto no se puede presentar, ¿no? Entonces, claro, entre el humor y la gracia y tal, vas consiguiendo que ellos mismos se den cuenta de lo que es un proyecto bien hecho para luego poder defenderlo también. Pues claro, ¿cómo vas a defender algo que está ahí de aquella manera? No se puede defender, ¿no? Y aprenden eso, a hablar en público sobre todo. Entre ellos, además, trabajamos también que se valore siempre en positivo, es decir, si tienes que hacer una crítica que sea de una manera positiva, que se puede hacer, no hace falta, porque los niños, es una mierda. Pues no es una mierda. Que no te guste no significa que esto sea una mierda, ¿no? Entonces, bueno, trabajamos mucho este tipo de lenguaje, que se respeten mucho unos a otros, ¿no? Y el resultado, pues bueno, yo este año además estoy especialmente orgullosa porque hemos creado empresas. Claro, además está tu niña, lo tengo que decir porque las adoro, es un equipo maravilloso, ¿no? Han hecho piña y después todo lo demás ha salido de ellas. Sí que es cierto, bueno, ya llevan más años con nosotros, ¿no? No es lo mismo con los niños que empezamos, incluso hay padres que cuando ven a los niños en estas situaciones no lo entienden, pero si es que mi hijo no habla, si es que mi hijo tal, entonces sorprende un montón, pero está muy trabajado, o sea, no es casualidad, claro, y sobre todo quitar esa vergüenza que cuando son pequeños no la tienen, pero a que a medida que van avanzando en los cursos, incluso hay una cosa muy curiosa que ya lo he analizado ahí por estadística, cuando yo les doy papeles grandes y tienen que hacer un proyecto, ¿no? Entonces los pequeños lo llenan todo, no les llegan, le doy otro papel, me da igual que lo hagan en el suelo, por las paredes. Cuando empiezan a crecer y llegan ya a la ESO y ya, bueno, empezamos a ser adolescentes, el dibujo pues ya me lo hacen en una esquina, es que yo ya no sé dibujar, es que no sé hacer esto, o sea, esa vergüenza que no sé, donde la aprenden realmente, ¿no? Es algo que tenemos que trabajar. Y dije, no, a lo grande, o sea, tienes 2 metros de papel, escribe, ¿no? Crea, inventa, y es un poco lo que trabajamos. Hai outras cousas que fandanos a Maker Faire unha feira un pouco especial e eu creo que tamén é a transversalidade con outras cuestións, non? Foron cartaces da Maker mulleres maiores, mulleres racializadas, persoas con discapacidade. Eso ten unha componente final que vai permeando a todo o conxunto das actividades, da programación e demais, que o mellor fai tamén que se sintan máis apeladas as mulleres. Pensades que isto funcionou así? Pode ser que se transmita, bueno, unha sensibilidade diferente e que iso pode atraer máis o perfil de mulleres, pode ser, non o sei, non o teño medido. Sí que é verdad que hai moito público feminino na Maker, cada vez máis. Pode ser que iso inflúa. Sí que é verdad que se nos puxemos un reto na Maker, era ser a Maker Faire máis inclusiva do mundo. Creo, non fun a todas,
unha moi poucas, moitas menos das que me gustaría, pero creo que se non o somos, vamos nese camiño. Este ano, por exemplo, en área central, todos os stands tiñan unha pegatina en braille para que unha persoa cega pudese ser autónoma e saber cal era o expositor e o nome da persoa que estaba nesa mesa ou nese stand. Pechou o evento Christian Sainz da 11, que é un rapaz que, bueno, que quedou cego, que contou ali a súa historia, saliu todo Dios chorando dali, emocionado. Moloume moito que xusto coincidiu que estaba el acabando e todos os rapaces estaban chegando para o tema dos premios. En timing foi perfecto porque xusto chegaron e ele estaba falando de a importancia que lle damos a chorradas, non? E a pouca importancia que lle damos a outras cousas que son fundamentais. Falaba do tema da tolerancia a frustración, de non rendirse, sabes, como que ao final son valores que van moito ca nosa empresa e co que é a Maker, non? De resiliencia. A nos cando empezamos, vos pode dicir Kiko tamén, nos adiantamos en timing a nivel cultural do que pasaba neses momentos aquí. E houve proxectos que non arrancaron e tuvemos que esperar tempo, e iso ao final o que che leva a ser resiliente e que acaben saindo, non? Iso tamén tratamos de transmitir na Maker, en Vermislab, na consultora. O sea, rapaces, vos pode dicir Paz, que presentaron o seu proxecto na Maker, non quedaron satisfeitos, aínda que a xente gustolles e tal, e acabou a Maker, e na primeira clase que tivemos con eles e con elas, era, sabes que? Querémolo facer outra vez, e querémolo mellorar. E pasounos con un proxecto que é unha máquina destas recreativas de sobremesa, das antigas, das arcade, que só funcionaban se ti metías pilas gastadas, e iso foi porque detectaron que había necesidade de reciclar as pilas nos coles. Entón era unha maneira de motivar aos seus compañeros e compañeras a que reciclaran. Entón fixeron a máquina, metías unha pila que estaba acabada e dabache unha partida. Pois na primeira vez que a fixeron era un cacho de cartón, unha pantalla, entón a xente metía as pilas e tiñan un botón que encendían a pantalla cando metían a pila, non? E xeron, o concepto está guai, pero hai que darlle unha volta, non? Entón, o ano seguinte preguntáronos como podían facer o mecanismo, dixemos a tecnoloxía esta, formámoslos na programación e presentaron o proxecto. Eso tamén fala, pois, deso, non? Desa parte que intentamos levar todos os proxectos, e na Maker tamén. E eso transmítese cos referentes que ti pos, non? Neste caso, Cristian, tamén veu, bueno, a primeira rapaza, a primeira nena que saliu na portada da revista Time, veu unha señora de Extremadura que imprimía en 3D, xa foi unha charla espectacular. Veu Manuela Carmena, que, bueno, foi online cando estamos en pandemia, pero sí, xa creo que esa parte de sensibilidade sí que se capta, e nós polo menos sí que desde a primeira Maker tiramos e sabemos que o movimento Maker é moito máis que facer tecnoloxía, aunque moitas veces a xente quedase nesa capa de impresoras 3D, mundo friki e tal, que nós sempre dicimos, para nós o friki é o que aporta valor, eso que quede claro. Xa, o friki o diferente é o que aporta valor. Se non eres friki, preocúpate. Pero sí que é verdad que para nós é a maneira de entender, é dicir, a Maker, o movimento Maker, os movimentos colaborativos que queren cambiar as cousas van moito máis alá da tecnoloxía. Este ano, por exemplo, en área central foi unha xornada específica de emprendemento e innovación social. E creo que temos que ir por aí, que a Maker ten que ir por aí. A tecnoloxía está ben, pero é unha ferramenta. O sea, o fin é facer impacto, axudar a xente, coidar a xente, non? Isto tamén vai de coidados, e creo que, non sei, isto todo me parece tan natural ahora mismo, sabes? Igual fai 10 anos o vía diferente, pero ahora vexo tan natural, e digo que non é outra opción. Quer dicir, cal é a outra opción? Cal é a opción mellor que esa? O sea, non a vexo. E que pasa cando saídes a facer a vosa labor como consultora ás empresas? E vades con esta visión? Pois ahora mismo, mira, desde a pandemia, eu creo que fixemos clic. Hasta a pandemia decíamos sí a todo, ahora decimos sí ao que nos apetece. E traballamos ca xente que queremos traballar. Entón, se desde unha empresa me van a cuestionar que teña a unha rapaza facendo un traballo que supuestamente ten que facer un tío, é que xa non hai nada que falar. Non vamos a traballar con esa empresa, me parece tan lógico. E despois, en todo o que ten que ver con tema de inclusión, por exemplo, tamén é un básico, pero isto é un básico desde o principio, no sentido, nós ao mellor antes non víamos tanto a inclusión desde o punto de vista da discapacidade, ora vémola dunha maneira máis integral, pero sí que o víamos desde o punto de vista de que
as ferramentas de innovación, as metodoloxías áxiles, teñen que ser inclusivas. Que quere dicir isto? Que todo o mundo as pode utilizar. Todo o mundo é todo o mundo, desde un simple usuario que está probando un produto desa empresa hasta o director xeral, a unha persoa que está de paso, é dicir, a un neno, unha nena. Ese para nós era o enfoque. Que pasa? Que a raíz de explorar outros camiños nos demos conta que temos que intentar traballar en todo o aspecto de inclusión. Incluso en Vermis Lab, que era algo que non era pretendido ao principio, non era buscado, empezamos a chegar moitos nenos e nenas de o que eu chamo como aspecto altamente sensible, que xa sei que técnicamente non está ben dito, pero, bueno, unha maneira de entendernos, non? Poñedelle as etiquetas que queirades, de hiperactividade, alta capacidade, Asperger, autismo, que queirades, pero sí que empezamos a chegar a un aspecto de rapaces e rapazas que non é algo que foi intencionado, empezaron a chegar a nós, e iso axudounos a crecer como proxecto e a evolucionar. Entón, para a nosa inclusión ahora é tan amplia como todo o que é diversidade, en todos os aspectos da vida. É o que nos ten sentido. E cando íbamos con empresas, tamén o facemos saber. É dicir, a mí non me vale facer un proxecto de innovación e que non participe o usuario. O sea, non me ten sentido ningún. É dicir, podelo facer, pero o aporte de valor xa vas a perder moitísimo. Non me ten sentido facer coller a 20 enxeñeiros, homes blancos, europeos, nunha sala a xerar ideas. Eso é unha mierda. O sea, así de claro, porque ao final vai ir con un sesgo brutal e a riqueza dos resultados non vai estar por ningún lado, non? Cando vas a unha empresa e montas grupos, algo que para nós é básico é dicir, ainda que teñades 4 mulleres na empresa, quero as nos grupos, e quero unha muller en cada grupo polo menos. O sea, é que ten que haber diversidade, porque os resultados, xa te digo a nivel obxectivo, sabes, é o que ves son peores. Se non hai diversidade, hai sesgo. E se hai sesgo, bueno, vemos un pouco a nivel social o que está pasando, non? As cámaras de eco que hai nas redes sociais e demais. Cando escoitas solo o que queres escoitar, o discurso radicalízase. Eso se o levas a sociedade, pero levalo ao mundo da empresa, é o mismo. E Paz, contanos para pechar como ves o futuro ou que lle dirías, non, a esas familias que apartan a nena discretamente dos robós por si se lles pega algo. Yo se las robo, digo, no, esta niña se queda y se queda, no hay más que hablar, o sea que sí, convencer, sobre todo convencer, trabajar en mucho a pie de puerta, aunque parece que eso es algo que hacemos, bueno, los padres te hablan, te comentan, entonces a pie de puerta, hay que, o sea, cada persona desde nuestra pequeña parcela ejercerla, ¿no? Nosotros lo ejercemos desde las redes, desde eso, hablar con los padres. Ahora vamos a empezar con un proyecto muy bonito que es precisamente para los padres, ¿no? Es la escuela de padres y que además está teniendo y va a tener bastante éxito porque es donde vienen a hablar un poco de qué está pasando, qué ocurre, las nuevas tecnologías, sobre todo a veces el desconocimiento. Creo que es importante el desconocimiento de los padres hacia, por ejemplo, las nuevas tecnologías. Eso es un tema que hay que tratar preferentemente. Ya no solamente por seguridad de dónde tienes a tu hijo metido, porque los niños, por ejemplo, en este caso, más que niñas, o sea, los niños tienen muchísima más tendencia a ser jugadores que las niñas menos. O sea, ahí ya nos diferenciamos también, ¿no? Pues eso, información y machacar y todo lo que esté en nuestra mano de que nosotras podemos y que no hace falta que casi nos lo diga nadie, pero ellas mismas se lo tienen que decir todos los días, ¿no? Y es un poco en lo que yo trabajo y evidentemente, bueno, estoy consiguiendo resultados y estoy contenta porque, bueno, ahí estamos y hay que seguir, por supuesto. Bueno, pois, como se ve, os proxectos a veces non nacen feministas, nin as empresas, nin os eventos, pero poden facerse feministas polo camiño e poden contribuir así a ter un maior valor social. Moitas gracias, Paz, moitas gracias, Marcos, e seguimos co programa Xornada. Gracias.
Vexo a xente moi cómoda sentada. Erguémonos e pa atrás coas emprendedoras, Imos pa allá. Veña. Eso queda aí. Imos falar con elas, que falen elas. Ide pensando a ver que me contades de que facedes, Por favor. Me encanta que ensines a falar en público. Eu ensino a falar en público. Cantoume. Ai. Cada unha nos seus postos. Vouvos facer a pregunta do millón. A pregunta do millón que ides escoitar un montón de veces na vosa vida. E ti que fas? Ti que fas? E a mí, menos mal que sabe moi ben a importancia da comunicación aquí, porque maravillosos na miña experiencia, non maravillosos, pero cada vez que pregunto, e ti que fas? Non teño idea de que decir. Quer dicir, o proxecto non está, a súa conversa, o seu discurso non está á altura do que realmente tedes. Co cal, por favor, prestade atención á comunicación, porque a comunicación está en todo, a comunicación é todo, e ademais somos o que comunicamos. Co cal, veña, que a decirme, e ti que fas? Veña, e ti que fas? Pois eu estou nun proxecto para compartir vivenda. Colle o micrófono. Con un montón de persoas de diferentes idades, unha comunidade aberta, unha vivenda colaborativa que esperamos que se construa na comarca de Santiago ou arredores, con 20 kilómetros de marxe, no que pretendemos pois compartir a vida, que a arquitectura sirva para favorecer o encontro das persoas, o encontro entre as distintas idades, a conciliación, os coidados mutuos. Que entendiches? Que fai? Que ofrece? Faltame datos, non é un resumen. Que che falta? Que falta? Que falta? Non examen, aquí estamos aportando todos. O máis importante, cando nos facemos un discurso, é que interpreta a nosa audiencia. Por que? Porque xa sabemos o que vai interpretar a nosa audiencia. Co cal, que... Gracias, pasamos ao seguinte. Non, estivo ben, escaso, faltoulle datos, pero estivo ben. Entonces, que quero? Que vosotros saibades como tedes que presentarvos de tal maneira que o voso público entenda perfectamente que facedes. Xa felicitei, como che chamas? Paz, a Paz, porque eu ensino a falar en público e tal, cando dixo que ensinaba aos pequenos a falar en público, emocioneime toda. Ai, sí. Que lle falta a este espacio colaborativo? Que dá? Vale, un espacio colaborativo, resumimos, na comarca de Santiago, máis ou menos a 20 kilómetros, a arquitectura está ao servicio das persoas, que máis? Moitos datos. Que? Que o que buscan aquí? Que buscades aquí? Que os que vos coñezcan, non? Claro, pero me faltan datos. Faltan. Exacto. A que público vai dirixido, ahora non lo conta, a que público... Todo isto, todos, porque isto todo é lo que integrarnos a vosa presentación. Cada unha adaptada ao seu proxecto, ao seu emprendemento, pero todas dar estos datos. O que público está dirixido, faltame máis datos. Custe, non? Canto custa? Canto hai que pagar para estar aí na Alpariza, que non... A marca persoal, o noso caso, a marca comercial, porque a marca persoal é das emprendedoras, a marca comercial é dos proxectos. A marca persoal sempre, e a marca comercial cando a tedas e non... A miña marca persoal e a miña marca profesional. Eu son Mar Castro, tanto a nivel persoal como a nivel profesional. Ti tes unha marca profesional que Albariza. Tes que decir a túa marca e a marca Albariza. E que a xente que vaya ya asociando a Albariza que a vivendas colaborativas. É importantísimo eso. Se non o decides vos, non se vai saber. Imos falar de cartos. Dou resposta a todo ou só a isto do curso? A ver, Peña, porque levas un rato. A
A todo, dalle. A ver. Un momento, espera. Outra pregunta máis e xa fai un discurso completo. Que máis nos faltou? Outro dato importantísimo. Cantas vivendas? Ben, outro dato máis. Cantas vivendas e para canta capacidade, porque o mellor son 10 vivendas, pero caben 40, eu que sei. Vale, que máis? Faltanos outro dato. Dixo que aún non está. Tipo de propiedade ou tipo de contrato, como funciona? E por último, que me falta? Algo, canto podo ir a vivir aí? Aínda non está feita. Vedes a diferencia deste discurso e todos... Pero isto é habitual en todas vos, me refiro. É habitual que cando vos preguntan que facedes, como vou falar 2 minutos ou un minuto? Nun minuto contas a media Biblia, se queres. É dicir, hai que prepararlo. Entonces, sempre temos que preparar toda a información. Ahora xa, hilas todo, da resposta, son as preguntas principais que nos facemos dos proxectos. Neste caso... E miro para a cámara. Veña, conta ya. Pero, mirad. Olvidádevos, ai, estáme grabando os deus os pelos, tal, que horror. Un truco para que os sintades máis cómodas falando en público. A cámara é a vosa amiga. A dunha amiga vosa que queirades, dame igual. É como a vosa irmá, a vosa parella, dame igual, a unha muller mellor. Falade a unha muller e contarlle as bondades todas que ten. E olvidádevos de que é unha cámara. Porque, gracias á cámara, as que están do outro lado poden veros. Sen cámara non vos ven. Co cal, bendita sea a cámara, oh? Veña. Bueno, eu son Cristina, pertenzo a Albariza, vivenda colaborativa. Albariza é un grupo de mulleres e homes de diferentes idades que estamos construindo unha vivenda para o noso futuro. Neste momento é un proxecto, entón, aínda non temos un terreo, uns cartos ben calculados, aínda non o temos todo, sabemos que vai ser un proxecto por debaixo do mercado, sabemos que imos compartir un montón de servicios, sabemos que a vida en Albariza vai facilitar a conciliación familiar, vai facilitar os coidados mutuos, e a todo isto invitamos a colaborar. Estamos neste momento buscando persoas por debaixo de 55 anos, pois para equilibrar a sostenibilidade das idades e dos coidados, e mañá temos un acto público no Centro Sociocultural do Ensanche, este acto público no que virá xente que xa vive en cohousing, que pode explicar moi ben como é a vida dunha vivenda colaborativa. Virá Alberto Escudero tamén, da Ludoteca María Miramontes, que sabe moito sobre conciliación e as dificultades das familias de Santiago de Compostela. Virá Isabel Redondo, que sabe bastante de traballo comunitario en Vite, e eu mesma presentarei o proxecto de Albariza, o que todos estades convidados, e que será en breve, pero non sabemos canto. Non é o mesmo... Non é o mesmo que digas en breve a que digas contamos que sexa no último trimestre do 2026, por exemplo. En breve moi abstracto. E despois teñen... No, porque ti tes un proxecto máis. Ti non tes un proxecto de cantos... Se as cousas van, según temos previsto, queremos empezar a construcción no 2025, por exemplo, a finais. Pero é moi abstracto. E despois chamoume a atención cantidade de servizos, pero non pronunciaches ni un. A xente non pensa. Isto é moi duro decirlo, queda grabado, pero é así. Non pensa. Quero decir, outro día, no? Ti que vendes? Ti que arreglas? Facía arreglos e vendía nunha mercería. Que vendes? De todo. Pero que de todo? Mar de todo. Digo, empezoume a decir cousas que eu non tiña ni idea que vendía. Co cal, non deades por feito que entenden ben o que decides. Decídelo vos, con nombre e apelidos. Servicios, pronunciádeme 3. O 3 que sean diferenciadores, por exemplo. E despois dixeches, por debaixo do mercado. Me imagino que será o custe, pero tampouco é un dato. É dicir, as datos non é unha crítica, isto é importante, estamos facendo aquí en confianza para que saibades o que tedes que a presentarvos, Entonces, por debaixo de mercado é algo como non decir nada, basicamente, ¿no? Van a ser asequibles ou para rentas que se moven nesta cantidad, estos ingresos. Vale, moitas gracias. E ti te chamas? Cristina que? Cristina para túas amigas, para a túa familia.
profesionalmente a marca persoal leva nome e apellidos. Eu, para a miña familia e amigos, son Mar, Marecita, Marcita, Marciña, María. Eu sou de moitas formas distintas. Eu, profesionalmente, son Marcitro, punto, non hai máis. Así que, veña, que faz? Quen? Veña. E ti que faz? Aquí hai que darlle caña que imos, non? E quero que falen todas. Bueno, eu son Yolanda Pena Boquete e o que fago é intentar cambiar as políticas. Cambiar a políticas? Sí, políticas e o proxecto é que sean máis igualitarios. Entón, nós o que ofrecemos somos a Economics, unha spin-off da Universidade de Santiago de Compostela, e acabamos de facer unha aplicación Smart Tío, que o que intenta é, o que fai, non o que intenta, é calcular o impacto directo e indirecto de un proxecto ou unha política. Que significa isto? Que calculamos cal é a produción, por exemplo, deses bolsos, canto emprego tiveron, e despois tamén de as telas que se necesitaron, etc. etc. A diferencia que facemos é que isto poida usar calquera, sea político, sea unha persoa que implementa un proxecto, etc. Será unha plataforma que estará ahora disponible a partir de novembro, donde podes ter simplemente para facer unha simulación de solo un mes, ou podes ter todo o ano. Os resultados mostraríanche, por exemplo, que impacto ou que ten sobre emprego tanto masculino como femenino. Podes ver o gap que hai agora no mercado, que, bueno, despois podémoslo probar. Realmente non hai casi gap. Traballos de homes e mulleres están a 90%. Por qué? Porque están en distintos sectores. Cando facemos ese proxecto non vai ser neutro. Vai normalmente crear ou máis empregos de homes ou máis empregos de mulleres. Eso non quere dicir que non se teña que facer, pero sí que temos que saber que está pasando para poder poñer medidas correctivas. E isto ahora, ademais, Europa si o vai pedir. Veña, estás. Ao final, o Obradoiro, cada unha das que falades, ides decir nunha frase curta o que facedes. Así que, pensades logo. Complexo que fan, non? É complexo de entender, quero decir, non é fácil de entender, non é doado, hai que, claro, hai que explicarlo moi ben, por aí. Fan. Non pasa nada, mirade, hai proxectos que son moi difíciles de explicar e que demandan máis adicación, máis asesoramento, moitas preguntas, moita concreción, porque a concreción é básica. Entón, neste caso é bo que o saibas para ver onde tes que afinar, onde tes que poner o acento, onde tes que insistir, que palabras hai que cambiar, que outra información hai que incluir tamén. E sobre todo ter coñecemento do tema. Que non, ti tens que entender o que fai, non, porque se non se adica a xente que coñece iso. O que entendín é que estudian que investimento faz e que, digamos, porcentaxe directo ou indirecto ten sobre outros, digamos, campos industriais ou comerciais. A ti para que te vale saber eso? Como te afecta a tua empresa, o teu emprendemento? Para ver, por exemplo, digamos, se eu quero vender un proxecto ao Concello ou á Xunta, pois, decir, pois, se invirten 10 euros en políticas ou proxectos de adestramento, pois, eso vai repercutir en factor textil ou sector, digamos, de empleo, sector de empleo, pois un 20% en promover empleos de mulleres no sector de adestramento. Vale. Claro. Sí. No, micrófono. De hecho, é máis complexo tamén, A ver, que é fácil. Que a partir de agora imos ir xuntas. Porque fixemos algo de trampa. É que ela estivo antes no meu stand e enseñei a aplicación. Bueno, a mí pero xa me así é moito parecera que deixo que castou todo moi ben. Viste que mantiven, fue amando o mercado. Venga. No, pues dillo, non pasa nada. No, que eu desde o meu punto de vista non captei nada. O sea que é que non entendín a función. Estamos falando de críticas constructivas. E estamos nun obradoiro para aprender a comunicar ben e para facer unha boa presentación, non para aplaudir a xente.
Xa o sei, sí, sí. Claro, Bueno, ou para mí ou falou moi rápido ou conceptos que eu non... Claro, sí. Por exemplo, o concepto GAP, que o dixeches mínimo 2 veces, creo que moita xente non entende. E ti dirás, o concepto GAP, ti dirás, es que GAP é unha palabra que hai que metela. Métea. Pero a continuación, non, métea, pero explica. O GAP, que é a proporción, que é a relación, o que sexa. Ti que dixeches? Que tampouco entenderas o que? Non entendí a pregunta. Que dixeches? Eu entendí un pouquiño tamén. Bueno, o sea, o impacto que poden ter X procesos, non? Na sociedade, non vou seguir falando. Vale, é un proxecto difícil de explicar, ollo, é máis fácil de explicar algo visual, moitísimo máis fácil que algo que, e materia que non podes tocar. Entón tamén hai que darlle esa prova de confianza que non é fácil. Sí que é certo que ti tes que ser moi precisa. Que isto dixeches que vale para tamén as que están aquí. Eu creo que teñes que concretar moitísimo máis o teu público obxectivo, moito máis detallado. E realmente a xente quere saber que se contratan a aplicación, que gañan. Productividade, visibilidade, coñecemento, aforro de custos, que gañan. Entón ti tes que contar menos, pero ir máis ao que a xente vaite comprar a calquera de vos. Vaite comprar ou ben porque lles gusta o produto, ou porque o servicio cómodo, porque lles facilitan a vida, esas cousas que vamos falando. Entón tes que, como menos palabras, é difícil, insisto, podes facer unha presentación perfectamente, ollo, pero hai que preparala moito, pero é difícil porque non se ve. E de repente unha aplicación, eu teño que tolear con outra aplicación máis nos teléfonos con todas as que teño. Digo, chas, disculpas que dá todo o mundo, cando falamos, cando asesora a xente que ten aplicacións, outra máis. É así, é outra aplicación máis, claro. Pero por que teñen que tener esta aplicación no seu teléfono inteligente? Por qué? Eso é o importante. Entonces, no teu caso, eu empezaría dicindo a principal ventaxa. Cale? Claro, depende dos públicos, non o mismo unha institución, pero estás neste público de mulleres emprendedoras. Entonces, nun público de mulleres emprendedoras, cale a principal ventaxa para que elas contraten o teñan, o descarguen, o chámenlle como queres, esta aplicación. Vale? Subvencións europeas, pois é importante, quero decir... Se sepa, por exemplo, se invirten no teu negocio, cantos empregos directos e indirectos, sea de outros, se crean. Exactamente, o sea, por eso vou levar. Bueno, moi ben, pois é unha ventaxa importante solicitar fondos europeos, ou como dixo ese, se cando queres pedir fondos, agora é unha necesidade, o sea, isto non é unha aplicación que sirva, pois, peso, para unha cousa de solo un bolso, e máis para poder solicitar. Que non vale, di pa que vale. Sí, toda razón. Porque moita xente non fago, non sei que eu non vendo, non me fales do que non fagas ou non vendes, falame do que faz. Sí. Ou non. E temos moita manía de decir eu non. O que ti faz, para que vale? Para os fondos europeos e de outro tipo. Bueno, pois xa é unha ventaja. Que querías dicir ti? Eu quería dicir que ou me equivoquei, ou me equivoco no que eu entendín, pero creo que o seu proxecto tamén vale para que calquera de nós podamos decir que cando consumen os nosos produtos, compran e consumen un produto diferente que aporta valor máis alá de simplemente o valor monetario que nos dan a nós. Entonces, porque eu quero falar con ela porque a mí me interesa. Eu é certo que traballo con proxectos europeos, pero creo que esa parte de aporte de valor creo que é fundamental, como cando certificamos un produto. Por que certificamos un produto? Porque nos aporta valor, e eu creo que o teu proxecto aporta valor. E vai anotando. Facemos un parón. Anotade nas vosas axendas 1 de outubro, de 10 menos cuarto a 2 da tarde. Temos unha xornada de mulleres líderes, mulleres da economía social. Cal é o título exacto? No, digo o evento do 1 de outubro. Mulleres na economía... Mulleres líderes na economía social. É toda a mañá na Casa Johan Torres. Va a haber unha... Casa Xoana, como se nota que son de Lugo non de Santiago, que non a coñezo. Casa Xoana Torres, a ver, unha charla, 2 paneles e algo moi importante, un debate entre as relatoras e as asistentes, así que
O día 1, ali os quero, que eu intentarei, se non podo vir, intentarei polo menos conectarme. Pero é un tema moi importante. Ademais, no debate vaise falar do liderado femenino, modelos de liderados femeninos, eso é importante. Seguimos. Que máis por aquí? Veña, que faz? Ti de quen vesendo, a que te adicas, que faz? Son as típicas preguntas para saber o teu proxecto. Bueno, aí vou, corríxeme. Pero aquí estamos aprendendo, non estamos facendo outra cousa, aprendendo, nos relacionamos, porque eu quero que os leivades para casa algunha recomendación, que os sintades seguras cada vez que faledes do vosso proxecto. É a idea pola que estou aquí, para que diga, ai, que ben, xa dou toda a información necesaria, moi ben. Bueno, vamos a aprender. Veña. Bueno, chamo Maribel dos Anxos e traballo nunha cooperativa. É unha cooperativa gráfica. Somos unha imprenta e editora. E, bueno, estamos metidos máis proxectos, en moitos proxectos sociais, porque nós, cada cooperativista tamén somos activistas, tanto na educación como lingüistas, como todos sempre andamos metidos en proxectos sociais. Entón, o noso valor, quizás, bueno, algo que tamén nos gusta dicir é que somos unha imprenta moi familiar e o que nos pretendemos conseguir é ese contacto directo co cliente e facer que o seu proxecto, pois, facelo realidade, non? Entón, tanto realizamos o que é a autoedición dun libro desde cero, falando pois co cliente ou coa clienta, a ver onde quere ir, tanto o estilo que quere realizar ou como quere a impresión. Bueno, aquí teño exemplos varios de autoedicións, tanto como imprimimos para editoras, como imprimimos para outro tipo de proxectos, entidades, o que for, non? Depois tamén falei así con algunhas persoas, bueno, algunhas xa nos coñecemos, e pois eu necesitaba algo que fose así, porque, entonces, bueno, intentamos axeitar a necesidade da clienta ou algo que se poida plasmar nunha impresión. A cooperativa chamase Sacauntos. Estaba con o meu nome e meu apelido. Sí. A cooperativa somos 7 persoas. Onde estades? Estamos en Santiago, na Rúa Torreira. Estamos ali, sitos ali. Podes visitarnos cando queirades. Na web, onde tedes web, páxina, red social, non sei. Que tedes digital para que se vos coñeza? Temos unha páxina web, temos Facebook, Chégame coa web, porque os iconos das redes sociales estarán na web. Saber a web é suficiente. Non deades moitos datos porque a xente tamén enchese a cabeza, non o recorda. Páxina web. Non, es que a mí me funciona moi ben o Instagram. Pois o Instagram. Non, LinkedIn, pois LinkedIn. Pero suficiente, Vale. Preguntas? Que fai? Imprenta, que máis? Editora, que máis? Que tipo de libros? Sí, bastante. Tamén. Vale. Sí. Dous servicios claramente diferenciados. Por un lado, imprenta, por outro, editora. Dentro da imprenta, que imprimides? Todo tipo de material. Que a xente así na imprenta non sabe que é todo tipo de material, sabe que os cartéis e xa non sabe nada máis. A ver, imprimimos o que é papelería, cartón, fórex, camisolas, lonas, todo o que sexa imprimible. Todo tipo de materiais. Sí. Absolutamente todo. Que plazo dais? Canto tempo tardades, máis ou menos? Entre X e X días? Sí, por exemplo, os libros, os libros, claro, damos 10 días. Moi ben. Serían 2 semanas, entre que o libro entra e o libro sai. Pois 2 semanas. 2 semanas. Será que hai que ir ao que podades cumplir. É moi importante, claro, pero o temas sociais, tal, te frenaste aí un pouco, entonces é moi importante que a xente teña claro imprenta e editora. Imprenta, todo tipo de material, absolutamente todos. E tamaños tamén, o tenedes unha limitación en tamaño, imagino, non? Sí. Claro, pois hai que saber... No,
Depende, porque os poden pedir, eu sei que hai imprentas que teñen limitación, por eso ti saberás. Despois, e tamén prazos, e por último tamén, editora, tanto de libros que unha persoa quera imprimir, como libros para editoriais, nun plazo mínimo de 15 días, é dicir... Máximo de 15 días. Bueno, eso os individuales, os das editoras, me imagino, bueno, nun plazo de 15 días, comprometedevos a eso, vale? Quítalle mínimo e máximo, nun plazo de 15 días xa tedes o libro. Podedenos encontrar, somos unha cooperativa, 7 persoas, e nos chamámonos sacauntos, nos podemos encontrar en Cocal. Hai algo que é moi habitual no seu caso cando vos presentades, non? E é, bueno, son non sei quen, fago non sei cuánto, e todas seguimos ese patrón. E por que non? Queres publicar o teu libro? Gustaría ver no teu libro a túa idea, ese conto que has escrito nas túas mans. A xente que non ten libro xa en mente ou escrito no seu ordenador non te vai escoitar. Pero eu que teño varios, xa poño as antenas. Entón, xa estás eliminando a xente que non te interesa. Si nos enfocamos en libros, si nos enfocamos en xente que ten que imprimir, ti tes que ver onde te vas a presentar, que tipo de xente hai, que tipo de materiais utiliza, e insiste neso. Non te vayas a outros. Tamaños, materiais, tempos, etcétera, etcétera. Entonces, cada un, evidentemente, sempre a audiencia condiciona de que maneira nos imos presentar. Eso é fundamental. Non imos facer a mesma presentación aquí, ou imaginade que reunidemos dentro de 3 meses as mesmas. Ides facer a mesma presentación? Non. Pero a miña información clave, sí. As miñas palabras clave, sí. Coñecedes as vosas palabras clave? Venga. Saúde, claro, porque ti eres de adestramento, saúde, podemos decir moitísimos profesionais da saúde. Palabra clave, ou palabras, está aí Isabela. Reciclaxe, segunda vida. Segunda vida. Palabras clave, que así os facilita tamén que vosotros vai a vosa... Cooperativa para a Economía Social. Veña. Smartio, innovación e sostenibilidad. Veña. Seguimos. Impacto. Impacto, é que estamos xuntas. Vale, seguimos. Palabras clave. Aforro enerxético. Vale. E consultoría. Vale. Seguimos. Impresión de proxectos. Impresión e edición. E edición. Palabras clave. Personalización de traballos de madeira. Vale. Traducción creativa e ilustración. Bien. Por aquí tamén nos falta que Trenzarte está traballando aí, non nos fala. Trenzarte, palabras clave. Aí eu paso palabra. Aviso, só se podía pasar palabra unha vez, está esgotada esa opción. Xa non hai esa opción. Aviso, xa está. Bueno, pero que este traballando tamén estáis traballando vos. Aquí estamos, isto é traballo para vos, E esos obradoiros e as charlas e todo son traballo para vos e aprendizaxe para todos, ademais, Así que importante, contádenos. Es que quero que faga kilómetros, entonces va para un para outro. Hola, bons días. Queredes aforrar na vosa luz e no voso gas da casa? Se alguén vos interesa, aquí estamos. Somos unha cooperativa galega de mulleres do rural que se chama Velaíñas. Vale? Nacimos de Espacio COP. Bueno, somos, ahora vais decir a que nos dedicamos. Vale, nos temos unha consultoría enerxética e o que facemos é mirar os vosos consumos, personalizalos e encontrar a mellor tarifa e sempre con mellor servizo. A nosa proposta de valor é a consultoría. É de forma totalmente gratuita, nos paga a nosa empresa e realmente non vendemos nada, porque vostedes luz xa tedes. O que nosotros facemos é que a pagades máis barata. Si me dis non vendemos nada, xa me hundes, Sí, pero ti o que estás claro que estáis dando unha información gratuita para aforrarlle a xente no seu consumo de luz, pero sí que estades facendo algo, Claro, se non vendemos nada. luz, gas e fotovoltaica. Vos dedes a coas que están incluídas na vosa consultoría e vos vais decidir cal desos recibos é máis barato aquí, co cal sí que vendedes, non digáis non vendedes nada. Porque entón eu xa estou escoitando a alguén que este aquí e me dice non vendo nada, escoitar.
Non nos cobrades ao público, cobrades ao a empresa, a que suministra o servicio, pero vos estades facendo un traballo, dades un servicio. Ti vendes produtos ou servicios, todo o mundo vendemos produtos ou servicios, vos vendedes servicios. Personalizado. Claro, pero sí que vendedes, quero decir, moitas veces unha cousa é que o servizo sea... Eso é distinto, e hai que poñelo en valor, que é importante porque a xente vai en mala, non? Entón, é importante saber que é gratis, pero non digades que non vendedes nada, porque tedes que vender un produto ou un servicio, sempre. A nosa proposta de valor é a personalización, somos nós. Nós somos as que vamos a... Cando ti tes un problema coa factura, chamas e collemos nós. Non colle unha centralita, non colle... Nós somos as túas consultoras. Sempre. Sempre. Claro, nos cobramos por ser as túas consultoras. Bueno, vale, moi ben, claro. Pero entón é importante eso, claro, que evidentemente, es que lo tenéis facilísimo, non vou pronunciar ninguna compañía eléctrica, ¿no? Pero cada vez que chamas, está grabando, iba a decir 2C, porque a maquinilla, dallo 7, o non sei cuánto, a dirección, eu vivo nunha carretera, imaginadevos, é dificilísimo aportar. Pois, cando chamas, eu non pregunto quen eres, porque xa sei quen eres. Hola, Mar, que pasou? Queres ter unha persona de referencia que sempre te solucione, garantice que se vai solucionar nun plazo de tal? Conta con nós. Moi ben. Pero, vedes a diferencia? Espera, esa última parte. Marisa? De Kit. Paz? González. Quen vai? O queréis que sinale eu? Quen vai? Quen se presenta? Veña. Queredes sentirvos mellor e adestrar nun espacio seguro e amigable? Son Uxía Parcero, son xerente de adestramento persoal. Somos un centro de adestramento persoal onde o noso obxectivo é que melloredes a vosa calidade de vida e a vosa saúde. Temos como servicio... rollo galloso, vale. Temos os nosos servicios estrelas serían un adestramento, un grupo reducido, adestramento persoal e tamén de embarazo e posparto. Actualmente temos 2 centros, un na zona norte, no polígono de Costa Bella, e outro de recente construcción, que levamos un mes aperturadas, en Restollal. Se nos queredes seguir e ter máis información, temos un Instagram e unha página web que podedes visitar, e tamén, se queredes, as tarifas, digolas, vai estar. Na presentación, non. É distinto unha vivenda colaborativa, non. Podes decir, espera, a partir de tal diñeiro, se queres, o mínimo, eso sí, pero non todas as tarifas. A partir de 50 euros podedes disfrutar dun adestramento saudable, dirixido por profesionais, onde vos ides a sentir moi seguras e, digamos, que vos ides a divertir. O noso perfil de xente é mulleres e homes, pero sobre todo mulleres, temos 80% de mulleres entre 30 e 55 anos, que o que buscan é mellorar a súa saúde e calidade de vida. Moitas gracias. Que lle digo? Por que lle digo que diga a... Xa non se dirixe. É para filtrar, é importante que a xente tamén saiba. A min faltaronme datos importantes. Sí, contovos, sí, sobre todo un moi importante. Espera, que vos explico. A mí pasoume cunha academia que estaba debaixo da casa da miña nai, que fun preguntar, e dixeronme, grupos reducidos. E eu ahora os dá. E eu pensaba, 2, 3, 4, 10, 12. E digo, non pode ser. O que ti entendes como reducido, o mellor non coincide con que entendeu. Por reducidos, máximo 6 persoas. E despois faltou un dato importantísimo. Eu pago os 50 pavos, pero podo ir un vernes ás 11 da mañá ou un domingo ás 7 da tarde. Non sei que días abres ni horarios. Parecíame excesivo para esta. No, moi importante. O noso horario é de luns a venres, vale, de 8 da mañá a 10:30 da noite.
Temos unha aplicación maravillosa onde podedes reservar a vosa clase según a disponibilidade que teñades todas vós e según a nosa disponibilidade en cada franxa horaria. E temos máis de 60 horas de adestramento en grupo reducido para que podades escoller o que máis vos conveña. Veña, moi ben. Quen vai? Imos a outra. Quen vai? Vou co dedo sinalador eu rapidamente. Quen? Veña, aí temos unha voluntaria. Eu digo que voluntarizo. Voluntarizo obligatorio. Ola, eu son Raquel Senra, a persoa que está detrás de Árbore Azul. É un proxecto co que ofrece servicios de traducción, ilustración e promoción da lectura e da creatividade. A mirada está posta no feminismo, no respeto á natureza e a todas as persoas que habitan o planeta. Teño nas diferentes liñas de traballo, de traducción, hai traducción editorial, con encargos, hai traducción de páxinas web enfocada á publicidade, en ilustración tamén realizo a miña liña de produtos que están relacionados coa cultura galega e o feminismo principalmente, e tamén traballo con editoriais ou por encargos personalizados e demais. E na promoción da lectura e da creatividade traballo principalmente coa grupos de infancia ou de mocidade para animalos a ler, a despertar a mente creativa, non só para a nivel artístico, senón tamén para levar unha forma de vida non monótona, digamos. Estou en Santiago de Compostela e podesme seguir nas redes en @arboreazul. E xa está. Cales non? Cales son os teus servizos? Un? Traducción. Outro? Ilustración. Outro? Promoción da lectura e da creatividade. 3. Na xente xove. 3 servizos? Sí. Na xente xove. Non, dixeches? Os de promoción e lectura e creatividade, sí. Están máis enfocados a... Traducción enfocado a quen? Estou dando pistas para a frase final, por eso fago isto. Traducción adicada a quen? É moi amplio. Profesionais, empresas... A todo o mundo. Hai unha parte grande enfocada ao mundo do libro, ao mundo editorial, pero tamén a publicidade. Publicidade, páxinas web... Pois o mundo editorial e a publicidade. Vale. Eso, a ilustración? Tamén podría ser. Ilustración a editorial, artigos personalizados. Cal é o teu forte na ilustración? O que máis sabe? O que máis se vende? En canto a deseño... En canto a ilustración, o teu público objetivo, quen máis te compra? As mulleres de 30 a 50 anos. Mais que as editoriais? Sí. Entón, céntrate, menciona primeiro, céntrate no teu público objetivo, que realmente podes incrementar ese público objetivo porque a túa experiencia que te dice que son mulleres desta edad e desta edad. Que é importante chegar a moitos públicos, pero imos amarrar, imos cuidalo moi ben, imos darlle o que necesita. Con eso é importante. Ben? Veña, moi ben. Moitas gracias. Quen vai? Fáltame xente. Quen vai? Aquí, tan voluntarizado. Bos días, eu son Reyes Álvarez, estou detrás de Musiarte e somos unha empresa que nos dedicamos á personalización de de unha amplia gama de artículos de madeira. Moitos dos artículos son diseñados única e exclusivamente para cada cliente. O cliente contanos a súa idea e nós intentamos plasmarla. De feito, o noso lema é: se ti podes imaginalo, nós podemos facelo. Facemos todo artículos de madeira para diversos eventos. Poden ser cumpleaños, poden ser para regalos para nenos, poden ser para bodas, bautizos, comunións, todo tipo de eventos traballamos. Nos sacamos ideas, pero sempre estamos abertos a opcións dos nosos clientes. Atopámonos en Dumbría, que é un ayuntamiento cerca da Costa da Morte. Traballamos todo online, a través de Instagram. O noso Instagram é @musiarte. Con poner Musiarte, no Instagram estamos por Musiarte, porque o arroba parece que acorta o nome e a xente ten que recordar moito. Buscadenos no Instagram por Musiarte, desa maneira tamén estás recordando outra vez Musiarte. Aquí estás moito de vino, o viño, non sei se o que máis vendes, pero hai exemplo de... No, de feito, os artículos máis vendidos... Cales son? Menciónaos? Marcasitios para... É que temos unha gama moi amplia. Pero os máis vendidos, cales son? A públicos distintos?
Dime, o máis vendido para que compren para pequenos, para empresas, para mulleres... Pois para nenos, pero claro, non o adquiren os nenos, é para regalos para nenos e os relós personalizados natalicios. Vale, para as bodas, as caixas de viño para pais e familiares directos. En Navidad, pois obviamente as bolas de Navidad para o árbore, porque poden ir con nombre ou incluso con foto e tal. E despois ao longo do ano un pouco de todo, porque... Algo inusual, algo diferente, algo que bueno, que os arriesgáchedevos e que saliu ben. Que non contádevos que ese produto tivera saída. Pois para nós unha sorpresa foron os relós. Son relóxes de parede que van pintados a man e van gravados pois, con fechas de a fecha, o peso, eso. Eso foi un artículo que, bueno, sacámolo para probar e tivo bastante repercusión. Moi ben. É a primeira que dixo o seu eslogan. Non tedes eslogan, vos? Pero non dixe, non, eu non cortei nada, é un sumo, non corto. Adestramos a túas... Bueno, eslogan? Árbore azul, creatividade dende a raíz. Por que non empezades por aí, algunha de boas? De vos? Non entendo. Ai, sabes que... son moitas. A ver, non os dixen canto tempo tiña. Despois tiñas ter 1 minuto, 2, tamén depende. E por eso tamén é importante que saibades presentarvos nunha frase, é importantísimo. Pero evidentemente a vosa marca, tanto persoal como comercial, ou profesional, chamadela como querades, o voso eslogan é importantísimo. Ten que quedar moi claro, sempre. Venga, que nos falta por aquí? ¡Ay! Y tú tamén, sí. Esto es una encerrona, ¿eh? A mí nadie me dijo que tenía que hablar. Será que non leva casi unha hora vendo como falan outras? Que deixei, verdad, que deixei de pensar aí. Sí. Bueno, yo soy una mujer emprendedora a una edad que si cuadra no debería de ser tan emprendedora. Un momento. Vamos a correr un estúpido velo. Aquí no ha pasado nada. Mano fuera del bolsillo y bueno. No es que todo el mundo empezáis con bueno. Sí, bueno es. Sí. Pero no. Venga, empezamos. Vais a presentar. Me llamo Mari Carmen, mi marca se llama Génova. Preguntad, ¿por qué Génova? Porque me lo pregunta todo el mundo. Porque mi madre se llama Genoveva. No podíamos poner Genoveva porque ya estaba cogido y buscamos algo similar. Entonces salió Génova con L y con V. Me dedico exclusivamente al reciclaje de vaqueros. Fue una tontería empezar con esto a raíz de la enfermedad de mi marido, que tenía un ELA. Pasaba muchas horas en casa. Entonces vi un día un tutorial en YouTube de un reciclaje de vaquero y a partir de ahí pues empezamos a reciclar vaqueros. Al principio lo regalaba todo, soy así, de buena. Y mis hijas me echaron una bronca como un mundo. Mételos ahí en una caja y ya le buscaremos salida. Mamá, que estos son piezas únicas y tú no sabes el valor que tienen. Para empezar, tienes que aprender a darte valor, porque no das valor a lo que haces. Pero bueno, llevo 1 año en esto, estoy contenta, me siento activa, me siento bien con lo que estoy haciendo y sobre todo me gusta ver a mis pequeños hijitos por ahí por la calle. Isto é o que ten cando vai das últimas, vades, só faltoulle un tema, xa para empezar que lle faltou. A ver. Cal é a súa marca persoal? No, persoal. Carmen sin apellido, imos a Google, imos a Instagram, imos ao LinkedIn, buscamos Carmen e salenos millóns. Mari Carmen Lestom. Mari Carmen? Lestom. Pois moito mellor. Desta maneira poden salir poucas, pero chegan a ti. Sí, pero llegan a mí. sin o apelido é imposible. Onde estás? ¿Dónde estoy? Sí. En Noia. En estos momentos en Noia, por motivos de la vida de enfermedad de mi marido, en Noia. Llevé toda mi vida en Muros, pero ahora llevo 3 años en Noia. Bueno. Distribuídes, que ninguén o dixo tamén, Galicia, España, Portugal, Latinoamérica, Europa, ninguén o dixo tampouco. Bueno, yo a quien me llame, de hecho me sorprendió muchísimo porque mis primeras ventas así como tonta que hizo la prueba mi hija fueron Italia y Francia. Muy bien. Fueron unas bolsas de Frida Kahlo que, bueno, yo me quedé
súper sorprendida porque yo doy opción a que lleven cremallera, que no lleven cremallera, si quieren bolsillo dentro, bueno, a muchas cositas. Y entonces mi primera sorpresa fue cuando se vendió así. Dije yo, bueno, no me lo creo, non me lo creo. Pois hai que creelo, tedes que creer no que facedes, no que vendedes, nos vosos produtos, nos vosos servizos. Para que vos crean, primeiro tedes que creer vos. Esa é unha premisa fundamental, sempre. Tedes que creer no que facedes. Ahora con el tiempo lo voy creyendo más, porque según voy yendo a certámenes y así a ferias y a tal, a la gente le gusta el producto y yo digo, bueno, pues no lo haré tan mal. O decir tamén, o fago bastante ben. Que non é o mesmo que decir, non o fago tan mal. A ver se non a falar bonito, a querernos. Estamos nunha feria do coidado e temos que empezar a coidarnos. E a linguaxe ten un papel fundamental nos autocuidados. Non o fixen tan mal, isto ten moito que ver, que estaba cansada de que moitas veces me dixeran algo, que tal? Está mal, o que fora. Podía ser un plato, unha visita, unha excursión, igual, que tal? Non está mal. E claro, para mí non está mal, é un 4,5 rozando 5 millor, non? Entonces, unha vez xa canseime e dixen, a ver, non gustou, entón, sí, estivo bastante ben, digo, coño, pois dilo. Non o mesmo, non está mal, que estivo bastante ben. Co cal, sempre en positivo, non metamos a palabra mal, metamos a palabra... Nunca digo que mintamos, nunca na vida, pero podemos falar de tal maneira que impactemos en nós e nos demais. E coa linguaxe podemos impactar, primeiro nós, porque non lo creemos, e logo nos demais. Así que sí que faz ben. Pues, muchas gracias. Imos por aquí que nos queda xa. Bueno, pois eu son Ana Olveira, son socia cooperativista en Abeluria, pero hoxe non vou a falar da Abeluria, vou a falar dun proxecto que temos en marcha e que arrancamos este ano, que é o Hub Olimpe Emprende. O Hub Olimpe Emprende é un proxecto que o que busca é acompañar os procesos para que os soños se convirtan en realidades, para que as ideas de negocio se convirtan en realidades e que sexan proxectos sostibles e medioambientalmente e socialmente responsables tamén. Como facemos isto? Pois a través de un proceso que ten 3 fases, ou que nos identificamos en 3 fases, que é, por unha parte, a parte, me acabo de quedar en blanco, a parte incubadora, que na parte incubadora o que facemos é aterrizar esas ideas, darlle forma e acompañar eses procesos de constitución, porque o que buscamos é que eses proxectos empresariais acaben sendo da economía social. Entonces acompañamos en todo o proceso de constitución en cooperativa. E despois, eses proxectos que acaban de constituirse pasan a unha fase de aceleradora. Nesa fase aceleradora o que facemos é dopar eses modelos de negocio e convertilos e facer que sexan rendibles e que tamén sexan sostibles desde a parte dos coidados, cunha perspectiva de xénero e tamén desde unha perspectiva empresarial, porque non poden estar desligadas unha cousa de a outra. E a última das partes ou dos acompañamentos que facemos é crear redes, crear esas sinerxias. Este proxecto non só se leva a cabo en Galicia, sino que tamén se leva a cabo en Andalucía e en Cataluña, co cual acompañamos eses proxectos tamén creando esas redes entre as 3 comunidades. Para quen está pensado este proxecto? Está pensado para mulleres emprendedoras ou proxectos que estén liderados por mulleres ou proxectos tamén que teñan perspectiva feminista ou queran introducir esa perspectiva feminista, porque nos estábamos dando conta que en moitos proxectos ou algúns proxectos que querían incorporar esa perspectiva feminista tamén estaban orfos, aínda que non foran liderados único exclusivamente por mulleres. Entón damos esa cabida de forma transversal a todas esas persoas que queiran participar. E o bo de que estea financiado por Fondo Social Europeo é que é un proxecto totalmente gratuito, co cual todas aquelas persoas que queiran participar non lles vai a custar nada e van a ter un acompañamento durante, unha vez que estén constituídas, de 18 meses nese proceso de acompañamento para o seu proxecto de mellora. Entón, nada, invito a todas as mulleres e a todas as persoas que se queiran informar sobre o Hub Olimpe que entren na nosa web ou nas nosas redes sociais e aí verán todos os servicios e todos os servicios e todas as formas que teñen de poñerse en contacto connosco. No teu caso, o que tens que facer é ser capaz de decir eso na mitad de tempo. E non é correndo máis, é simplemente escollendo as palabras adecuadas. Quedoume unha dúbida escoitando. Dúbida sobre o seu proxecto? Porque teño unha...
sobre todo porque collen unha idea e axudan a convertirla nunha empresa, non? Co cal, a miña pregunta, mentras te escoitaba, o que? Me equivoquei tamén, bueno, me equivoquei non, me faltou tamén, porque acompañamos ideas ou tamén transformamos empresas que xa estén funcionando á economía social. Entonces, de feito, bueno, hai algunhas compañeras que están hoxe nos acompañan na feira que xa acompañamos a transformalas de SL, por exemplo, a unha cooperativa. Entonces, tamén facemos esa transformación de entidades que non son economía social, persoas autónomas ou SLs e que dean o paso á economía social. Moi ben, pero sígueme faltando un dato. Realmente, que profesional tedes, con que profesionales traballades para que poidades realmente transformar unha idea ou un negocio noutro? Pois, traballamos desde 4 ou 3 perspectivas diferentes. Por un lado, temos a perspectiva do acompañamento no emprendemento, é dicir, as persoas que están detrás do Olimpe Emprende, que estamos detrás do Olimpe Emprende, levamos máis de 14 anos con experiencia en acompañar proxectos emprendedores, vale? En aterrizar esas ideas. Tamén contamos con persoas que traballan na innovación social e que teñen un expertise, digamos, académico, co cual acompañamos tamén desde esa perspectiva de transferencia, moi importante e moi pouco implementada desde as universidades nos proxectos empresariais, esa transferencia e ser capaces de, se me permites, esa rigurosidade científica que non a teñen moitos proxectos empresariais e que axudan a que eses proxectos teñan éxito. E despois, e moi importante, a parte de comunicación. Temos grandes comunicadoras en Abeluria que acompañan tamén en todo ese proceso de tanto de marketing como de comunicación e de saber vender eses proxectos e darlle forma tamén a parte de comunicación, acotar públicos, acotar produtos e demais. Moi ben. Vou dar un consello que me pasa moitas veces porque preguntaches que moita xente te di por que Genova, por que o nome? Eu cando asesoro a persoas, o primeiro que lles pregunto é por que ese nome? E a meirande parte das veces sabedes que me dice custoume, non sei, escoiteino. Non, é dicir, por que che digo isto? Porque felicítote por o proceso porque teñades comunicación e marketing e que ter as dúas, porque se xa parte do sector que traballades. O meu consello, eu cando estou en programas de emprendemento vou ao final. Que significa o final? O proxecto xa está en marcha, o avanzado, xa saben que comunicar. Pero cando lles pregunto, e por que ese nome? Non sei. Entón, teñen que entrar o primeiro de todo para saber cal orientar sobre o nome e despois xa ao final, bueno, cando haya que comunicalo, pero o primeiro nunca se conta con nós e é fundamental, porque hai cada nome por aí que non vos imaginades, que teño que crear unhas historias creíbles, adecuadas para cada emprendedora, coa que se siente identificada, porque es que non pode ser o argumento que me dá, é imposible ofrecelo en público. Nos no caso do Hub Olimpe, o Hub Olimpe é o segundo proxecto europeo que nos estamos levando a cabo, porque o primeiro era Olimpe Emprende, única exclusivamente. Entón, digamos que o Hub Olimpe é a evolución, non? Como los Pokémon que evolucionan, pois a mesma cousa. Claro que sí. A Olimpe Emprende puxémoslle así porque basámonos en Olimpe de Beauvoir, que era unha feminista francesa que foi calada e que non foi atendida con todo o impacto que la tiña, co cual queríamos poñer en primeira persoa e rendirlle un homenaxe tamén a Olimpe para que aproveitar toda esa historia e todo o que traslada o propio nome de Olimpe e toda esa carga simbólica que tamén tiña. O Hub Olimpe foi porque agora mesmo, aparte de todo ese traballo que facíamos de xeito máis presencial, pasamos a ter unha academia online, co cual moitos, digamos que subimos de escalón nesa parte de innovación tecnolóxica. Entón, por eso implementamos o Hub Olimpe Emprende, é dicir, aproveitamos todo o que viña de Olimpe Emprende, pero con esa parte tecnolóxica que lle dá a Perífrasis Hub. Moi ben, moi ben. Están todas as emprendedoras presentadas, pero dixemos que o público tamén se teña que presentar, non? Quen é ti? Que faz? A que che dedicas? Eu veño aquí de paso. Pero eso non é a túa presentación, non? Eu son Carla Peito Blanco e son socia de Albariza Colaborativa. Moi ben. Entón non estás de paso, estás aquí presentándote. Eres socia de Albariza. Que é Albariza? Xa non me acordo. Refréscame, corre. Recordades que é Albariza? Eu non, teño que recordarnos ela. Albariza é un proxecto
Co que objetivo? Pa que? Para acoller a todo tipo de persoas, grandes, pequenas, novas, vellas, coidar, pagar, todos temos calidad. Moi ben. Algo importante neste caso de Albariza, as vivendas colaborativas, desde o punto de vista, eu levo anos asesorando a persoas que queren crear estes proxectos, é porque hai moita soedade, hai moita xente que está soa e quere, bueno, pois, os 20 últimos anos da súa vida, 30 estar acompañado, ou menos, ou 10 anos estar acompañado. Co cal é importante é non poñedes o acento aí, de que creas un grupo... No, he dicho mínimo... Pero sí que é verdade que xente de 20 anos no... Sí, pois mellor. Pois entón, poñede o acento aí. Está ben, pero tedes que poñer o acento en que a xente que a rede este presente na tua vida, no teu día a día. Non só no teu traballo, cando saes por aí a dar un volte ou de vacación, non, na tua vida te xente alrededor sempre, que os apoiades todos. Iso pues que hai que prepararlo máis, claro, pero isto así rápido para que veades que podedes incluir. Invita a ti, invita a presentarse. Pois veña, a ver que dis ti. Veña. Sí. Máis que? A que ibas dicir? Que ibas dicir? Máis feliz, máis alegre, máis acompañado, máis que? Unha vida compartida, donde non estemos en soledad, donde poidamos nesa interxeneracionalidade coidar nos aos pequenos, aprender nos dos xóvenes, que cos xóvenes transmitirlle a nosa experiencia e estar ali hasta o final da nosa vida, sentíndonos a gusto e compartindo moitas cousas, non? Moi ben. Por aí? Aquí María, que me parece que tamén pertence a mesma. María, suma novo. Que non se dixera xa. María que? Eu son María Castro. Ai, somos tocallas. Pero non son actriz. Son Mar Castro e non son tampouco unha actriz que está non sei onde, en Colombia, non sei onde, tampouco. Cando me dice, ai, Mar Castro, digo, pero non sou a modelo, Así que... Bueno, pois eu tamén son socia de Albariza e o que queremos facer é o proxecto este de vivendas colaborativas, que son as vivendas que son en cesión de uso. Non son os que vivimos os que vivamos en esas vivendas non imos ser propietarios. O propietario é a cooperativa. Esa vivenda vai a ser cedida aos socios todo o tempo que queiran vivir nela e hasta o final da súa vida tamén. De un dato que antes non nos deran, a cesión de uso, a concesión. Moi ben. E ti queres aportar algo máis? Sí. Veña. Bueno, non son socia de Albariza. Pois preséntate. Eu chámome Rosa Álvarez Bernárdez e son técnica na Unión de Cooperativas Espazo Coop e hoxe porque estou aquí pois un pouco precisamente para arroupar as nosas cooperativas que están en fase de nacemento todavía ou para as que xa están creadas como pode ser Sacauntas, Abelaíñas e a propia Abeluria. Entonces o noso papel é un pouco eso tamén, axudar nesa labor tediosa do papeleo a hora de crear unha empresa cooperativa neste caso, e de arroupalas no mellor posible en todos os sentidos. E hoxe polo que estamos aquí. Aplauso para elas. E por aquí temos un cabaleiro. Eu son Emilio, son becario da Unión de Cooperativas de Espazo Coop, estou cunha beca Feuga, vin tamén para acompañar a cooperativas que acompañamos nos procesos de constitución, que están hoxe aquí como Abelaíñas, tamén Albariza, eso. Emilio, cal é a túa marca persoal?
Emilio Beijón. Vale. E despois Emilio é becario, no, pero si, serás becario, pero é un estado temporal, quero decir, que aportas ti, que fas, a que te adicas? Pois axúdolles tamén con todos eses trámites de papeleo que conleva a constitución dunha empresa, que ao final é unha cooperativa, e acompañalos con todos eses procesos. Moi ben. Tes LinkedIn? Sí, Emilio Dillo Beijón para que te Aval. localicen. Emilio Beijón Aval. Emilio, sobralle a última palabra. Só a marca persoal na máis. Pero bueno, a marca persoal a que digades. Moi ben, moitas gracias, Emilio. Que nos falta por aquí? Dixemos as asistentes tamén, non? Así que veña. E pensando a frase rápida, que con iso rematamos. E ti quen és? Bueno, eu son Pilar Estevez, formo parte do traballo na pública, traballo cunha compañeira xefa que é feminista, que desenvolve todos estes proxectos, e para min é un enriquecimento poder traballar nun espacio público, colaborar con todas as marcas e todas as compañeras que veñen por aquí e ter a oportunidade de ter unha persoa que sabe liderar esos proxectos e que lle dá visibilidade a esos proxectos e fai unha cidade diferente, acolledora e, sobre todo, un territorio de mulleres. Moitas gracias. Invita. No, que non se obliga a ninguén. Pero veña que estamos en confianza. A ver, eu son Blanca, teño aquí o bar Medusa aquí ao lado, pasaba por aquí. E ya sabéis. Que bar conta? Moi ben. Pois mira, levo 26 anos e acabo de montar unha tenda ahora mismo, en 3 semanas, que está aquí abaixo, que se chama Sícara, que os está pechada tamén o bar, por a folga de Palestina, entonces os estamos pechados e pasaba por aquí por a biblioteca para mirar este rollo tan interesante por este centro social que teño aquí ao lado. E nada, vos digo a todos que tirades pa diante, que levo 26 anos co bar, me han pasado muchas, teño moitas historias que contar, e agora acabo de montar unha tenda, xa teño 56 e estou encantada, e o único que fago é tirar pa diante. E pensar en positivo e dicir, vou pa diante, e se acabou. E bueno, pa diante a todos. Ceder el micrófono, por favor. Bueno, pois eu chamome Pilar Cascón Rodríguez, porque parece que todo o mundo ten pai, pero ninguén ten nai, excepto unha persona. Ahora vos conto. Eu sinto, pero a miña marca va a ser sempre reivindicando o apelido da miña nai. Porque ela me pariu. Entón, eso é. Pertenezco a Albariza e, bueno, pois en Albariza, contradicíndote un pouco, non nos asociamos por soledad, porque somos moi alegres, temos un amplio ámbito social todos, somos festeiras, e nos gusta facer todo por nós, pero tamén nos gusta estar dentro da economía social. Polo tanto, temos acompañamento de Rosa, que nos encanta, Rosa Ramón e toda esa xente de Espacio COP, e nos movemos dentro da economía social continuamente para todo. Os primeiros asesores que temos contratados están dentro da economía social e eu me encanta, eso sí que é a nivel personal, que me encanta participar en Albariza, porque fui un docente, defendí a economía social toda a vida e o cooperativismo toda a vida. E rematarei a miña vida alegremente rodeada de xente que cree no mismo que eu, que é o cooperativismo. Moi ben. Eu os vou contando argumentos que eu escoito de outros proxectos de emprendemento. En vivenda colaborativa o argumento máis habitual é que a xente, porque non queras estar solo non é triste, pode ser moi feliz, pero hai xente que ou non ten familia, ou ten amigos, ou está en lonxe, e queren estar acompañada, pero non digo que sexa ni o único argumento, ni o argumento, pero sí que é certo que un argumento que dan as vivendas colaborativas. Eso é unha realidade porque eu asesoro a xente que ten vivendas colaborativas, pero eso vos lo conto. Outro dato moi importante, non confundades, por favor, eu son unha digna orgullosa, bueno, meu pai que está en unha posición moi elevada, está no ceo, entón, é a miña nai, non ten nada que ver, non confundades, por favor, o feminismo, ser fillo de pai de nai, con que por que nome quere ser recordado xente. Os guste ou non, a xente recorda pouco, e se lle decides un
nombre longo e 2 apelidos, non o van recordar. Vanse quedar cun nome e con un apelido. Por eso, vos para a vosa marca, que é a marca persoal. O homenaxe ao meu pai non ten nada que ver na marca persoal. Eu son Mar Castro, tamén me confesaré, eu non elexín sen Mar Castro, a xente empezou a chamar Mar Castro. Ora, tamén vos lo digo, eu son castriño de toda a vida. Se eu teño que elexir hoxe a miña marca, eu sería Castro, non sería Maestre. Mirade que apelido tan bonito teño de Salamanca, Maestre, nunca o digo. Por qué? Porque a xente, posiblemente Mar Maestre me recordaría moitísimo millor, porque é raro o apelido. Sin embargo, eu son Castro, son castriño, pero vale, son galleguiño da riba. Encanta. Co cal, por favor, non confundades a marca persoal con que eu teño pai e nai. Todos temos ou tivemos pai e nai, non é distinto. Ahora, non vai recordar máis que 2 palabras. Entonces, facilitártelo. Ahora, que 2 palabras? As que eu quera. Pode ser un nome. A palabra pode ser un nome. Pode ser un apodo ou pode ser unha abreviatura. O que queirades. Hai xente que lle chaman... Claro, se induce a broma, cuidado. Pero hai xente que me chamame Chumi. Chumi, vale? Todo o mundo conóceme por Chumi, non sei, acabo de inventalo, non? Chumi, sou Pérez, Chumi Pérez, vale como marca personal? Sí, evidentemente no teu DNI non van a aparecer Chumi Pérez, aparecerá outro nome e Pérez en el primeiro ou segundo lugar. A marca persoal son 2 palabras, un nome e un apelido. O nome pode ser o voso nome, apodo ou abreviatura. O apelido pode ser primeiro apelido, segundo apelido. Incluso hai muchos sitios, eu son da casa Seoane, pero non me apelido Seoane, sin embargo, na súa marca persoal, pois Chumi Seoane. Por qué? Porque Chumi como a coñece e Seoane porque é coñecida. Eso é a marca persoal, si non estamos falando de carné de identidade. Non estamos falando, eu, por exemplo, nas portadas dos meus libros ven María del Mar Castro Maestre, e díxelle ao meu editor, ni de broma, porque a xente non sabe quen é María del Mar Castro Maestre. Entón, quise que aparecera todo, pero Mar Castro aparece en negrita. Importantísimo. A semana pasada presenté... Ai, Mar, estás aquí? Estaba no cartel, pero apareceu o nome completo. Sabes que me... Non te recoñecera. Claro, María del Mar Castro Maestre non a coñecen. A Mar Castro sí. Entón, de verdade, adoro o meu pai, aunque hai que está noutra posición, adoro a miña nai, pero non confundamos marca persoal con o noso nome, como nos sentimos a quen queremos, porque queremos, non temos que elexir, queremos a todos. Pero estamos nun entorno profesional, nun contexto profesional, e por moito que eu tiven unha alumna que tiña 2 nomes e 4 apelidos. Cada vez que escribía, sabedes que facía? O que fai a maior parte, pillaba o apelido. Co cal, se vos non me queredes facer caso e queredes decir 5 nomes, decirlos. Ahora, a xente non me vai recoñecer, porque eu teño, bueno, unha persona moi coñecida, non? Resulta que ten 2 nomes e 2 apelidos. E le dixe, tes que elexir. Ai, non, a veces lle chaman primeiro nome, primeiro apelido. Primeiro nome, segundo apelido. Segundo nome, primeiro apelido. Segundo nome, segundo apelido. Cantas marcas persoais está gestionando? 4. Entón, imos ser prácticos, imos ser estratégicos. E a marca persoal é o que din de ti cando ti non estás diante. Eu quero que falen de mí. E quero que me recoñezan. O importante é que te recoñezan. Queres dicir algo? Espera, o micrófono que ten. Sí. Sí. Polo da nai e o do pai, é a marca personal, eu fun a que dixen os 2 apelidos por eso. Podes dicilo, se queres, Non, tamén, o sea, vindo da investigación, esa é unha decisión moi importante cando se empezan cos artigos. Sí. É distinto. É distinto. E entonces aí eu que optei, porque sobre todo cando vas afora e a congresos, o que fan é o primeiro que é Pena, middle name, Pepuno, chámame Boquete. Entón, eu que optei por poñer un guión, co cual eu son, se queres poñelo, Pena Boquete. No, pero na investigación académica tens que poñer os 2. É distinto, a investigación académica dun contexto empresarial, non ten nada que ver. É certo que non nos podes poñer separados, porque se ti optas polos 2 na académica, e van separados, en algúns artigos va a ser Yolanda Pena punto Boquete, porque os estranxeiros asumen que é un middle name, que non existe. En outros va a ser Pena. Entón, a túa decisión inicial é ou eres solo Pena, ou se eres os 2 tens que poñer un guión, aínda que non sea... Entonces, quer dizer, a miña solución foi... Recomendo, pero un tema profesional, aunque ti poñes un guión, ti dices os 2 apelidos, a xente vais a quedar co primeiro. Entón, se tú prefires que se te reconozca polo segundo... Non, te lo digo, dígoche nun contexto empresarial, te falo, Ahora, ti queres os 2, tira millas. Eu os digo o que hai, e o que pasa. Despois, cada unha de vos
elixe, No, ademais, eso, despois de tantos anos co guión, é a forma en que me reconoces. Bueno. Senón xa sería outra que hai unha Yolanda Pena en Brasil na cárcel que que non soy yo. Veña, coa frase, quero dicirvos algo moi importante. Algo que insisto moito neste tema, verdad que moitas veces... Espera, que tens que escoitar isto que é importante. Sí, pero ti fuches estamos unha rematando, que dixo. Moitas veces decides son a persoa que está detrás de... O decides moitísimas veces. Son a persoa que está detrás de... Non estades detrás de nada, estáis diante. Estades diante. No, quen é a cabeza visible dos vosos proxectos? Vos estades diante. Co cal, si queredes decir son a persoa que está diante de, pero nunca detrás. Ese proxecto, a cara, a dades cada unha de vos por ese proxecto. Co cal, estades diante, non estades detrás. Veña, quédanos a frase, xa está. Quédanos a frase. Veña, unha frase que resuma o voso proxecto. Sí. Vale, porque nos chamámonos abelaiñas. Sí. Nos somos abelaiñas, que son as mariposas nocturnas que traen sorte. Cando ti encendes a luz na tua casa, es de noite. Entón, por eso somos abelaiñas. Ela antes, cando dixe abelaiñas, tú fixeches isto. Por iso eu pensei xa, son mariposas. Sí. Somos abelaiñas. Veña, nome é unha frase que resuma o que facedes. Claro, tens que describirte nunha frase. Venga, rapidiño, que xa estamos fora de tempo. Bueno, sacauntos, deseño e impresión personalizado. Veña. Sacauntos, deseño e impresión de proxectos. De? Proxectos. Moi ben. Veña, seguimos. Musiarte, personalización de artículos de madeira. Pero algo que vos distinga, que sexa distinto, non digades todos o mesmo, quero decir, a frase que digades vos non a pode decir outro, porque é a frase do voso proxecto. Entón, unha frase que vos distinga. Veña. Ser orixinal non é difícil. Veña. Nos axustamos coa madeira, con produtos en madeira, por exemplo. Veña, moi ben. Árbore azul, creatividade dende a raíz. Traducción, ilustración, es que é moita cousa. Está ben que as túas palabras clave que dixemos antes hai que incluílas nesa frase, porque, por exemplo, creatividade é moito. Creatividade é unha destas palabras abstractas que a xente lle preguntas que é creatividade ou non. Tes 50.000 definicións e todas son correctas, co cal terías que ser máis precisa, aínda que metas a creatividade. Tengo que dixen antes, en plan, árbore azul, ilustración e traducción creativa. Vale, pues xa está, moi ben. Hala, seguimos por aí. Ai. Bueno, Albariza, espazos compartidos, vidas conectadas. Moi ben. Génova, desde el principio. Génova, desde el principio no sé lo que haces, Génova. No, dime algo más. Una segunda vida para las frutas vaqueras, por ejemplo. Ten que ser unha presentación curta. Non es logo unha presentación que diga o que ti faz. Pues entonces sería Génova, reciclaje de tejidos. Veña. Hub Olimpe Emprende impulsamos e acompañamos proxectos viables e sostibles na economía social e con perspectiva feminista. Moi ben. Smartio calcula tus impactos de proyectos sostenibles. Moi ben. Nos organizamos a feira, non? Marchamos moi contentas. Organizadoras a sexta feira. Por aquí xa dixeron, xa está. Bueno, a ver, fomos moi rápido, tería que facer moitas preguntas a cada un para explicar ben a súa presentación, pero aínda así sabedes que ten que levar a unha presentación, ten que levar para que decir que facedes, a quen os dirixides, como facedes, dende onde os facedes, que necesidade, interés ou problema resolvedes, como vos poden localizar. Eso tamén é importantísimo. Sempre
presentaos de forma singular, de forma diferente, de forma única, da forma auténtica, de unha forma coa que sentides identificadas. Esa presentación ten que ser boa. Vosa de cada unha, non de ela ou de... Non, a túa, cada unha ten que ter a súa presentación. Sempre. Disfrutade co que facedes. Moitas gracias. Bueno, moitísimas gracias, Mar. Moitas gracias a todas que o fixestes de maravilla. Que non é fácil, ademais. Non é, non. Pero, bueno, xa que vendemos, temos que saber vender. Claro. Eso é así. Bueno, vémonos aquí ás 5, verdad, Sabela? Quedará a Sabela ao frente, pola tarde. Deixade todo, as demais ás 4. Claro. Ás 4 abres ao público, ás 5 é a mesa redonda. Deixade todo colocadiño tal como tedes, porque queda a bon recaudo, non hai problema ningún. E a tarde, a ver se o público se anima a vir, así que tedes que facer rede para que veñan a feira e merquen algunha das cousas que está a venda, non? Entonces, a alcaldesa pechará sobre as 6:15. Moitas gracias por estar aquí e tamén as persoas que nos siguen por a canle de YouTube que me foron chegando algunhas mensaxes. Moitas gracias e parabéns.
Boas tardes, benvidas de novo as que estades aquí presencialmente, pero tamén a xente que nos está seguindo a través da canle de Woman Emprende por YouTube. Vamos a pechar esta serie de faladoiros que nos ocupou hoxe falando de algo do que xa falamos ao longo de todo o día, en realidade, non? Cando falamos de economía feminista, xa empezamos a falar deste tema e foi algo que foi atravesando, penso que o discurso de casi todas as persoas que pasaron hoxe por aquí dun ou doutro xeito, non? E é a reivindicación de que se considere economía, toda esa parte de abaixo do iceberg que nos contaba Eva López a primeira hora, cando abría a xornada, esa parte que con xornadas e eventos como estos pues, tamén queremos facer visibles, esa economía dos coidados, que non está en moitas partes. Hoxe falábamos tamén antes, cando falábamos dos oficios, moitas veces do difícil que resulta reivindicar aqueles oficios tradicionalmente asociados á función dos coidados, altamente feminizados, algo terá que ver, unha cousa e a outra, e como contribuir a que os vayamos tendo en conta. Non só supoño que nas cifras macroeconómicas, que tamén, sino tamén na valorización social e no do recoñecemento do traballo de todas as mulleres que, ao final, bueno, pues, sosteñen o mundo. Estaría ben, a parte de recoñecer, repartir. Eu decíanolo pola mañá, tamén algunha das nosas poñentes que o de repartir empezaba a ser urxente, non? En vez de seguir cargando cousas e cada vez ter máis tarefa a repartir. Bueno, vai a moderar esta mesa Nélida Lamelas Castellano, profesora de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela. Moitas grazas por acompañarnos hoxe e, sin máis, deixo-vos con ela e coas nosas outras invitadas. Boa tarde. Bueno, eu vou falar castelán porque é a miña lingua nai. Manteño as miñas raíces culturais. Vale. Lo primero, agradecer a la Sexta Feira de Outono de Emprendedoras de Compostela la posibilidad de participar aquí hoy en esta conversa con mis colegas, que ahora de inmediato voy a presentar. Guadalupe Jiménez Esquinas es profesora contratada doctora en el área de Antropología Social del Departamento de Filosofía y Antropología de nuestra universidad. Es doctora internacional por la Universidad del País Vasco, máster universitario en estudios de género, licenciada en Antropología Social y Cultural y diplomada en enfermería también. Realizó su tesis de doctorado con una bolsa predoc no Instituto de Ciencias de Patrimonio del CSIC. Recibió 7º premio Micaela Portilla Vitoria a Mejor Tesis sobre Estudios Feministas y de Género. En 2017 recibió el primer premio a la Introducción de la Perspectiva de Género en la Docencia y la Investigación que otorga esta universidad. Es miembro del CIFEX y además es NAI desde 2011. Vale. La intervención de Lupe va a estar centrada en cuando hablamos de trabajo de cuidado, de qué realmente estamos hablando, y su visión, lógicamente, nos las trae desde la perspectiva de la economía feminista y la antropología. En el caso de la segunda persona que os presento, se trata de Isabel Suárez, Sánchez, es trabajadora social en el ámbito sanitario desde 1997 en diferentes áreas de Lugo. Licenciada en Antropología Social y Cultural por la UNED, pertenece al Comité de Ética Asistencial del área sanitaria en la que trabaja. En varios cursos ha impartido clases en el grado de Trabajo Social de la UNED de Lugo y desde hace 3 años desempeña el cargo de jefa de servicio de Trabajo Social del área sanitaria. Su intervención va centrada en el sistema de cuidados de Galicia y su situación actual. Sin más, damos paso entonces a las personas que intervienen. Lupe, Isabel. Muy bien. Pues muchísimas gracias por la presentación y por convidarme aquí.
como dixo Nélida, vou tratar, digamos, de aproximarnos, se ben sei que xa leva de varios días falando de economía dos cuidados, de economía feminista, etc. Bueno, a costa de repetirme de novo, vou tratar tamén de aproximarme o que é a teoría da economía feminista, pois tamén dende unha perspectiva antropolóxica, non? Entón, se temos en conta, por exemplo, a min gustame empezar falando de como nas sociedades non industrializadas as horas de traballo están moito máis axustadas ás necesidades das persoas. Teñen, de feito, máis horas de ocio e tamén as tarefas están máis repartidas entre todos os membros do grupo, baseándose nunha complementariedade das súas funcións. A medida que as sociedades vanse facendo máis complexas, isto que acabo de dicir vai deixando de aplicarse. Na nosa sociedade, a chamada Revolución Industrial supuxe unha gran transformación no ámbito do traballo e da economía, pola cal os empresarios van empezar a marcar os ritmos de traballo e tamén nun marco de ausencia de regulación, non? E as condicións de traballo, como é ben coñecido por todo o mundo, non empeoraron moitísimo nesta época da Revolución Industrial. Pero é que tamén nesta época, neste cambio tamén xunto coa Revolución Industrial, houve un gran cambio, outra serie de cambios a nivel familiar, a nivel moral, a nivel do xénero, da construción do xénero. Quero dicir, por exemplo, nesta época é cando vai empezar a perseguirse a preguiza, os vagos, os maleantes, todos os estados non productivos. Pero, por outra banda, tamén establecese unha narrativa, un mito, o mito da autonomía e da independencia, non? Pola cal, o suxeito ideal da sociedade, da nova sociedade industrializada, é a de aquel home na meirande parte que vai traballar todas as horas que sexan necesarias con todas as súas necesidades cubertas de maneira misteriosa. Vai comido, vai aseado e o que eu chamo vai chorado da casa. Entón, construese tamén un novo modelo de muller, un novo modelo o de nai, esposa, ama de casa. Esta figura non existía previamente. Senón que vai crearse esta figura de feito para soster ese novo sistema capitalista industrial. A iso non o van chamar traballo porque non é remunerado, de algún xeito confundindo o que é emprego remunerado co que é traballo. E vai se envolver nese discurso tamén do amor, da devoción pola familia e noutra serie de retóricas. Entón, xa feministas tamén de principio do século XX, especialmente as feministas socialistas, van a empezar a dicir que efectivamente era preciso mellorar as condicións de traballo dos obreiros e as obreiras, pero tamén algunhas delas dicían a necesidade de librarse do xugo das relacións familiares, da escravitude doméstica, como dicía, por exemplo, Alexandra Kollontai, deixar de ser as obreiras dos obreiros. Entón, desenvolven e tamén van escribindo sobre a necesidade de que os estados foran desenvolvendo garderías, fogares para nenos, escolas, etc. O feminismo dos anos 70 van recuperar esta idea porque esta idea de que hai toda unha serie de traballos non remunerados, pero que xeran valor social e que están sostendo o sistema, digamos, a economía formal e a economía do mercado, e que é precisamente toda esa esfera invisibilizada a que está garantindo o seu funcionamento. Que queremos decir con isto? Que ese mito da autonomía da que falaba, e seguro que xa falaron outras persoas aquí, ese mito da autonomía invisibiliza o feito de que todas as persoas tenemos necesidades que cubrir, en maior ou menor medida, nunhas etapas máis que noutra, pero ao longo de toda a nosa vida temos unha serie de necesidades que na maioría delas, vale, sí, hai unha serie de necesidades básicas
comer, dormir, na que podemos ter unha certa suficiencia en determinados momentos da vida. Pero que necesitamos de outras persoas para asearnos, vestir, trasladarnos, limpar, reparar, relacionarnos e ter esa estabilidade emocional tamén, non? Somos seres sociais e somos seres interdependentes, que é outro concepto importante da economía feminista, non? A interdependencia, que non somos absolutamente independentes, non? E que iso é o que nos permite realizarnos como persoas, como seres humanos, e recoñecérmonos como tales, non? Esa interdependencia entre nós. Entón, bueno, hai unha autora que define ese traballo de cuidado como actividades, todas ellas destinadas a criar y mantener personas saludables, con estabilidad emocional, seguridad afectiva, capacidad de relación y comunicación, etc. Características humanas sin las cuales sería imposible el funcionamiento de la esfera mercantil capitalista. Pois todos estes traballos foron invisibles históricamente non porque non fosen importantes, senón porque foron adscritos normalmente, habitualmente, a mulleres, a persoas precarias, dependentes e vulnerables, non? E dende a economía feminista pois levamos décadas propoñendo que eses traballos de cuidado que se desenvolven maioritariamente no ámbito informal sexan contabilizados e moitas veces fixeronse moitos esforzos porque se traduceran a un precio de mercado, non? O que se chaman as contas satélite, a contabilización, bueno, por exemplo, de María Ángeles Durán, unha socióloga que procurou traducir a un precio de mercado toda esta esfera invisible dos traballos de cuidado. E, bueno, algunas das cifras que dá María Ángeles Durán é que isto suporía máis do 50% da renta nacional. Se contabilizáramos e puxéramos un precio de mercado a todas estas actividades, non? Estas foron movilizacións moi importantes, por exemplo, lembrome, gustame moito, houve unha reivindicación nos anos 70 moi importante que pedía un salario polo traballo doméstico, non? Estas foron reivindicacións que quizáis xa pasaron a outra fase, pero que me parecen moi importantes e moi interesantes para ser retomadas. Pero, bueno, logo falamos. Os feminismos contemporáneos, con todo, estamos repensando e quizáis criticando pois esa idea que tamén se nos meteu bastante, non? De que a nosa liberación como mulleres viría da man da incorporación ao mercado de traballo sen ambaje. Quero dicir que para ser libres tiñamos que desfacernos do traballo de cuidado. Esa, bueno, os feminismos máis contemporáneos están, bueno, polo menos poñendo en cuestión esa absoluta relación, non? Porque as necesidades de cuidado siguen estando aí. E que para que nos traballemos, alguén ten que ocuparse de todo iso. Finalmente, o mercado penso que o que gana e nós estamos exhaustas, con dobles, triples xornada e coidado alleos e propio desatendido. Se acaso entrou alguén no espacio de cuidado, é habitualmente alguén máis pobre que nós. Mulleres migrantes que a súa vez teñen fillos a cargo das súas nai ou das súas aboas en países máis empobrecidos que o noso, etc. Isto é o que se chama a cadena global de cuidados. Tamén evidenciar, e isto tamén son reflexións máis contemporáneas, que non todo se pode externalizar. É dicir, que hai toda unha serie de traballos de cuidado que teñen que ver co que dicía coa provisión de afecto, coa socialización, co cariño, non? Con cousas que non se poden delegar. É dicir, o bico que eu lle dou todas as mañanas ao meu fillo, cando marcha ao cole, non ten sustitución, nin ten precio de mercado. Nin quero delegalo, tampouco, vale? Entón, o meu fillo, ten dereito a ser cuidado, efectivamente, pero tamén creo que eu teño dereito a poder cuidalo neses aspectos, non? Entón, tamén eu podo pagarlle a alguén para que coide dos meus pais, que lle faga comida, que lle cambie o coeiro. Estas actividades teñen un precio de mercado. Pero ás veces este tipo de traballo non teñen o mesmo valor que se é parte da súa familia ou unha persoa que, ademais de eso,
hai outro tipo de vínculo, non? Hai un vínculo significativo, non? Especialmente importante para as persoas que son coidadas. Esa significación, non? Ser importante para a persoa que te está coidando. Este último caso, o das persoas maiores, é o que está quizás máis presente, pero máis invisible na nosa sociedade, non? Porque o coidado das crianzas como que parece que ten outro recoñecemento social, non? Política de conciliación, crianza, fixadevos, cada vez hai menos, desgraciadamente, e que logo pasa un tempo, fixadevos, as crianzas, ti lle dedicas un tempo, unha serie de cuidados, pero habitualmente tenden a independizarse, cara aos 40, 50 anos, pero tenden a independizarse, non? Pero as persoas maiores non. As persoas maiores penso que son as grandes esquecidas da sociedade, non? Entón, vivimos... Sí, bueno. Nunha crise de cuidado que especialmente afecta a persoas maiores, por varias cuestións. Pola longevidade, non? Que efectivamente é un éxito social, pero plantease retos, non? Segundo o Instituto Galego de Estadística, temos 83 e pico anos de esperanza de vida, pero apenas 63 sin limitacións. Esa é a esperanza de vida sin limitacións. Quere dicir que temos 20 anos da nosa vida aproximadamente na que a autonomía, bueno, a falta de autonomía está máis ou menos acusada. Hai un incremento das tasas de dependencia, en fin, hai datos do Instituto Galego de Estadística que así o corrobora, e tamén que son difíciles de atender porque son situacións que non se poden prever fácilmente. Que teñas unha situación de dependencia non é fácil de saber de antemán, non? Entón, bueno, hai unha maior demanda, pero hai menor facilidade para recibir cuidados, para recibir estes cuidados, non? Por iso é o que falamos dunha crise, non? Hai máis necesidades de cuidado, pero menos disposición para dalo. En terceiro lugar, a inmensa maioría dos cuidados prestados son por parte de membros do fogar ou persoas non remuneradas, o 77% no caso de Galicia. Moi poucas persoas contan con axuda privada e menos axuda da administración. Entón, tamén sabemos que as familias van mudando, a pirámide poboacional vai diminuindo na súa base, non? E moitas das persoas cuidadoras son tamén maiores, son maiores de 65 anos. Por tanto, como agora mesmo está plantexado o sistema de cuidado das persoas maiores, ten unha data de caducidade breve. A maioría das persoas dependentes precisan máis dunha xornada laboral de cuidado. Son moitas horas de cuidado. Son traballos, ademais, que serían inaceptables desde o punto de vista laboral. Un 20% require máis de 18 horas de cuidado ao día. Eso excede calquera xornada laboral, non? Porque non sigue unha lógica productivista e de mercado, non? Efectivamente, tamén para que as persoas cuidadoras, quero dicir, hai tamén unha increíble renuncia na súa vida, non? E menos persoas estamos cada vez dispostas a facer ese tipo de renuncia de 18 horas ao día, non? Entón, para concluir, pois eso, o panorama que debuxa isto é que a meirande parte do sistema de cuidado descansa sobre cuidadoras informais caracterizada pola desigualdade de xénero ou precariedade económica, que o sistema institucional de cuidado é moi débil, é moi importante, pero non chega, que a provisión de cuidado na actualidade estáse facendo de maneira desesperada, con esforzos titánicos, que moitas veces derivan en certo abandono das persoas maiores. É que, a pesar de que vivo na pandemia, a necesidade da provisión de cuidado e a situación das persoas maiores parece que pouco está a cambiar a pesar das desgracias que podemos atender, non? E nada máis. Desculpa. Vale. Bueno. Damos la palabra a Isabel. Encantada de estar aquí. A verdade é que, bueno, foi unha casualidade que contactades comigo, porque, bueno, contactades con unha compañeira miña que non podía asistir.
Entón, eu tampouco preparei moito, quixen facer un pouco desde a miña vivencia, desde o ámbito de saúde, como vemos o tema dos cuidados, porque realmente, como decías, todos temos un momento no que vamos precisar unos cuidados, e que moitas veces esos cuidados, ese momento que en principio todos pensamos que vamos ter, pero ninguén asume realmente, ou moi pouca xente asume esa sensación de dependencia, esa sensación de ter que precisar de alguén, sobre todo cando somos adultos, costanos moito asumir que en algún momento vamos ter que precisar unha axuda, non? E sobre todo sí que podemos entender, como decías ti, nos pequenos, na crianza, que sí que podemos, pois eso, cuidalos, atendelos, pero porque temos a idea de que en unos anos ese traballo vai estar feito, vamos ter unha recompensa, pero logo temos pois moitísima xente vulnerable, xente maior, xente que ten un momento de enfermedade no que todo o sistema familiar desmorónase, ante unha enfermidade, o que está claro que é unha situación de estrés, porque de estar ben, independente, estar autónomo na túa casa, na túa familia, mellor os teus roles, empezan todo cambiado en un momento determinado e ademais que non entendes nin por qué, nin cando vai mellorar eso, se vai mellorar, como vai mellorar, o que vai pasar. Entón, todo eso implica que de pronto temos que asumir cuidados que non pensábamos que íbamos ter que nin que dar ou que recibir. Entón, é moi difícil asumir que nos en algún momento vamos ter que recibir cuidados e parece que nos costa, en determinados momentos, tamén pensar que temos, porque, claro, é o que nos venderon unha pamema, o sea, vaite traballar e todo vai ser maravilloso, pero vas traballar fora e vas traballar dentro. Porque parece que as mulleres temos no sen, un sen de cuidado que ven esa responsabilidade cara aos demais, non? E que realmente, como dixía, as cousas teñen que mudar, temos que repartir un pouco, porque eu penso que os cuidados son responsabilidade de todos, pero de todas as persoas tamén é responsabilidade do Estado, pero tampouco o Estado pode asumir, como ti dis, ahora mesmo toda a situación que se nos ven por la pirámide poboacional, por la situación da xente maior, a cantidad de xente maior que hai en toda España, pero, por exemplo, en Galicia é increíble. Afortunadamente, é un sitio onde a esperanza de vida de estar en los 83, 84 anos a media. E claro, eso implica que cada vez temos menos xente que pueda estar en unas condicións de cuidar, porque cando temos xente ingresada, pois ves que o que está ingresado, mellor, unha parella, a persoa está enferma, ten 80 anos, 85, pero que o que está cuidando del ten 83. E o mellor está que non se move, que non sei que, dices, pero se está para que o cuiden. O sea, e logo dices, e que rede temos no entorno para poder colaborar neses cuidados? Home, eu penso que Galicia, hasta certo punto, era privilexiada por este entorno rural. Estou dicindo era, porque moito o illamento, a España vaciada, o que os povos que ahora non hai xente, é que cando queres tirar un pouco das redes veciñais estamos atopándonos que o veciño máis novo que este ao millor enfrente, pois tamén ten 90 anos. Entón, como podemos prover unos cuidados a estas persoas para que podan se manter no seu entorno, na súa casa, porque ao final eu traballo no ámbito hospitalario e entón, ás veces, ti eres unha persoa autónoma, vivías, pois, máis en Lugo, medio rural, moitísimo, non? Pois eu estaba sacando a miña vaquiña ou as miñas ovellas, de pronto, pois teño un ictus, quedome con unha dificultade de mobilidade impresionante, e como podo asumir que toda a miña vida, ademais, da noite á mañán, toda a independencia que eu tiña, toda a miña vida desmóntase, e temos que facer un cambio, non? E quen vai proporcionar cuidados a esta persoa para que poda estar no seu ambiente? Eso sería o ideal, que pudera seguir como viviu sempre, como estas persoas maiores sempre viviron, que eles cuidaban, tiñan alguén na súa casa, eles cuidaron de seus pais. Como asumes agora que se tes fillos, o teu fillo marchou a Barcelona, non sei, está traballando, non pode dispoñer de tempo, as xornadas laborais son o que son, a conciliación é a que é. Como podemos comulgar todo isto? Claro, o Estado dice, vale, articulamos algo, pero que se pode artellar? Moi complexo. Estamos en tempos que parece que son de risa, non? Cando a xente nos ven, como pode acceder a
a unha axuda en casa, ou tal. Bueno, onde vive? En este, é que non hai persoas para nesos, na zona rural cada vez está sendo máis complexo incluso encontrar xente que poda dedicarse a coidar, porque non hai xente nin de 40, tú falas con os concellos, con as traballadoras sociais, temos aquí para buscar, e non encontramos ninguén que quera facer este traballo, ou que poda facer este traballo, ou que estea vivindo no rural para traballar. E logo temos esa sensación que, como diste, que estamos, quen está asumindo todos estes cuidados nos entornos? Al final, os inmigrantes que viñeron, na súa situación precaria, na que moitas veces tampouco, eu vexo, a min dame moita rabia cando podes entender moitas situacións, eu non xudgo as situacións das persoas, porque cada un ten as súas vidas e nós estamos para intentar promocionar, axudar e darlle o maior beneficio ás persoas cando están en unha situación de enfermidade e que podan ter os mellores cuidados posibles nos entornos que poidamos, porque intentamos que as persoas sempre volvan aos seus entornos, pero ás veces é moi complexo. Entón, a min dame rabia porque ás veces ves fillos que están fora, que dices, vale, eu entendo que ti non podas cuidar do teu pai, pero e pagar a alguén, se buscamos, a ver que fai vostede con miña mai. Bueno, a ver que facemos entre todos con súa nai, non? Entón, ás veces, se queres buscar alguén que cuide, pois, a que limpa, alguén que limpe, que veña a cuidar dunha persoa, non? Como que estamos dando, de feito, Ángeles Durán tamén falaba do cuidatoriado, como esa clase de ahora de xente que está facendo cuidados, que non se valoran moitas veces, que non se poñen, porque a veces poñer en valor é triste, que esteamos nunha sociedade que só parece que vale o que se paga. E se non pagamos non ten valor, non? Pero despois queremos que nos cuiden alguén, pero tampouco queremos pagar dun xeito digno esos cuidados, non? En principio hai... Claro, en principio, vamos a ver, todas as axudas da administración van en ese entorno, o sea, en función de capacidade económica, pagas máis ou pagas menos. É o que se fai. Igual subir un poquito máis esa capacidade económica, pues non sei, o sea, pues subirlo un pouco máis para poder que sí que, bueno, que haya la posibilidad de que tengan una persona que les cuide y demás, pero que la familia, justo junto con lo que el mayor, ¿no?, pues pueda tener de pensión y demás, pues que compense, porque, no sé, yo todo lo que oigo a mi alrededor es que necesitan, bueno, pues que su madre está enferma, su padre está enfermo, pues eso, lo que tú comentabas de que estaban fuera y cuál su posibilidad económica es baja y que aún así la ayuda que les dan en el ayuntamiento, pues que prepárate a esperar 1 año y medio. Claro, ese mayor problema que aí temos agora é que non hai, por un lado, o sistema de dependencia do que se fala tantísimo, ten unhas listas de espera que a min, que, vamos, ás veces digo, cando teño unha persoa ingresada necesito unha resposta xa, e a xente necesita unha resposta agora, non necesita unha resposta dentro dun ano, porque entre que tramitas e consigues, con toda a lista de espera que hai, pasa 1 ano. Empezaron co tema este do bono cuidado, que a min, eu son moi crítica, e todas as en traballo social, o sea, non podes dar 400 euros para cuidar, é dicir, xa está, quitamos a axuda, non metemos máis diñeiro en axuda no fogar, e damos este diñeiro para que a xente cuide, porque, ao final, eu penso que todo, o sea, o Estado ten que invertir en servizos, en persoas. O mellor é toda esta xente inmigrante que está viñendo, hai que regularizarlas. Eu son moi teórica, o sea, lógicamente, quero dicir, a min gustaríame que toda esta xente que vende fora, por exemplo, que tuvera moito máis fácil a súa regularización para poder traballar dun xeito digno, cotizando, e formando parte dun mercado laboral, e con unha aportación aí, o sea, que fora todo como moito máis limpo, máis sinxelo, e máis, ao final, esta xente está facendo cuidados en B, en esa economía sumerxida, moitísima xente está traballando en economía sumerxida nos cuidados. E logo, como podemos exixir a esa xente que cuiden dun determinado xeito, cando están vivindo tamén, pois, que eu teño xente que ao mellor dice, bueno, eu pagolle 300 euros para que estea todo. Temos xente que ao mellor dicen, por 600 euros na casa todo o día, e tú dis, pero vamos a ver.
Eso non sei, claro, despois nos vamos ao outro lado. Alguén dixo, ui, aquí podemos facer nada máis de ouro co tema dos cuidados. E que montamos? Centros residenciais, non? Que eu entendo que os centros residenciais, se das unha atención de calidade, ten que supoñer, hai un gasto, eu entendo, lóxicamente, non? Están abríndose residencias e plazas privadas, que hai moitas, pero o precio dunha plaza privada para cuidados estamos falando de 2.500, 2.700, e dai para arriba. Dependendo de onde vivas, quero dicir, por exemplo, Lugo é un pouquiño máis económico que Coruña, é o tema das residencias, que temos que asento final, busca, claro, se teño que darlle unha... Logo primamos que hai que dar unha resposta inmediata, precisa moitísimos cuidados, sobre todo cando sale unha persoa do hospital, os cuidados que precisan son complexos. É moi difícil, o mellor, atender unha persoa en casa cos cuidados que precisa ahora, encamados, con sondas, que non é tan doado. O sea, entón, a ver, fala, porque eu quero que isto sexa dinámico. Sí, un segundo. Como es una conversa, estamos haciendo esto precisamente de intervenir, etc. Yo que tenía una intervención en relación a esto, y me parece que, bueno, porque yo también me sentí parte de la conversa, porque dije, soy moderadora, pues vaya, voy a conversar yo también. Entonces, quería ver si tienes alguna otra cosa específica. Nada, un poquito después, si me permites intervenir, le damos paso a los que quieran de este tema. Y yo había traído datos, porque cuando nosotros, en mis clases, yo trabajo política económica y en algunos temas trabajamos gasto público. Y entonces en economía generalmente estamos acostumbrados a decir, manejamos los instrumentos, pero no vemos que la política económica no es neutral. La política económica, que implica el manejo de instrumentos para lograr objetivos, eso significa que los resultados y los efectos tienen un impacto diferenciado en los distintos colectivos de la sociedad, y en este caso ver la perspectiva de género de la política económica es importante, porque decimos, se recorta el gasto público. Bueno, pero si el recorte del gasto público va precisamente a recortes de los gastos del sistema de atención a la dependencia, el impacto y el efecto que eso tiene es diferente si tenemos en cuenta que en el año 2010 el 90%, 90,7% de cuidadoras, de personas que cuidaban, eran mujeres. Entonces, el impacto de ese recorte del gasto público, que en apariencia es una medida neutral a efectos de la crisis, pues el impacto es diferenciado en los distintos colectivos. Y yo a raíz de esto os traía un estudio de caso que suelo comentarlo al alumnado, y es el siguiente. Estoy leyendo del 2019 una publicación del País de 9 de mayo de 2019. Dice, hace 7 años, más de 170.000 cuidadores no profesionales estaban dados de alta en la Seguridad Social. A final de junio de 2012, cuando hubo el tijeretazo en todo el recorte del gasto público en sanidad, en educación, etcétera, por la crisis que comenzó 2007-2008, se implantaron los recortes. Antes de los recortes eran más de 179.000 personas las que cotizaban. En noviembre de ese año, fecha en que el gobierno de aquel momento, de 2012, puso como tope para que quienes desearan seguir cotizando asumieran el pago de sus cuotas, es decir, dentro de las partidas que se recortaron del gasto público, se eliminó la partida que cotizaba a la Seguridad Social por los cuidadores no profesionales. El alumnado siempre te pregunta, ¿y por qué hay que cotizar? ¿Por qué el Estado tiene que asumirlo? Entonces vamos a pensar para dar respuesta a esa interrogante. ¿Por qué? Porque esas personas han o dejado de trabajar para asumir. ¿Por qué? Porque las residencias privadas son excesivamente caras, porque en las públicas hay una lista de espera brutal de meses
hasta un año. Y años, porque los servicios son insuficientes, son muy caros. Entonces, si sumado a eso, en plena situación de crisis, que la gente pierde el empleo y los que continúan trabajando tienen ingresos precarios, tienen esa situación, pues entonces dejan de trabajar o reducen jornada para asumir el cuidado, porque no queda otra, es la situación que tienen. Entonces, el Estado, al menos con esa partida, decía, bueno, estas personas cuidadores no profesionales, vamos a decir cuidadoras porque son mayoritariamente mujeres, dejan de percibir un ingreso, pero al menos con esa partida de gasto público las mantenemos vinculadas a la seguridad social para no penalizar, encima de que no perciben ingresos, encima de que se desactualizan de sus profesiones, porque cuando usted se retira del mercado de trabajo una serie de años, pierde en toda la actualización de su profesión. Entonces, encima de eso, por lo menos las mantenemos cotizando para que no se penalice su propia vida después laboral y sus años de cotización. Pero claro, en 2012 se retiró esa partida y no se volvió a retomar hasta 2019, que es cuando se da pie a este artículo. 7 años perdieron las personas que cuidaban no profesionalmente, porque o si querían seguir cotizando, lo tenían que hacer de su bolsillo. Por tanto, ahí hubo el problema. Y yo ya me estoy extendiendo más de la cuenta. Por eso. Entonces, os traigo el caso de una señora, a ver, lo traje, es que es muy duro. Aurelia Jerez de Guadalajara, cocinera. Estoy dando voz a los cuidadores no profesionales. Aurelia Jerez de Guadalajara, cocinera, dejó de trabajar para cuidar a su hijo de 11 años que tiene el síndrome de Pitt-Hopkins, una alteración del cromosoma 18 que afecta al desarrollo neurológico con un grado mayor, el máximo, de dependencia. Situación de Aurelia. En 2012, su cotización dejó de ser gratuita. La prestación que percibía pasó de 520 euros a 387. Es decir, dejaron de cotizar por ella y encima lo que percibía se lo redujeron. Y se impusieron incompatibilidades entre los servicios contemplados por la ley. No podía solicitar ayuda a domicilio porque ya recibía una paguilla. Entonces, vale. En aquel momento tuvo que elegir entre destinar parte de esos 387 euros a su cotización o costear las necesidades de su hijo. Y solo en logopedia y fisioterapia gastaba 300 euros. Tiene 53 años y ha perdido 7 de cotización. Ahora las palabras de Isabel. Dice, testimonio, la mayoría de las cuidadoras, porque en mayoría mujeres, optamos por darnos de baja y temíamos por nuestra jubilación. A mí más o menos me salen las cuentas, porque cuando dejé el empleo ya tenía 20 años cotizados, pero al que le ha pillado con menos años trabajados, le ha hecho polvo. Esa es la realidad en un estudio de caso. Entonces, ahora ella vuelve a formar parte de los registros. En 2019 volvió a darse de alta, porque se recuperó esa partida del gasto público. Vale. Entonces... Yo lo que quería hablar un poco ahora, lo que usted ha estado hablando. Lo que tú. Bueno, perdón. Lo que tú has estado Ya soy abuelita, ahora. Pero no. Yo he tenido 2 casos en mi familia. Hemos cuidado a una señora de 102 años, que mi madre se puso cuidadora de ella. Resulta que en un plazo de 3 años le viene aprobado el cuidado de esos años. Esta persona fallece a 2 de febrero. Esto entró, que eran 12.000 euros, entró el día 14 de febrero y por haber llegado esa aprobación después de ella haber fallecido, a mi madre no se le dio nada. 12 días después.
Ese, uno de los casos. Y otro, yo he estado, mi marido ha tenido un ELA, ha fallecido hace 1 año y medio, y yo he estado, lo que ha dicho usted, he dejado mi trabajo todo por atenderlo a él. A mí me han dado 2 opciones. O buscas unas personas que lo vengan a cuidar a casa o te pones como cuidadora tú. Vale, me puse como cuidadora yo, en lo cual me pagaban un seguro y cotizaba sobre 1.500 euros, sin derecho a baja y sin derecho al paro. No tienes derecho a nada. No. Pasan los años y tú te vas consumiendo y te vas volviendo loca. ¿Y quién te atiende a ti? Porque tú son 24 más. Y tú cuando necesitas 2 horas, ¿quién te las viene a hacer a ti? Yo cada vez que preguntaba eso, oye, mira, ¿podéis enviarme a alguien un par de horas para yo salir a tomar el aire? Ah, entonces tienes que renunciar a todo lo que tienes. Pero es que, ¿qué tengo? No tengo nada. No tengo nada. Y como eso, un montón de cosas. En el caso de mis suegros, mayores, 86 y 87, resulta que he buscado a la asistenta social si había una persona que me pudiera echar una mano y tal, y como entre los dos cobran 1.600 euros, que ya cobran mucho y que ya se las pueden pagar. Quiero decir, eso es todo un poco que no te ayudan por ningún lado. Después están esperando a que la enfermedad avance para entregarte, bueno, ¿cuál es la gran invalidez? Esperan hasta el último momento. Hasta el último momento. Yo me tuve que meter en abogados. A mi marido se le aprobó la gran invalidez en junio y se murió en febrero. Madre mía. Ya me contaréis a mí. Yo tuve que empeñar mi vida y todo lo que tenía. Claro. Sí, sí. Me dice mucha gente, teníamos un barco y me dice, ¿qué hiciste con el dinero del barco? Yo te cuento lo que hice con el dinero del barco. Porque no había un medicamento efectivo y me fui a otras alternativas. Ya en homeopatía gastaba todos los meses 500 euros. En el fisio que venía a casa, porque una vez que ellos creen que ya tienes que morirte, que mi marido estuvo 2 años de más vivo, pues ya no te mandan a rehabilitación al hospital. Entonces lo tienes que pagar tú. Tú empeñas tu vida y todo por sacar adelante a una persona que tú quieres. Y luego sí, van a dar una ayuda paralela. ¿Dónde está esa ayuda? Nunca ha llegado. Siguen otra vez a la vuelta. La ayuda Bueno, esto es un caso propio que me duele, pero quiero decir que no hay ayudas, como sí, no hay ayudas. Yo estuve cuidando a una señora 13 meses porque por el ayuntamiento le concedían a una señora 1 hora por la mañana para asearla y darle el desayuno. Y tenía que pagar a la señora 123 euros por 1 hora. Me cago en la marsalada. 3 hijos, ninguno la podía atender. Es que es muy fuerte las cosas que se ven cuando estás así y dices tú, ¿para dónde se va el dinero? Porque yo no desprecio a nadie, pero hay para todos menos para los que estamos aquí. Y no desprecio a nadie, que yo no soy racista ni nada, pero es que hay para todo el mundo ayudas menos para los que estamos aquí. Y de verdad, lo siento por la mayoría de los que le pasen estas cosas, no, pero es muy duro, ¿eh? Quero decir, desde traballo social, realmente, ás veces, necesitamos facer incluso nos terapias de grupo, porque realmente vemos situacións, a que tú, lógicamente, a ti te doe, pero nos vemos situacións dolorosísimas, na que, a ver, dices, non sei, o sea, ás veces chega un momento que dices, non sei para que estudié isto, a verdad, porque a miña idea é intentar colaborar ca xente, colaborar para poder pues, axudar as persoas, que as persoas estean cuidadas, que a xente que cuida, a mí cando me dicen no apoio ao cuidador é que me parto de risa, sinceramente, porque a que apoio ao cuidador, cando diste, o sea, que apoio ao cuidador temos cando estamos pidendo cuidador, a mí non me extraña ás veces que chegue unha persoa, unha familia que diga, mira, non podo máis, se queda aí en urxencias ou non podo máis. Levo unha semana sin dormir, meu pai ou miña mãe ten unha demencia, está gritando polas noites, ninguén me asusta ao tratamento, non hai maneira. Como non vas claudicar? O sea, é que entón, ás veces, claro, estamos en unha situación complexa, porque estamos cerca de vos, ou cerca de vos, ou eu, que dentro de nada podemos pasar o mismo, e estás dentro dun lado, e ves como o sistema ten moitas eivas. Moitísimas eivas. E logo, o sistema da dependencia, para min, foi
desde que eu empecé a traballar nun hospital no 1997. Cando empezou o sistema de dependencia, para min tirou por terra o que era o sistema de servicios sociais que había. Sinceramente, porque meteuse nun embudo todo, no que entraba todo e había un embudo, o sea, non daban saído, porque había todo tiña que pasar por dependencia, todo tiña que pasar por dependencia. Calquera prestación, calquera cosa tiña que pasar por dependencia. E o que era unha axilidade, unha resposta rápida, perdíase en unha burocracia que leva a xente a un ano de espera, ano e medio, desesperando, as situacións van empeorando, porque, home, raro é o caso de unha persona con unha cronicidade que mellore. Tuve que meterme en un abogado y me dijeron, mira, máximo 3 meses. Si en 3 meses no tienes resolución, es silencio del sistema y habría que volver a hacerlo. Esperaron hasta el último día, que yo me llamó el abogado por la mañana y me dijo, Mari, ¿tuviste alguna resolución? No, no tuve nada. Y dice, bueno, pues nada, damos porque no contestan. Y a la mediodía me llega el cartero con una carta certificada. Bueno, y me dice el abogado, Mari, se juntaron todos los astros en el cielo para ayudarte, porque eres de las pocas que lo consigue. Pero estuvieron esperando hasta el final. Y si se hubiese muerto la persona, mejor que mejor. Sí. Mejor que mejor. Y es una pena que digamos esto, ¿eh? Porque si Hacienda es todo el mundo y si somos todos y todos pagamos nuestros derechos, es una pena que llegues al final de tus días sin poder darle las mejores condiciones para vivir. Y el otro día lo decía el futbolista Leune, o como se llama, que también tiene un ELA, decía, sin dinero esta enfermedad non funciona. Bueno, esa é calquera, o sea, o que está claro que a xente que ten máis que... A enfermedade nos chega a todos por igual. Ya, bueno, pero hay como otras... podes acceder a certos recursos ou podes ter certos cuidados, sí. Hai diferencia pero hay otras si tes unha que capacidade puedes económica llevarlo ou non. mejor, porque tú tienes que alquilar una grúa, tú tienes que alquilar una cama, tú tienes que alquilar... Por allí querían intervenir la... É que eu creo que vai todo en función de que es como vou enlazar un pouco co tema de emprendedoras e economía feminista. É que non queren escoitar de economía feminista, porque para eso fixemos folgas en no Estado español, donde ao final quisemos facer que as políticas foran, os cuidados foran o centro da vida. E o capitalismo non lle interesa. É que non lle interesa para nada. É dicir, as persoas somos en función do que podemos producir e do que podemos dar ao capitalismo. Se podemos producir máis, ganar menos e ser máis económicos e máis baratos se nos morimos antes ou se salimos fora do sistema e non teñen que gastar connosco, mellor. É dicir, pero por eso non queremos que sea a centro da vida, por eso non lles gustamos as feministas, por eso non lles gustamos que pensen. É dicir, todo é cuestión de poñer na xenda que é o prioritario no sistema. É dicir, e o prioritario non somos as persoas. Se realmente fóramos prioritarias as persoas, independentemente do goberno que estivera, incluso estando un goberno máis progresista, veríamos que as partidas presupuestarias serían para o que realmente son as persoas, e non é certo. Entonces, eu creo que hai que lazalo con eso, de que el patriarcado revolveuse cada vez máis, se vos fixades no mundo, o sistema capitalista, con esta onda de superneoliberales, tal, que está pasando na Argentina? Pois as calles cheas a oxemía de pobres, de xente que había que recortar do gasto público. Entón, eso está unha onda no mundo que estamos vivindo como demasiado cuestionándonos todos e que vamos a repartir un pouco. Entón, hai que volver para atrás, hai que volver a situar marcar os xéneros e marcar quen ten que situarse fora para cuidar a todo o mundo. É dicir, e o problema, por exemplo, en Lazarco da Mañán, é que, ademais, hai outra cuestión, é dicir, non tanto só reivindicar que o Estado, sino que as relacións afectivas non teñen responsabilidade. Nos fixeron para que non fóramos responsables ni dos afectos ni da sexualidade de outras persoas. E, sobre todo, no COVID foi o experimento máis grande que se pode crear. É dicir, non sacamos o mellor, sacamos el post-COVID, lo peor de cada un de nós. Sálvase quen pueda. E, se es posible, miro mi móvil e non te miro a ti. Ni me relaciono, ni tengo sexo contigo, incluso si pudiera tener sexo lo haría con el móvil. Xa está. É dicir, e o faremos en eses casos é millor, non? En eses casos é millor. Pero
Quero decir, dadevos conta que, por que, enlazando co tema de emprendedoras, hai algúns que te dirán, pois vamos a facilitar que sean emprendedoras e crean residencias de terceira idade, por exemplo. Claro, pero usted non se preocupe como van a estar os maiores, usted emprenda. Usted tiene un negocio, usted coa saúde, co benestar dos que vamos a quedar sin posibilidade de ser, ou vamos en un momento dado a necesitar cuidados, estamos facendo que sea un negocio. Desde que o momento que un negocio non pode tener unha atención a caída de cuidar as persoas. Eso é imposible. Entonces, a rede de afectos, cuestionarnos o sistema, o capitalismo por sí mismo ten que modificar, ten que caer de unha forma determinada para que podamos ser as persoas o centro do mundo. Se non volveremos igual aquí, antes da Revolución Industrial, porque antes da Revolución Industrial quen estaban as mulleres no campo non eran persoas, algunhas se casaban, non se consideraban nada. Quero dicir, a Revolución Industrial acentuou a división de sexos, pero xa estaba de outra maneira diferente. Entonces, esa é a cuestión que non queren nin os progresistas, que queren levar adiante, porque senón as partidas presupuestarias non serían as que hai. Non podemos ter hoxe máis inversión en armas que en hospitais públicos e residencias públicas, que non conten películas. De todos, nada, eu que penso que tamén, como decimos, hai unha parte tamén na que estou tamén moi de acordo no tema das redes e dos lazos e da implicación que temos cos nosos, non? Parece que estamos perdendo un pouco a implicación que temos cas nosas... É verdad que nos apoia, pero tamén hai moita xente que tampouco... Esa sensación de individualismo, de que temos que chegar, de que, bueno, non importa o que pase ao redor, que nós temos que estar... vamos a ser, ademais, inmortais, o sea, chegamos un momento que pensamos que vamos a ser os máis fortes do mundo, non necesitamos o que temos enfrente. Eu penso que tamén, eu estou metida en un comité de ética, penso moito no que é na ética do cuidado, porque penso que o cuidado é responsabilidade de todos, porque todos, en un momento determinado, que decíamos, vamos ter necesidades, pero temos que responsabilizarnos tamén. Non pode ser que se eu vexo o señor que está enfrente e está caíndo no chan, que pase de lado e non faga nada. Somos parte social, sí que é verdad que hai moitas axudas, que moitas cousas faltan, pero tamén temos que plantexarnos que todos, e eu penso que cando falamos de cambiar de modelo de cuidados, hai que poñer no centro as persoas, pero tamén temos que chegar un momento que temos que reflexionar como, cando me chega a mí no momento, como vou querer eu que me cuiden? Que vou facer eu? Eu ás veces me planteo, o sea, de todo o sistema, pois mira, unha cooperativa, o sea, cando falo de cooperativa, pois entre varias persoas que chega un momento que estemos mal, que estemos máis ou menos na nosa casa e que entre todos contratemos a alguén que nos poda facer unha comida, e ao millor temos que buscar unhas alternativas de cuidado na que o sistema ao millor non vai responder, pero por lo menos vou intentar eu, dentro das miñas posibilidades, buscar unha maneira de cuidar na que eu me sinta digna e na que me sinta que teño posibilidade de que me cuiden como eu quero que me cuiden, e tamén que poida cuidar as que quero como quero que se sean cuidados. O sea, ás veces o falo... Claro, por... É que eu non estuve na mañá, non? Pero creo que temos que buscar esas alternativas, porque es que senón nos decimos, isto non hai por donde... O sea, é o que che decía, ás veces decimos, nós ás veces temos que facer terapia de grupo entre as compañeras, porque decimos, é que isto non ten xeito. Está claro que se pensamos que o Estado nos vai salvar disto, non nos vai salvar, temos que salvarnos entre nós. De cu e marcha atrás, por eso está digo. claro. O sea, de feito, cada vez menos. O que comentaba ela, o sea, en lugar de aprender do que pasou co COVID, creo que vamos todavía máis atrás, porque cada vez estamos pensando, bueno, están pensando en privatizar a sanidade, co cal, eso non foi un aprendizaxe. Eso é volta para atrás. Entón, eu penso por eso, eu ás veces sempre intento entre a xente, cando fago estou ca xente maior ou tal, pois eu, por exemplo, na miña casa, bueno, eu son de Madrid, entón eu falo galego, porque levo moitos anos aquí, pero eu son madrileña de pura cepa. Entón, eu, por exemplo, pois aí atrás xuntámonos, nós somos 4 irmáns, meus irmáns están todos en Madrid, e collemos a miña nai, que vive soa, porque quedou viúva, que tal. E houve un momento que dixo, mamá, ti como queres que si necesitas algo, quen queres que che cuide, como queres que te cuide, que imos facer, que queres? Fala ti agora que podes, e vamos a intentar, e decide. E nós intentaremos que eses desexos, pois, sésanos que podamos cumplir. Pois, a mí, eu non quero ser unha carga, pero mamá, eu quero ser que sexas unha carga para min, porque non va ser unha carga, eres miña nai.
Se ti cuidaches de min, eu teño que cuidar de ti. Na medida que poida, como somos, pues intentaremos repartirnos o tal, pero que non penses que va a ser unha carga, porque ti fuche, o sea, eu fun unha carga para ti, ti nunca pensache que fun unha carga, pois tampouco vas a ser unha carga para mí, porque eres unha persona, tú cuidaste do teu marido, ojalá tiveras moitos máis apoios que tiveche, pero desde logo eu penso que ten a paz e a tranquilidade de cuidar da persoa que quiso. Exactamente, e iso é o que temos que ter por diante, o que temos que, o sea, porque que senón, se pensamos que o Estado nos vai quitar de todo isto, non. Entón, o mellor temos que empezar a plantexarnos entre nós, e ser máis responsables, e ser menos individuais, porque estamos vivindo en un mundo moi individualista, e a xente que ven detrás, tela. É que eu creo que tamén o individualismo ten que ver co ritmo que vivimos moitas veces, non? Eu lembro, cando eu era moi pequeniña, estuve a cargo de meus avós un tempo, e miña avoa se levantaba e facía como unha especie de ronda de coidados en distintas casas dos pueblos, porque había xente que era moi maior, vivía sola, que non se defendía, entón, miña abuela puña unha insulina, cortaba as uñas, deixaba un caldo feito, e isto era unha cousa como, non se falaba nunca desto, simplemente se facía. Facían as mulleres, por cierto, Eso sempre, parece que hai un sen aí. Había como un certo ritmo onde todo isto era compatible co resto da vida productiva da miña avoa, que era unha señora labrega, non foi fai tanto tempo isto. Era unha señora labrega. Facer algo semellante hoxe en día é moi difícil porque nin vivimos eses ritmos, nin somos capaces moitas veces de identificar as necesidades que temos ao redor. É que eu penso que aí hai moito... Aquí contaban as compañeiras, bueno, disculpa, eu traballo no Concello de Santiago, contaban as compañeiras de servicios sociais, cando foi a crisis da COVID, que o maior problema que se enfrontaron era a xestión da soidade. E hoxe é un problema moi grande a xestión da soidade. E esa soidade era completamente invisible aos veciños de arredor, non? É verdade que hai cidades que están iniciando proxectos para identificar a esas persoas solas, para visibilizalas diante da veciñanza e que se creen esas redes, digamos, de xeito artificial, non? Pero claro, incluso sabendo que tes o problema, podendo identificalo e tendo a vontade de axudar, a pregunta seguinte é: temos tempo? Temos tempo, sendo honestos, porque eu, ás veces, teño unha nena que xa ten 13 anos, afortunadamente, e eu creo que me botei toda a súa infancia con unha sensación de afogo permanente, de que non chegaba a ningún lado, non tiñamos os avós aquí, éramos unha parella moi corresponsable na crianza, o sea, eu non podo dicir non, é que o pai da nena facía o mismo camín, pero aínda así tiñamos a sensación de que non chegábamos, e eu acórdome de pensar moitas veces, e creo que este é un pesadelo común, que antes nenos pequenos, que non enfermen agora meus pais, porque entón, pa onde parto, non? E iso tamén pasa por ter unhas xornadas laborais máis vivibles. Eu sinto, son unha privilexiada, teño un horario moi compatible coa crianza, é verdade que fago eventos, é verdade que fago viaxes, pero é verdade que os fago porque quero, sabes? Non porque se me obliga a facelos, pero eu creo que a maioría dos traballos teñen unhos horarios que son completamente demenciais e incompatibles coa vida, co autocuidado e co tecer esas redes. O sea, incluso sabendo o problema, teríamos problema para tecer as redes. Uma intervenção aí que queria... Olá, posso falar em português? Vocês não entendem? Meu nome é Aline, eu sou brasileira, sou uma investigadora aqui do Brasil. Na verdade, eu quero trazer um relato mais para colaborar, né, da minha realidade no meu país, para trazer essa questão. Eu investiguei um tempo no Brasil sobre cuidados informais, principalmente de idosos, e a gente vê como isso é muito presente, né, como as mulheres estão encarregadas desses cuidados, e dentro do meu país a gente tem um recorte muito importante, que é o recorte de raça e o recorte social, né? Então, isso, por mais que a gente tenha redes muito importantes, que essas redes são mulheres, né? A gente é criada por mães, vós, e um problema muito grande que é o abandono parental no Brasil, né? Ou seja, muitas vezes não tem, né? São redes mulheres e muitas vezes elas estão em profissões de cuidado, né, remuneradas e muito mal remuneradas, né? Então é uma carga, uma sobrecarga. Elas estão cuidando em casa
né, da sua família, vão para o trabalho e cuidam dos seus pacientes, e numa lógica de assim, que, né, da minha experiência, tanto como pesquisadora como pessoa, o sistema que a gente vive, principalmente assim, em países como o meu, é insustentável a gente conseguir pensar em feminismo sem pensar em mudar uma lógica de sistema capitalista. Não faz o menor sentido. E sem contar que a gente está, né, quando eu falo de cuidado também, pensando nessa questão de um recorte social, que também é muito grande dentro do meu país. Então, como pesquisadora e como investigadora, assim, eu acredito que não é possível a gente fazer essa mudança sem mudar e pensar numa mudança de sistema, né, como um todo. Então, é mais para trazer minha experiência mesmo em relação, né, a uma outra realidade em que eu vivo. Né? Queria agradecer a vocês também pela exposição, mas é mais para colaborar com uma outra realidade. Tá? Gracias. Yo creo que más o menos hemos abordado el tema desde diferentes opiniones, criterios, visiones, y todas más o menos tenemos el mismo sentir de hacia dónde hay que dirigir lo que debemos hacer, intentar al menos que los cuidados sean reconocidos, que sean valorados, establecer redes, en fin, todo esto que hemos comentado aquí. Muchas gracias por todas las intervenciones a las colegas, y disculpad que yo también me olvidé de moderar y me sentí aludida.
Bueno, estamos todas un pouco, creo que revoltas da última mesa, das historias que saíron. Imos a rematar con unha semana que foi intensa, unha semana que empezamos con formacións, onde aprendemos o que era a economía feminista, a economía dos cuidados desde un punto de vista teórico. Falamos tamén nesas formacións de sostenibilidade, de como soster a vida, de como se imbrica esta economía feminista coa sostenibilidade, coa economía circular, e hoxe o que fixemos foi porlle cara a todos eses conceptos, foi porlle cara, foi porlle proxectos. Nas mesas que compartimos ao longo da mañán falamos de apropiarse do espazo público, sendo muller, do que implica para as mulleres, que o mellor non sempre é igual para os homes. Falamos do íntimo, da sexualidade, dos afectos, da igualdade, de como coidarnos, pero non dende o sentido estrictamente capitalista da compra, non? Sino da automirada, da reflexión e de se tecer redes e como tratar e como coidar os nosos vínculos e os nosos afectos. Falamos tamén de empresas e proxectos que non eran feministas cando naceron, pero que se foron facendo feministas co tempo. Esa invitación tamén a todas as empresas, a todas as institucións, a levarse a mirada feminista consigo, dicirlles que é posible, que ademais, como nos demostraron hoxe, tamén é un factor de éxito empresarial, non hai que renunciar. E tivemos unha dinámica, penso que ben divertida, da que se acaba de beneficiar agora mesmo a nosa alcaldesa, porque xa tivo un discurso comercial de cada unha de vos centrado e certero gracias ao taller que tivemos con Mar Castro. A última mesa da tarde, alcaldesa delegada do Reitor de Igualdade, foi unha mesa dura, foi unha mesa difícil. Abordamos a economía dos coidados dende o plano teórico por parte das persoas que nos acompañaban na mesa, pero saliron as historias de vida de moitas emprendedoras que temos aquí. E esas historias de vida son as que fan que sexan necesarias estas foros e estas mesas, porque as mulleres non emprendemos nin polos mesmos motivos nin nas mesmas circunstancias e condicións cos homes. Por eso necesitamos tamén espazos de reflexión propia. Pero tamén por eso temos a capacidade de levar ao resto do mundo empresarial, ao resto do mundo institucional, reflexións que só se aprenden cando se emprende dende os coidados. E disculpade a emoción na voz. Este é a sexta feira de emprendedoras de Compostela e levou uns 5 anos a atrevernos a decir no, veña, vamos a facer unha feira e llevamos a chamar claramente unha feira de economía feminista e da economía dos coidados. Tratamos todos os temas, eu creo que para o próximo ano xa nos seguimos a facer, Sabela. Pero agradecervos a todas as que participastes nas formacións, as que nos seguides ao outro lado da pantalla, as que vos disculpastes por non poder estar ou por non poder estar todos os días. Este só é un sitio onde encontrarnos, pero tanto no Concello como na Universidade traballamos a prol da igualdade e do emprendemento durante todos os días do ano. Estamos aquí para vos. E sen máis, gustaríame darlle paso a Sonia Esperanza, que nos acompaña hoxe, delegada do Reitor para a Igualdade, para que nos axude a despedir estas xornadas. Ben, moitas gracias, Carmen. Ben, eu o primeiro que teño que facer, porque senón mátame o señor reitor, desculpalo pola súa ausencia, deulle moitísima rabia non poder estar aquí. Non sei se o coñecedes todos e todas, pero temos a sorte de ter un reitor comprometido coa causa feminista, coa causa da igualdade real entre mulleres e homes, tamén para o colectivo LGTBI. A verdad que deulle moita rabia non poder asistir. Bueno, vai a ter que conformarmos conmigo, pero bueno, é así. Ben, esta mañán xa vos dicía que, bueno, hai estudos que din que non hai nada con natural que califica a unha muller como mellor coidadora ou coidadora por natureza frente aos homes. Non hai nada nin biolóxico, nin psicolóxico, nin filosófico, nin de natureza, nin nada. Quero dicir, nos adxudicaron ese labor bueno, porque conviña tamén para a economía. Eu teño collín un piquín agora de que pon empodérate. Eu penso que as mulleres que estades aquí é unha sorte que estades empoderadas. De feito, as vosas iniciativas parten dese empoderamento. Por iso,
Parabéns, é un goce que sexa así, que esteades empoderadas, pero quería facer unha reflexión sobre as que non están. As que non están, as que non sinten que non teñen a forza suficiente ou o empoderamento suficiente para dar o paso de emprender, de situarse, de querer situarse no sector, entre comillas, productivo, ou que deixesan que a súa actividade sea unha actividade, pois iso, productiva. Eu creo que a mirada que temos que levar é unha mirada cara a elas, que os nosos discursos teñen que poder chegar a elas. Eu sinto que, como neste caso o ámbito educativo ou noutras administracións públicas, ás veces ese discurso non chega a esas mulleres. Temos que facer todo o posible para que chegue. É un goce que as que estedes aquí saber a do seu paso, parabéns. Pensemos tamén nas que non están. De xesar que cada vez este centro, moitas gracias, por certo, porque é un marco estupendo, que cada vez se quede máis pequeno, que non chegue, que as que esteades aquí seades cada vez máis. Iso é o meu desexo para cerrar esta xornada. Eu agardo que fora productiva, estou segura de que sí, as poñentes, tanto na parte online como na parte presencial, foron poñentes que sabían moito do que falaban. Eu agardo que aproveitades, sinto non poder estar presente todo o día, tamén teño que dar as miñas clases, esas cousas, pero estou segura de que foi moi productiva. Nada máis, moita sorte de cara ao presente e de cara ao futuro, sobre todo. Moi ben, gracias. E para clausurar estas xornadas, pois teño a honra de presentarvos a nosa alcaldesa, Goretti San Martín, que non só é alcaldesa, sino tamén é a responsable de igualdade dentro das competencias municipais. Algo que non só é unha declaración de intención, sino unha boa colección de feitos. Ben, pois moi boa tarde, moitas grazas polo convite, estou encantadísima de estar con Carme e con Sonia nesta mesa de clausura, e o que sinto ben é non poder estar ao resto das actividades da feira. A verdade é que non sería do que máis me gustaría poder estar aquí participando nos debates, e agora o lóxico é que na clausura pois que veñamos a falar un pouco desas cuestións que tratastes. Como non as sei, logo Carme fará, pois eso xa nos enviará un resumo, as conclusións, saberemos perfectamente pois de que falastes e que cuestións non poden abrirnos camiño tamén no que temos que facer desde o ámbito municipal, pero polo menos sí que quería trasladarvos pois así dúas ou tres cuestións. A primeira é que está moi ben chegar á sexta feira do outono, aínda que sempre se fala de números pensando no 7, no 5, nos impares, hai moita casuística sobre ese tema. Para nós é algo fundamental falar de dúcias e de medias dúcias, así que estamos aquí na media dúcia. Vamos á economía, a nosa economía de base, de raíces, a enraizada non é mesmo, xa temos media dúcia de ovos, xa casi podemos ir ao mercado, xa estamos, así que é lóxico que pouco a pouco vayamos indo a mellor, 1, 2, 3, temos media dúcia, xa se trata xa non de estar na casa, como decíades algunha de vós, xa non facer isto únicamente para min, guardalo no armario, senón poder expoñelo e poder facer xa pois esa dinámica de compra-venda e de establecerme e de facer redes, de facer relación. Por outro lado, eu creo que afortunadamente superamos xa hai algún tempo esa reflexión que fixo o feminismo históricamente de que o importante era sair ao ámbito do público, que as mulleres saísemos do ámbito do privado para o público, porque evidentemente iso é importante, pero non chega. Simplemente con iso, o único que faríamos sería facer exactamente o mesmo que fixeron eles históricamente. E, por outro lado, sería necesario tamén que eles entrasen no ámbito do privado. Iso daría tamén, non sei se foi algunha das cuestións en que entrastes, pero daría para moitísimas reflexións. Mentres non haxa realmente unha valoración do privado por parte dos homes e non haxa eses aliados, esas masculinidades disidentes que poden sí entrar nese ámbito, por moito que nós cheguemos ao público, que cheguemos a algúns lugares, non imos conseguir nada. Porque
por moito que esteamos algunhas nalgúns cargos de representación, se funcionamos como mulleres únicas, que ás veces mesmo que se pode nalgúns casos ser o que se chamou mulleres tapón, ou mulleres que invisibilizan o resto, de pouco serve. Se non cambiamos a maneira de relacionarnos. E para iso é necesario que entre público e privado haxa unha fusión de tal maneira que se difumine e que non se saiba o que é público e privado, porque todo é todo. E esa é justamente, eu creo, que a aprendizaxe que nos fixo a economía feminista, a economía dos cuidados. Situar absolutamente os cuidados no centro da política e no centro da economía. Esa é a única maneira de entendelo. E para iso é necesario apostar por proxectos pequenos, para facer o que se fai de sempre e contar todo en macro cifras. Para iso xa hai outras persoas que xa están facendo políticas homoxeneizadoras, que o único que queren é que todo o mundo todo se fabrique con unha economía escravizante que continúa escravizando as mulleres e as nenas hoxe en día no mundo, unha economía que é igual en todos os lados. Se queremos facer produtos diferentes, se queremos facer outra sociedade, teñen que partir da nosa base, do que temos ao redor, do territorio e de redes pequenas onde vayamos pouco a pouco sabendo con quen queremos estar, para que e que queremos facer. Iso significa tamén moito labor de concienciación, e aí sí que as administracións creo que temos un papel importante, que a xente saiba por que é importante, porque é relevante, justamente comprar, que a compra é un acto político, e, por tanto, que non vale que calquera persoa pense que está no extremo esquerda, que é do máis radical, e que logo nos seus sitios de onde compra resulta que non digan iso. Eso sería unha proba de algodón que teríamos que pasar a moitas persoas que ao final que se declaran eu son unha persoa clarísimamente transformadora, que acredito noutra sociedade, que tal, e dis porque penso isto, non imos reproducir cuestións ideolóxicas de valoración, se dis, vale, onde fas a compra, que compras, a quen lle compras, e por que eses circuitos. Cando a xente se interrogue sobre esas cuestións, realmente teremos andado un paso de xigante. Eu creo que aí ainda temos moito por facer. Nós estámoslo facendo, decía Carme, decía ben, que foi unha declaración de intencións que quixésemos neste goberno desde a alcaldía asumir a responsabilidade de igualdade, a responsabilidade de feminismo. Con que intención? Pois que iso atravese todas as áreas, que sexa realmente algo transversal e que, digamos, desde o urbanismo pódese facer moito, e se falamos de mobilidade, de transporte, de accesibilidade, estáse facendo moito polas mulleres, se falamos do ámbito da economía e de facenda tamén, e se falamos de mercados tamén, poñamos calquera aspecto que queiramos por enriba da mesa, temos que facer políticas transversais, e se facemos tamén apostas por outro modelo de ver as cousas, tamén por outro modelo de comercio. Algúnas que estades aquí que se arriscaron a poñer comercios na zona vella, diferentes, baseados en cooperativas de artesanía, algo distinto, sabe que unha das intencións é justamente preservar ese tipo de comercio, e o comercio tradicional, o comercio que dá servizos á xente que vive aquí, que a xente poida baixar e ter as súas necesidades cubertas. Se ao final o que temos son todo franquías que son absolutamente iguais, e iguais aquí que en calquera parte do mundo, realmente todo isto perde o seu sentido, perde o seu interese, e Compostela perderá a súa razón de ser. Así que ao final, comercio, economía, transporte, accesibilidade, un urbanismo realmente feminista, absolutamente todo está entrelazado. Nós levamos pouco tempo no goberno, como sabedes, así que eu non vos vou vender agora as moitas cuestións que levamos feito, pero sí a vontade, a intención, o compromiso e a idea clara de que partimos de que outro mundo é posible, e que outro mundo é posible se poñemos esa economía feminista e esa economía do cuidado nos centros, sabendo que levamos ás costas moitas contradicións, que levamos vivindo moitos anos. Afortunadamente, como no feminismo todo se construe con base no positivo e no que nos une, na sororidade, estou segura de que seguiremos avanzando. Agora ben, o día en que algunha de vos me saiba dar unha receita para rematar con algo que é do máis terrible que pode haber nas políticas anticonciliación que queiramos facer, que son estes horarios terribles que temos que facer na vida en xeral e no mundo político en particular, por favor avisádeme que eu deixo o meu posto de alcaldesa ou creamos unha concellería específica para mudar os horarios deste país e estes horarios a nivel mundial. E sería un avance que non vos digo eu nada. Moitísimas grazas polo vosso traballo e seguímonos vendo nas rúas.